Que me falta? Uno del PSOE. ¿Eh? Falta alguén del PSOE. Segundo, por favor. Uf, esto cómo va. Muy buenos días. Empezamos en este pleno, que es el del pleno del 4 de junio del año 2021, un pleno que podría durar 7 u 8 horas, más o menos, y donde haremos un receso para tomar algo rápido en torno a las 2, 2:15. Sobre las 2, 2:15 haremos un receso y de unos 35 o 40 minutos. Y si ocurre como las marchas de Inglaterra en la guerra, al parar a tomar el té después se iba más rápido. Entonces esperemos que también produzca ese mismo efecto. Decir que hemos consultado en Sanidad ayer, los técnicos de esta casa consultaron en Sanidad porque hemos visto que en el pleno de Pontevedra se celebraba sin distancias de seguridad, a menos de un metro, y lo hacían creo que en el salón de siempre, bueno, el salón de siempre, la sala que tienen para ello, que es una especie de pabelloncito, me parece. Y entonces preguntamos si era posible celebrar ya plenos, reuniones profesionales, si en las reuniones profesionales no era obligatorio guardar la distancia de seguridad COVID, porque de hecho, por ejemplo, en los aviones no se guarda la distancia de seguridad. Entonces nos preguntábamos si a lo mejor en una reunión profesional se podía también hacer lo mismo, lo cual nos permitiría volver al pleno siempre y cuando no hubiera reticencia de ustedes. Y lo que nos han dicho es que no, que en las reuniones profesionales se mantiene la distancia de seguridad, con lo cual tenemos que seguir celebrando el pleno aquí, entendemos que durante todo este año seguramente, y ya veremos si en el 2022 podríamos volver al salón de plenos. En cualquier caso, significaría que Pontevedra, obviamente, no está haciendo lo correcto. Pero vamos, como lo vimos, por eso consultamos por si era posible volver al salón de plenos. De momento no podemos, en la Diputación ya volvieron porque allí sí que pueden guardar la distancia de seguridad de un metro y medio, pero el salón de plenos del Concello de Ourense somos 2 concejales más que diputados en la Diputación y aparte el sitio también es más pequeño el nuestro. Si vamos con las mociones, si alguien nos quiere decir, que no me avise si se va a debatir alguna moción conjunta. El punto 9.2 y 9.3 lo vamos a debatir conjuntamente, entendemos que lo debatimos conjuntamente y se vota por separado, porque es el tema de los convenios de la Confederación Hidrográfica Miño-Sil. Y voy a dar lectura a la lectura obligatoria, que ahora hay que leer, y después pasamos ya con las partes resolutivas. Entonces empezamos ya, primero, la votación del acta del día del pleno anterior. Entonces, votos por unanimidad, ¿no? Votos, hay que votar Sí, el acta, ¿no? Que, sí, hay que votar. ¿Votos a favor del acta? Unanimidad, veo aquí, ¿no? Muy bien. Posto en coñecimiento os resultados de punto número 2, posto en coñecimiento da resolución dictadas dende a data de celebración do último pleno en especial dos seguintes. Decreto número 4089 do 20/6/2021 sobre determinación, composición e funcionamiento das xuntas de área. Decreto número 4284 do 27/5/2021 sobre delegación temporal da Presidencia do Consello Reitor do Consello Municipal de Deporte no concelleiro don Armando Gea Bouzo exclusivamente a presión ordinaria do 27 de maio de 2021. Decreto número 4290 do 28/5/2021 sobre delegación temporal das funcións da alcaldía no tenente alcalde don Armando Gea Bouzo do día 31 de maio, día 2 de xuño de 2021, ambos inclusives. Punto número 3, posta en coñecimiento do informe de tesourería sobre o período medio de pago correspondente ao mes de abril 2021. Neste caso, o período de tesourería, por primeira vez en varios anos, estase dentro do margen legal de 29,51 días, co cual xa facía anos que non ocurría isto. Esperemos poder manter esa tendencia, esa línea de seguir sempre por debaixo do que é o límite. Punto número 4 sería posta en coñecemento do decreto de aprobación de liquidación do orzamento do exercicio 2020. O punto número 5, posta en coñecemento do decreto de liquidación do orzamento do Consello Municipal de Deportes exercicio económico 2020. Punto número 6, informe sobre a resolución de discrepancias pola Alcaldía e Presidencia correspondentes ao exercicio económico 2020. Punto número 7, posta en coñecemento do abandono voluntario do seu grupo municipal e solicitude de pase á condición de concelleiro no adscrito dos seguintes concelleiros: doña María Teresa Rodríguez Garrido, dona María del Mar Dibuja, de don José Miguel Caride Domínguez e don Laureano Bermejo Ansia. Punto número 8, posta en coñecimiento acordo da Xunta de Voceiros do 20 de maio de 2021 en relación á participación nos órganos municipais dos concelleiros non adscritos. O que se quedou basicamente é que os concelleiros non adscritos podían presentar, son ahora mismo 5 concelleiros non adscritos, se poden presentar unha moción cada un deles cada 5 plenos. Eso significa que entre todos eles, que son 5, poden presentar unha moción cada pleno. Entón, se se poñen de acordo, pois a que eles consideren, e a persona que falará a que eles consideren, e se non se ponen de acordo, terá que ser de carácter rotatorio. E a mesma disciplina de poñerse de acordo de carácter rotatorio terá que ser tamén para intervencións que serán de 2 minutos e 2 minutos, co cual teñen reducido e acotado o tempo. Respecto aos rogos e preguntas, teñe dereito a facer ou ben un rogo ou ben unha pregunta cada un deles, ao final do pleno. Vamos ahora ca parte resolutiva. Na parte resolutiva vai haber debate e votación. No primeiro punto, 9.1, é donde se vai decidir neste primeiro punto, que é o seguinte, ahora falará o señor secretario, que é 9.1, pronunciamiento do pleno sobre o interese xeral da iniciativa presentada pola Agrupación de Asociacións Veciñais do Rural e Periferia do Concello de Ourense, Miño, sobre o cumprimiento da lei publicando as convocatorias de axudas municipais en tempo e forma, unificando e clarificando de criterios nas convocatorias de subvencións, garantindo transparencia na súa concesión e favorecendo a planificación dunha programación anual das actividades. E, de ser caso, intervención do seu representante. Tiene la palabra el señor secretario. Sí. Sí. Dictamen da Comisión de Pleno. A Comisión de Pleno, por 8 votos a favor do Grupo Municipal do PSdeG PSOE, do Grupo Municipal do Partido Popular, do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego e do Manuel Álvarez Fernández, concelleiro non adscrito, e tres abstencións do Grupo Municipal de Democracia Ourensana, dictamina favorablemente o interese xeral ao que se refere o punto da orde do día. A ver si puedo, vale. Venga, llámalo, chao. En este tema le diría lo siguiente, por favor. Les diría que sería un poco raro que lo que se trata, esto no es para que debatamos ahora y votamos, hay que debatir y votar, que siempre que ocurra esto quede ya decidido que pueden intervenir. Se trata de ahora un debate y una votación exclusivamente para una intervención de una asociación vecinal que quiera actuar en el pleno de hoy. Es solamente para la de hoy. Por eso digo que a lo mejor sería un poquito paradójico o surrealista que le dedicáramos mucho más tiempo a debatir si debe hablar o no, que al tiempo que le vaya a ver a él lo que va a decir. Por eso nosotros vamos a ser extremadamente breves en este tema. Nada más. Empezamos con el turno, Luis Seara, de intervenciones, vamos a debatir y votar si una persona puede hablar o no en el pleno de hoy, exclusivamente en el pleno de hoy, que es una asociación de vecinos. Por eso digo que sería un poco surrealista dedicarle 45 minutos a ello. Ben, bo día. En todo caso, o que nos corresponde é xustificar o interese xeral, non? Sí, cronómetro, por favor. Sí. O regulamento de participación veciñal contempla a participación tanto das persoas a título individual como das asociacións, non? Di que todas as veciñas e veciños teñen dereito a intervir directamente ou a través das súas asociacións na xestión dos asuntos públicos mediante a participación nos distintos órganos municipais de acordo co procedimento establecido no regulamento que antes me refería. A petición da Agrupación Miño axústase ao establecido no regulamento e a nós nos corresponde determinar se existe o interese xeral na iniciativa que presenta este colectivo veciñal. As asociacións de veciños son entidades de utilidade pública e sen ánimo de lucro. As asociacións de utilidade pública son un instrumento dinamizador da realización de actividades de interese xeral, o que supón un claro beneficio para a colectividade. Polo tanto, o interese xeral queda acreditado per se, toda vez que a agrupación ou calquera asociación defende os intereses do conxunto da veciñanza, xa que logo non hai maior interese xeral que o que promove e actúa, digo, en defensa do propio interese xeral. Asemade, a cuestión que trasladan ao pleno, aparte de que fai unha valoración global do que ten sido a política municipal ao longo destes 2 anos e de como lle afecta, pois tamén afecta ao normal funcionamento dos colectivos veciñais que, como xa indiquei, perseguen e defenden o interese do conxunto da veciñanza. En consecuencia, afecta ao interese xeral. Mais, á marxe de regulamentos e disquisicións sobre o interese xeral, nós pensamos que non se lle poden por cancelas ao campo, porque hai dous xeitos de entender a política participativa, de xeito restrictivo ou en sentido amplo. Nós, evidentemente, apostamos polo segundo. Polo tanto, creo que queda absolutamente acreditado desde o noso punto de vista que existe interese xeral. Muchas gracias. A continuación habló Luis Seara del BNG. Los no adscritos quieren dicir algo? Sí, Miguel Caride, por favor. Perdona, Pepe, es que se me olvidó antes. Bueno, bos días a todas e a todos. Evidente que a Lei de Bases de Réxime Local no seu artículo 70 bis establece que os concellos establecerán e regularán as normas orgánicas, procedementos e organismos adecuados para a participación efectiva dos residentes nos asuntos da vida pública. A participación debe, por tanto, ser un instrumento centrado en eliminar ou paliar as relacións asimétricas que existen entre os distintos sectores sociais, transformando entre relacións entre iguais, de xeito que os sectores tradicionalmente excluídos do poder teñan a oportunidade de ter o seu acceso. Falamos, polo tanto, non só de participación política, senón de participación cidadá individual ou colectiva, unha forma de participación que implica elementos de transformación da realidade e que además pode reflectirse na participación institucionalizada ou colectiva, unha participación autónoma sen que teña que ser mutuamente excluintes cada un delas. Neste contexto, as asociacións de vecinos son moi necesarias e esenciais para o desenvolvemento da democracia, para promover o tecido social, para transformar os nosos barrios, as nosas cidades, desenvolver a calidade de vida da comunidade. As asociacións veciñais fomentan o dinamismo e a reunión das personas que viven nun determinado lugar por razóns de veciñanza. É importante escoitalas, moi importante. Neste caso, a intervención do representante da agrupación Miño é necesaria porque incluso a crítica que poda chegar directamente dos cidadáns é unha crítica da xente que vive nesta cidade. Por lo tanto, o noso voto, o meu e o dos meus compañeros, é favorable á súa intervención. Moi ben, a continuación vai falar Pepe Araújo do Partido Ciudadanos. Graciñas, alcalde. Bo día a todas e a todos. Ben, como xa explicaron os que me precederon a palabra, o dereito que teñen a participar neste pleno, eu simplemente quixera darlles a benvida, os parabéns por ter a intención e a necesidade de participar. Desde logo, eu non sei se lle pasa a vostedes cando van pola rúa, a min, moitas veces, me trasladan os veciños de Ourense que a corporación vai por un lado e a cidade vai por outro, e que moitas veces non estamos á altura das circunstancias ou non estamos centrados no que realmente lle preocupa aos veciños. E se hai un colectivo que está pegado aos veciños todos os días do ano, son as asociacións de veciños. Polo tanto, eu penso que nos merecen o máximo dos respetos e deberíamos todos facer un exercicio, unha reflexión e escoitalos máis do que os escoitamos. Así que, pola nosa parte, manifestar esa necesidade de que estén hoxe aquí clarificando cal é a situación da cidade. Moitas gracias. Muy bien, Pepe Araujo. Y ahora va a hablar del Partido Popular, Flora Moure. Buenos días. Como ya se ha dicho aquí por los otros portavoces de los diferentes grupos municipales, desde el Partido Popular entendemos también que el interés general de la agrupación Miño para participar en este pleno está totalmente acreditado en las peticiones que se realizan en su intervención. Y especialmente en esta semana en la que han acontecido unos hechos muy graves por parte del equipo de gobierno y que por parte del Partido Municipal, perdón, del Partido Popular reprochamos totalmente y que afectan a una asociación de vecinos, como todos conocida esta semana, en unos hechos y en una actitud por parte del equipo de gobierno que entendemos que merece más que una explicación y una justificación. Por lo tanto, el interés que acredita, como decíamos al principio, la agrupación Miño para participar en este pleno, totalmente acreditado y totalmente de acuerdo el Partido Popular en esa participación, y deberían participar todas las asociaciones vecinales a la vista de lo que está aconteciendo con las actuaciones del equipo de gobierno respecto a las mismas. Muchas gracias. Muy bien, muchas gracias. Y a continuación será Rafael Rodríguez Villarino, del Partido Socialista. Bueno, moi bo día a todos. Non podo facer outra cousa máis que coincidir co que dixeron as persoas que me precederon de todos os grupos políticos. Todos os grupos políticos estamos claramente de acordo na participación cidadán e, obviamente, na veciñal e, por suposto, neste consistorio. Creo que hoxe quen ten que dar unha explicación e quen ten que dicir por qué a posición é distinta no caso do grupo de goberno, e iso é o que todos necesitamos saber, porque unha cousa é certa, sen participación ningún goberno pode ser representativo. E este goberno é moi pouco representativo en casi todos os niveis da súa actuación. Por lo tanto, non teño moito máis que engadir porque, obviamente, o que se está pedindo é que se cumpra a lei, que haxa prazos, que haxa transparencia e, ademais, que se concedan as subvencións e as axudas en prazo para poder programarse e facer as súas actividades unha asociación. Están pedindo o básico. Eu quero escoitar o que di o grupo de goberno porque realmente os demais non podemos facer outra cousa máis que coincidir e aplaudir esta iniciativa que non debería ser traída aquí, porque tiña que ser xa así de seu. máis nada. Muchas gracias. Entendemos que no hay segundo turno por ningún partido, ¿verdad? No, entendemos que no hay segundo turno. Y simplemente del grupo de gobierno decir que nuestra visión de cómo debe ser la interacción entre, bueno, y obviamente la colaboración de un ayuntamiento con las acciones de vecinos, pues difiere de lo que se estaba haciendo hasta ahora, y nosotros pretendíamos, de momento, este año no se iba a producir ninguna merma en la cuantía y entendíamos que íbamos a cambiar un modelo de financiación en el que, si bien este año iba a ser la misma cuantía, iba a ser mucho mejor para las asociaciones de vecinos y para el propio ayuntamiento, porque permitía una libertad total de acción. Nosotros lo que proponíamos era entregar unas cantidades de una subvención y que cada asociación de vecinos, pues obviamente, organizara lo que ellos consideren. Lo que no nos parece normal es que el ayuntamiento tenga que organizarle cursos de zumba a todas las asociaciones de vecinos. Es decir, oiga usted, nosotros le damos el dinero y ustedes lo gastan porque algunos querrán hacer unos gastos y otros en otros. Por otro lado, eso multiplica la burocracia del ayuntamiento de una forma exagerada. Si una asociación de vecinos contrata un curso de inglés, de francés, de zumba o de costura o de cocina o lo que quiera, lo hace con una celeridad absoluta. Si lo hace el ayuntamiento, es toda una bola de burocracia que realmente no es normal y entorpece con temas realmente de primera necesidad que tenemos que hacer en el ayuntamiento, ya que los empleados son limitados, los recursos son limitados, estamos ante un juego realmente de suma cero. Si hacemos una cosa no podemos hacer la otra. Nosotros entendemos que nuestro sistema es muchísimo mejor. Las asociaciones de vecinos, en concreto los líderes de asociaciones que agrupan otras asociaciones, no están de acuerdo y quieren aquí exponer obviamente su tema. Entonces, sin más dilación, estamos ya, para yo no extenderme, igual que tampoco se extendieron ustedes, que lo agradezco, va a subir a hablar un, perdón. Es verdad. Va a subir a hablar una persona una vez que se someta a votación y puedan procesos que pasa un proceso electoral democrático, no tienen nada que ver. En este sentido, que tenemos que decir que si cada vez que alguien quiere decir algo tiene derecho a estar aquí una hora hablando o lo que sea y venir al pleno, pues estaríamos ante una distorsión de la democracia absoluta. Por eso nosotros, en este sentido, hoy nos vamos a abstener. Si se repitiera, empezaríamos a votar en contra, claro. Nada más, vamos a votar. ¿Votos a favor? Votos a favor de todos menos de Democracia Ourensana. Abstención de Democracia Ourensana y votos en contra ninguno. Y votos en contra ninguno. Pues nada más, cuando quiera. Va a hablar ahora mismo el representante de una asociación de vecinos, en concreto de Miño. Gracias, alcalde. Bo día a todos. Dende a agrupación de asociacións veciñais do rural e periferia Miño, solicitamos a palabra no pleno municipal amparado no artigo 16.1 do Regulamento de Participación Cidadá deste concello que nos permite ás veciñas e veciños presentar e defender ante o pleno unha iniciativa. Un pleno que nos últimos anos evidenciou que se estivo a debater de costas os problemas e necesidades veciñais, centrados en intereses partidistas, egocentrismo, deixando en situación de desgoberno unha cidade de máis de 100.000 habitantes. A situación actual é insostible de todas as facetas da vida municipal. Somente hai que escoitar o malestar da veciñanza na rúa. As obras do plan de inversións e do plan máis rural están paralizadas. Unhos compromisos de investimentos cos barrios e perímetro rural froito dun proceso participativo no que as veciñas e veciños de cada zona pediron as obras segundo as súas necesidades. Paralización da cidade con un pexón e orzamentos municipais que continúan sin aprobar. As concesións de servicios municipais funcionando en precario, afectando no día a día da cidade, como por exemplo sucede co transporte urbano, sen renovar autobuses nin actualizar liñas. O abandono das zonas verdes, cun mantemento totalmente precario e deficiente, sumando o calamitoso estado dos espacios termais públicos da cidade nunha situación de total desatención por parte do Concello. A xestión dos residuos nos contenedores de lixo soterrados, aínda sen arranxar, pese a ser anunciado que sería unha das primeiras actuacións do mandato. As axudas municipais a entidades eliminadas paulatinamente, despois de suprimir no mandato anterior as axudas para asociacións xuvenís e para equipamento en locais, neste mandato suprimiuse as axudas ás asociacións en materia de igualdade e contra a violencia machista, e non se convocaron as axudas culturais nin veciñais para este ano. Non se fixo nada. Abandono dos locais veciñais. Déixase de realizar actividades nas que habitualmente participan máis de 2.500 veciños, poñendo trabas nos alugueres, nas súas sedes sociais, mentras se potencian nos centros cívicos. Falta de canles de participación, desmantelamento da Concellería de Participación Cidadá, reforma do regulamento de participación paralizado. Non se convocan os consellos municipais nin se cumpre que obliga <coughs> perdón, de pór en marcha o Concello Social da cidade nin os consellos de distrito. Atraso na atención social, con hasta 6 meses de espera en atender os usuarios, dificultades para as entidades sociais á hora de poder prestar os seus servizos polo atraso na tramitación dos convenios. Pero centrando na intervención deste pleno, queremos denunciar o intento de dinamitar o movimento veciñal por parte do goberno municipal. En primeiro lugar, asfixiando económicamente non publicando as convocatorias de axudas e dificultando todos os trámites. En segundo lugar, intentando desprestixiar a labor do movimento veciñal ante a opinión pública. Aínda que moitos e moitos o queiran ignorar, non se pode negar o papel que xogan na vida comunitaria as asociacións de veciños, especialmente nos barrios e no perímetro rural deste concello, sendo un axente social importante ante a situación de soledade e dependencia, incluso detectando situacións de violencia machista antes que as administracións. Cando falamos de actividades veciñais estamos a falar non só de reivindicacións e cursos, senón de beneficios directos para a saúde e o benestar comunitario. Porque a saúde non só é dar negativo nunha PCR. Por exemplo, na asociación de veciños realízanse actividades semanais beneficiosas para a saúde física, fomentando un envellecemento activo frente ao deterioro psicomotriz. Unhas actividades que supoñen un beneficio moi importante frente ao illamento social de moitas persoas, especialmente mulleres, axudando a mellorar a saúde emocional, xerando un espacio de convivencia, relación, cuidado e rede de apoio en definitiva. Exemplo desta rede de apoio na proximidade é o programa Rede Veciñal de Mulleres, que puxemos en marcha da Agrupación Miño, unha iniciativa que pomos a disposición das veciñas máis vulnerables, servicios gratuitos de atención psicolóxica, atención traballadora social, mediación comunitaria e familiar, orientación laboral e, sobre todo, acompañamento a todas as situacións de indefensión ás que as mulleres se ven sometidas e que detectan as seus veciños antes que ninguén. A Constitución española no seu artigo 22 recolle o dereito fundamental da asociación. A Lei 1/2002 de asociación recoñece a importancia do fenómeno asociativo como instrumento de integración na sociedade e de participación nos asuntos públicos, ante o que os poderes públicos deben manter un cuidadoso equilibrio, dun lado na garantía da liberdade asociativa, do outro na protección dos dereitos e liberdades fundamentais que pudieran encontrarse afectados. A presente lei pretende conxugar o exercicio individual do dereito de asociación como dereito da ciudadanía no ámbito da vida social e asociarse a crear asociacións. A normativa configura mecanismos de fortalecemento da estrutura e capacidade de actuación nas asociacións como instrumento eficaz para a vertebración e participación civil. A Lei de Subvencións do Estado, a Lei da Comunidade Autónoma e a Ordenanza de Subvencións do propio Concello de Ourense regulan o dereito a solicitar e recibir subvencións. Dinos, entre outros, que en 2017 provocou que non houbo tempo de editar a resolución de concesión e quedamos todas as asociacións sin axudas para actividades e servicios xa realizados. Unha convocatoria que podría facerse dende o mes de xaneiro, xa que non depende da liquidación do exercicio, permitindo unha mellor planificación e programación das actividades durante todo o ano. O mesmo acontece cos convenios das entidades sociais. A única forma de asinalos é a través da aprobación en pleno dunha modificación de crédito, que se pode levar a cabo unha vez que estén as contas do ano anterior liquidadas. Nos últimos anos os plazos foron tan xustos que se asinaron a finais de decembro, unha situación que deixa as entidades que asinamos estes convenios na obriga de decidir entre non facer actividades e servicios durante todo o ano. ou ter que solicitar un préstamo ao banco para poder pagar as facturas a proveedores. A parte do retraso na convocatoria nos últimos anos, tamén se está pechando liñas de axudas. En cultura, por exemplo, perdeuse subvención en especie para as festas patronais, a actuación dunha charanga ou dun grupo de gaitas. E as liñas <clears throat> que se manteñen, houbo algunhas asociacións que se vin obrigadas a recorrer á xustiza para facer valer o seu dereito a solicitar esta axuda. É unha sentencia reciente do Tribunal Económico Administrativo 2 de Ourense. A participación cidadá en Participación Cidadá perdeuse a liña de subvencións para equipamentos, deixando conxeladas e sen executar a súa totalidade as partidas para actividades e para a reforma de locais de propiedade municipal. En igualdade, supresión da liña de axudas para a realización de accións en favor da igualdade en contra da violencia machista. En xuventude, eliminouse a convocatoria de axudas para entidades sen ánimo de lucro que realizan actividades coa mocidade. Por todo elo, exiximos ao Goberno municipal que cumpra a lei publicando as convocatorias de axudas municipais en tempo e forma, asinando os convenios coas distintas entidades sociais con previsión que permita mellorar a planificación e seguridade. Ademais, pedimos que dende o Concello se teña en conta estas propostas. Unificar e clarificar os criterios técnicos, administrativos e financeiros en todas as convocatorias de subvencións que as concellerías realizan contando coa participación das entidades. Non resulta entendible que de unha área a outra varíen as exixencias económicas, cando a lei galega de subvencións e a propia ordenanza é igual para todas. Garantir a total transparencia do proceso de concesión de axudas, facendo públicas as puntuacións e cantidades asignadas a cada proxecto que reciba axuda. Favorecer a planificación e deseño de programas de actividades convocando as liñas de axudas en tempo e forma a comezo de ano. Resulta incomprensible que neste concello sexa costume publicar axudas entre setembro e novembro, sen marxe para a planificación dunha programación anual de actividades. En definitiva, as asociacións veciñais somos, fomos e seremos ferramenta imprescindible na cohesión social da participación veciñal ante as institucións. En momentos como este, onde a atención presencial desapareceu, gracias. En momentos como este, onde a atención presencial desapareceu, onde os servizos públicos vense que están sendo insuficientes, precarizados, que non chegan ou chegan tarde, deberían apoiar e aproveitar máis que nunca por parte do Concello a labor de proximidade das asociacións veciñais, mentras que o que está a facer é boicoteala. Por todo, pedimos ao Goberno e ao resto da corporación que traballen con responsabilidade por o ben das veciñas e veciños de Ourense. Moitas gracias. Muchas gracias. No vamos a entrar en debate porque cantidad de cosas que dijo entendemos son rebatibles, pero no vamos a entrar en debate porque no voy a rebatir yo solo y que ustedes no lo hagan. Con lo cual, nada más. Pasamos ya al punto número 2. Ahora, daba la sensación de que estaba hablando de algunas de Sarajevo, por todo lo que estaba diciendo. Bueno, vamos allá al punto número 2. En este caso, 9.2 de la parte resolutiva, que sería, se va a debatir conjuntamente y votar, si es que realmente más que debate, pues supongo que serán pequeñas intervenciones, sería un convenio de colaboración entre o Concello de Ourense e a Confederación Hidrográfica do Miño Sil para o financiamiento, execución e entrega para o seu mantemento das obras do proxecto de acondicionamiento da senda fluvial entre Outariz e o Regato do Val, termo municipal de Ourense para o exercicio 2021 e 2022. Tenemos que ratificar la inclusión en el orden del día porque esto está sin dictaminar. Señor secretario. Sí. Votamos, ¿no? Sí. Entonces vamos a votar la inclusión en el orden del día. Votamos ya los dos puntos, ¿verdad? 9.2 y 9.3. Entendemos que van a votar igual el 9.2 y 9.3. Si no es así, háganoslo saber. Vale, entonces en principio 9.2 y 9.3. ¿Votos a favor? Bien, unanimidad. Ambos puntos. Bueno, pues tiene la palabra el señor secretario. Sí. En el primero de ellos, la propuesta de la alcaldía propone que previa ratificación da inclusión do asunto na orde do día, feito que ya se ha producido, ao non ter sido dictaminado pola Comisión de Pleno, se adopte por parte do Pleno o seguinte acordo. Primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre a Confederación Hidrográfica Miño Sil e o Concello de Ourense para o financiamento, execución e entrega para o seu mantemento e conservación das obras do proxecto de acondicionamiento da senda fluvial entre Outariz e o regato do Val, conforme ao proxecto de convenio remitido por la Confederación ao Concello o 29 de abril de 2021. Autorizar e dispoñer contra a aplicación orzamentaria que consta na proposta o gasto correspondente conforme á seguinte distribución por anualidades. 2021, 0 euros, 2022, 250.000 euros. A autorización dos gastos plurianuais previstos queda subordinada á existencia de crédito adecuado e suficiente nos orzamentos correspondentes ás anualidades futuras de referencia. Autorízase expresamente as porcentaxes de distribución das anualidades previstas no que excedan dos límites xerais establecidos no artigo 174.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Terceiro, facúltase á Alcaldía en virtude das súas competencias de representación do Concello de Ourense para a sinatura do convenio e de cantos documentos sexan necesarios para a súa execución e desenvolvimento e non requiran de acordo expreso doutros órganos de goberno municipais. Con respecto a la proposta tamén de la Alcaldía del segundo, eu non sei si se oye, no? Del segundo de los convenios, esta alcaldía propone que previa la ratificación da inclusión do asunto na orde do día, ao non ter sido dictaminado pola Comisión de Pleno, se adopte por parte do Pleno o seguinte acordo. Primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre a Confederación Hidrográfica Miño-Sil e o Concello de Ourense para o financiamento, execución e entrega das obras do proxecto de mellora e saneamento de Velle conforme ao proxecto de convenio remitido pola Confederación o 26 de maio de 2021. Segundo, autorizar e disponer contra a aplicación orzamentaria que consta na proposta o gasto correspondente conforme á seguinte distribución por anualidades. 2022, 566.069 euros, 2023, 921.061 euros. A autorización dos gastos plurianuais previstos queda subordinada á existencia de crédito adecuado e suficiente nos orzamentos correspondentes ás anualidades futuras de referencia. Autorízase expresamente as porcentaxes de distribución das anualidades previstas no que excedan dos límites. Sí, estaba mirando porque hai, non sei se hai un delay del monitor, logo miramos. Entonces, estes convenios, les resumo básicamente de que son y hacemos un resumen técnico muy rápido antes de empezar con las intervenciones, ¿no? El primero de ellos, que es el 9.2, es un convenio de colaboración entre o Concello de Ourense e a Confederación Hidrográfica do Miño Sil para o financiamiento, execución e entrega para o seu mantemento das obras do proxecto de acondicionamiento da senda fluvial entre Outariz e o Regato do Val, termo municipal de Ourense, para os exercicios 2021-2022. O convenio xustifícase pola procedencia de levar a cabo unha obra que suporá unha importante mellora no acceso da veciñanza ás ribeiras do Miño na zona afectada, así como unha importante mellora medioambiental para o dominio público hidráulico, contando co informe favorable do enxeñeiro de Camiños, Canles e Portos do Servicio de Infraestructuras emitido o 15 de abril do ano 2020. En síntese, no convenio proposto definíanse as obras a executar que consistirán basicamente nos seguintes aspectos. Número 1, dar continuidade á senda dotándoa dunhas seccións que, respetando o dominio público hidráulico, melloren o acceso ao cauce. Punto número 2, executar medidas de rexeneración ambiental da vexetación da ribeira e eliminación de especies invasoras. Número 3, acondicionar taludes e obras de drenaxe. Número 4, construir as pasarelas, preferiblemente de madeira, que sexan necesarias. Número 5, instalar a cartelería e mobiliario que se estimen necesarios. O investimento previsto é de medio millón de euros, financiándose o 50% entre ambas administracións. O Concello de Ourense, obviamente, porá un 50%. No dito importe inclúese tanto o custe das obras como o da redacción de proxectos, dirección facultativa e expropiacións necesarias. Prevese inicialmente a súa execución en dúas anualidades, 18.000 euros, 18.569,50 euros no 2021 e 461.410,50 no ano 2022. Respecto á seguinte actuación, é unha actuación tremendamente importante en Velle, decían os vecinos de Velle que a eles dáballe igual, así entre comillas, obviamente nadie quere botar merda ao río, non? E digo merda literalmente, non? Pero realmente os que máis teñen que estar realmente preocupados son os que vivimos, como dicen os enxeñeiros de caminos, augas abaixo, que somos obviamente os da cidade de Ourense, o Vello obviamente está no municipio de Ourense, pero somos o que estamos xa, digamos, no núcleo urbano, augas abaixo, que somos nós, non? Entonces, nós, bueno, en este caso hai xente aquí neste concello que neste concello, neste salón de plenos que está obviamente en Velle, non? Velle pertenece ao perímetro rural e o problema temos os que estamos augas abaixo, que somos que realmente recibimos ese problema. Cal é o problema? Pois obviamente o tema de que directamente. Augas fecais, pois virten directamente o Miño, e levamos con isto pois toda a vida. É a primeira vez na historia que se vai facer isto para que obviamente xa non ocurra isto máis, non? Para eso faise un convenio con Confederación Hidrográfica que lo levamos moito tempo detrás dil, desde o ano xa 2016, e unha vez que estamos no grupo de goberno, aceleramos isto e por fin hoxe creo que é un orgullo traelo aquí para facelo. O resumen técnico é o seguinte: convenio de colaboración entre o Concello de Ourense e a Confederación Hidrográfica do Miño Sil para o financiamento, execución e entrega das obras do proxecto de mellora e saneamento do Velle 2021-2023. O convenio xustifícase pola procedencia de levar a cabo unha obra fundamental da mellora do saneamento do núcleo de Velle, contando co informe favorable de enxeñeiro de Caminos, Canles e Portos Servicios de Infraestructuras emitido 15 de abril de 2020. Deriva dun protocolo de colaboración coa Confederación do 29 de xaneiro de 2016, no que se indicaba que a rede de saneamento dunha parte da parroquia de Velle non estaba conectada ao sistema xeral de saneamento de Ourense, dispoñendo de fosas sépticas que funcionan de forma deficiente e provocan vertidos ao río Miño de forma recurrente. O convenio ten por obxecto a realización das obras necesarias para resolver este problema, renovando a rede de colectores existentes e executando a infraestructura necesaria para a súa incorporación á rede de saneamento xeral da cidade e o traslado das augas residuais á Edas de Reza, a depuradora que hai en Reza. En canto ás aportacións económicas, abranguen o período 2021-2023, asumíndose a anualidade 2021 exclusiva pola Confederación, manténdose o importe global do investimento no conxunto das tres anualidades, cun investimento total de 2.974.261 euros, que se reparte o 50% entre a Confederación Hidrográfica Miño Sil e o Concello de Ourense. No dito importe inclúense tanto o custe das obras como a da redacción de proxectos, dirección facultativa e expropiacións necesarias. A execución das obras corresponderá á Confederación Hidrográfica Miño Sil, que posteriormente as entregará ao Concello, que asumirá a súa xestión e explotación. Neste primeiro ano prácticamente non vai haber gasto ningún, por eso neste caso o coste asume a Confederación Hidrográfica Miño Sil, pero o fuerte do gasto vén despois, nos anos 2022, 2023, e aí donde realmente o Concello de Ourense e a Confederación Hidrográfica Miño Sil pagarán o 50% cada un, co cual son casi 3 millóns de euros, co cual cada parte terá que poñer 1,5 millóns de euros, 1,5 millón de euros ao Concello de Ourense e 1,5 millón de euros máis ou menos a Confederación Hidrográfica Miño Sil. É unha excelente noticia, neste caso pedimos que por favor o fagan canto antes, que fagan esta obra canto antes, porque antes obviamente solucionamos o problema das fosas sépticas. Pasamos xa co turno de intervencións. O BNG, por favor, señor Luis Seara, cando queira. Recorden, por favor, que o siguiente turno... Bueno, olvidou, esquecéuseme outra vez. Sí, Seara, ahora falas tú. Sí. Bueno, pois entonces Miguel Caride, 2 minutos Miguel Caride. Lembren ou teñan en conta quen vai ser o seguinte en falar para irse xa colocando no estrado 30 segundos antes de que lle toque, máis ou menos. Así apuramos os tempos. Cando queiras, 2 minutos, Miguel Caride. Sí, moitas gracias. Brevemente, porque tampouco fai falta intervir moito nesta cuestión. Simplemente quixera destacar que trátase de dous convenios vellos, cuya tramitación iniciouse antes deste mandato, nos que a decisión política de abordar tanto que o acondicionamento da senda do Outariz como a construción do saneamento de Velle, corresponde o mérito a quen procedeu no anteriores mandatos, tanto alcaldes como concelleiros de infraestructura que estuveron no anterior mandato, creo que Pepe Aroujo e o anterior alcalde. Tamén é certo que Democracia Ourensana, a principios do mandato 2015-2019, presentou unha moción instando a execución do proxecto do saneamento de Velle. En calqueira caso, cando eu accedín á Concellería de Infraestructuras, tratamos de mover este expediente administrativo, incluso dotamos orzamentariamente partidas no ano 2020 para poder, no orzamento ordinario de 2020, para poder levar a cabo a firma destos convenios. O certo é que a existencia dos orzamentos do Estado prorrogados provocou que a Confederación Hidrográfica tuvese que modificar as anualidades na súa aportación ao convenio. Despois veu o problema do COVID e esa fecha que tiñamos prevista do 1 de abril do 2020 para a firma do convenio foi imposible chegar a ela. En calqueira caso, chegamos a este punto e, por suposto, trátase de dous convenios esenciais para o desenrolo da ciudad e é importante que votemos a favor. Nós vamos a votar a favor e realmente creo que sería importante que salieran aprobados estos convenios. Moitas gracias. Bueno, yo en la primera intervención no quise hacer ninguna referencia a colgarse medallas en ningún aspecto, pero me hace gracia como lo que acaba de decir Miguel Caride, que dice esto es mérito del anterior mandato. También es cierto que hizo Democracia Ourensana una moción previamente. Como quien, una casualidad. Lo que propuso Democracia Ourensana, eso fue que fue realmente, si ponemos la cronología del tiempo, fue Democracia Ourensana quien hizo esta moción y posteriormente recuerdo que Jesús Vázquez me llamó a su despacho y me dijo vamos a intentar sacar esto adelante porque es muy importante, e incluso tuvimos una negociación para, obviamente, como se estaba en minoría, pues nos dijo que obviamente iban a luchar por eso. Y que también querían nuestro apoyo en otro tipo de cosas, la típica negociación que se hace típica entre partidos. Pero recuerdo que Jesús Vázquez automáticamente dijo que estaban a favor de esa moción que nos llevamos nosotros, de Democracia Ourensana, y que lo iban a poner en marcha. Y el único problema que tuvimos es que tardamos mucho tiempo. En este sentido, tengo que decir que se alargó demasiado en el tiempo y ahora por fin el año 2019, en el mandato de 2019 en adelante, pues esto se lleva a cabo. Tengo que decir que yo tuve especial interés en esto se llevara a cabo y esto lo delegamos principalmente en Paco Cacharro, el coordinador general, que es quien llevó todas estas gestiones y este convenio para que por fin se hiciera hoy una realidad, porque la parte jurídica es realmente la que más dificultad tenía. Y en este sentido tengo que decir que si bien la idea partió de Democracia Ourensana, y realmente esta idea partió de Democracia Ourensana no porque tuviéramos una ciencia infusa, sino porque los vecinos nos advirtieron de esto. Nos dijeron, mira Gonzalo, pasa este problema, pero ojo, quienes más necesitáis este problema resolverlo sois vosotros, no nosotros. Y realmente fueron los vecinos los que nos advirtieron de esto. Y al final, técnicamente, tengo que decir que Paco Cacharro hizo la labor final jurídica para poder hacer este convenio, porque realmente se estaba atascando. Nada más. Señor Seara, cuando quiera. Ben, ben está o que ben remata. Eu creo que a decisión que hoxe vamos a tomar aquí é da suficiente entidade como para entrar en disquisicións al respecto de quen se pon as medallas, non? Digo isto porque, home, xa postos a recoñecer, no ano 2014 o Bloque Nacionalista Galego presentou unha moción sobre a urxente necesidade de actuación na rede de saneamento de Velle. Entón, tamén quero recoñecer desde aquí o traballo dos meus compañeiros e compañeiras naquela altura, non? Son dous convenios importantes. Vostede referiuse a unha parte do primeiro convenio a respecto da mellora da senda que vai a carón do río, evidentemente a eliminación pois de plantas invasoras tamén vai ser unha cuestión importante, mais hai unha cuestión tamén moi importante que non se dixo, pero que convén saber que se vai a mellorar pois a calidade dos vertidos ao río Barbaña a través do aliviadeiro de Ponte Lebrona, porque despois de 15 anos, a verdad que o resultado non ten sido <clears throat> satisfactorio. Eu creo que esta é unha cuestión importante. O tema de Velle é importantísimo, é unha obra dunha entidade e dunha complexidade técnica importante. Xa teñen sido reiteradas tamén ao longo dos anos pois as multas da Confederación Hidrográfica ao Concello por vertidos ao río, polo tanto, bueno, estivemos infrinxindo e pagando multas, insisto, de forma reiterada. Os veciños ao longo do tempo levan reclamado que o Concello lle dera unha solución e efectivamente foron pasando os anos e hoxe, bueno, pois damos un paso importantísimo para que isto se poda facer a maior brevidade posible, non? E insisto, o importante non é quen se pon as medallas, o importante é que se resolve o problema e hoxe pois damos ese paso importante. Mais nada e moitas grazas. Muchas gracias, señor Seara. Efectivamente, lo de las medallas, en este caso yo no fui el primero que hablé de esto, fue por la raíz de lo que dijo el señor Caride, pero ya puestos a matizar, señor Seara, que usted dice, no, es que Democracia Ourensana llevó esta moción en el mandato 2015-2019, pero nosotros estábamos en la oposición y realmente ahora que estamos en el grupo de gobierno lo ejecutamos, lo llevamos a cabo. El señor Seara dice que ya en el año 2014 ellos lo llevaron a un pleno también una moción. Sí, pero claro, omite que este problema lo tenemos desde siglos, desde hace siglos. Y el Bloque Nacionalista Gallego entró a gobernar en el año 2007. Entró a gobernar en el 2007 y se marchó, creo que fue en el 2013, 2012-2013. Entonces, hombre, claro, estás gobernando durante 5 o 6 años y una vez que te vas, ei, vamos a hacer una moción para hacer cosas. Home, tuveches tempo de facelo antes. Bueno, Araújo, cuando quieras. Gracias, señor alcalde. Ben, como xa describiron os que me precederon na palabra en que consistía estes dous convenios que traemos hoxe aquí á aprobación, eu simplemente quería, en compañía de todos os compañeros de corporación, facer unha reflexión do que sucedía no pasado e o que sucede no presente en relación cunha cidade, cunha gran cidade, non? E en ese sentido, recordar cuestións que foron pasando, que foron solucionándose no pasado, como os temas do saneamento, como as grandes acometidas de as captacións de auga no río Miño, todo o que se tivo que ver coas grandes depuracións das augas da cidade, a construción desa nova depuradora, Esta infraestructura que quedará para sempre e que era froito da negociación do goberno de turno ou, por exemplo, este espacio no que nos atopamos, o espacio contiguo, que era a colaboración e a negociación do goberno de turno da cidade coas outras entidades, neste caso coa Xunta de Galicia ou co goberno do Estado. Era o que facía posible que se dieran estas circunstancias, non? E digamos que este é o último coletazo da oportunidade que tivo a cidade de negociar algo con outras administracións, concretamente coa Confederación Hidrográfica. E falo desta cuestión porque isto formaba parte da estratexia de gobernos que tiñan claro o que necesitaba a cidade. Non eran gobernos que andaban a improvisar constantemente e a facer as cousas como as está a facer o goberno actual. E en ese sentido, cando os gobernos anteriores tiñan claro que había que solucionar o tema do saneamento na cidade, non só en Velle, que Velle ten un grande problema, sino que hai outras parroquias dentro do término municipal que siguen tendo deficiencias no tema do saneamento e que tamén precisan de axuda, non? E falando de saneamento, pois en aquel momento un alcalde tivo a capacidade de acercarse a unha administración superior e buscar esta solución. Si o goberno de Gonzalo Pérez Jácome vota a favor de esta cuestión do saneamento de Velle, vai ser a primeira vez que vota a favor de algo en Velle porque hasta de agora todo foi literatura, pero a realidade foi que sempre votou en contra. Por exemplo, votou en contra da remodelación do campo da festa de Velle, votou en contra da reparación da zona de xogos populares de Velle, votou en contra da pista de acceso ao cementerio de Velle, e todo isto foi o que foi pasando co alcalde en Velle, non? E co seu grupo, non? E ahora mesmo, pois, entendo que votará a favor, pero penso que os veciños de Velle teñen o que saber. E vamos á outra parte do proxecto, que tamén significa conter ou non modelo de cidade, que é o de construir unha senda ou mellorar unha senda que é a que vai desde Outariz río abaixo. E esta senda xa existía, xa se construíra no pasado, pero tivo dificultades desde o punto de vista da utilización dos terrenos, porque houbo reclamacións por parte de algún propietario de algún terreno e obrigou a devolver o terreno á situación na que se atopaba antes de construir a senda. En aquel momento houbo un goberno que tivo a capacidade de falar cunha administración como a Confederación Hidrográfica e diseñar unha nova senda, porque isto, digamos que de algún xeito permitiría a ocupación do terreno. E iso formaba parte dun proxecto de cidade donde non só existía a senda de Outariz río máis espectaculares que temos na cidade, a que se vai a reparar, está chea de plantas invasoras, non? E tamén recordo unha moción de Democracia Ourensana donde nos falaban de que había que traballar e ir mitigando o tema das plantas invasoras. Nada pasou, nada se fixo, non existe modelo de cidade, ou por menos non o coñecemos, e o que hoxe traemos aquí, desde logo, é froito do pasado, dun traballo, eu entendo que ben feito, aínda que as administracións son lentas, pero afortunadamente vese que se vai dando os seus froitos e, por suposto, que temos que aplaudilo. Moitas gracias. Gracias. Morenza, del Partido Popular, Ana Morenza. Buenos días a todos. Prometo que mi intervención iba a ser, me remito a lo establecido en diciembre, porque esto se trajo en diciembre. Pero empieza el alcalde con sus momentos históricos y a mí me pone de uñas. No puedo evitarlo. ¿Cómo puede usted decir que esto lo trae gracias a usted y a Paco Cacharro? Y que las mociones que nunca fueron vinculantes, ahora son vinculantes porque las presenta Democracia Ourensana. Esto se inició en 2016 y se inició gracias a dos personas, Francisco Marín, presidente de la Confederación Hidrográfica en aquel momento, y Jesús Vázquez Abad, alcalde de Ourense en aquel momento. La tramitación no se pudo traer antes por la falta de presupuestos a los que ustedes votaron en contra, primero en el Concello y segundo en la Confederación Hidrográfica. Yo no le voy a quitar el mérito al señor Paco Cacharro, pero que usted diga que los convenios son gracias a Paco Cacharro, tócate los birlos. Esos convenios, lo único que ha modificado Paco Cacharro ha sido las anualidades debido a la falta de presupuestos. Debido a la falta de presupuestos. Los convenios estaban redactados, los convenios estaban hechos. Es más, lo trajimos en diciembre. A usted le molesta muchísimo que los demás intentemos sacar pecho del trabajo realizado, porque usted saca pecho del trabajo realizado por todos los demás. De Paco Cacharro, del anterior gobierno, del mandato, del no mandato. Usted saca pecho de todo y luego le molesta que los que sí realizaron el trabajo presuman de haber realizado el trabajo. Yo me congratulo muchísimo de que esto venga aquí y me encantaría que de una vez por todas se realizara, Pero es del esfuerzo de todos, no del suyo. Es del esfuerzo de todos. Muchas gracias. Sí, del Partido Socialista, después hablaré. Del Partido Socialista, por favor, ¿quién va a intervenir? En este caso va a ser Natalia Benéitez. Bueno, bos días a todos. A verdade é que un pouco dantesco escoitar as intervencións de todos os grupos políticos neste punto en concreto, en algo que todos estamos de acordo, en algo que eu creo que dunha maneira ou de outra todos traballamos e traballaríamos tanto no goberno como na oposición porque saíra adiante, e a verdade é que teño que darlle a razón ao sentimento veciñal. É lamentable estar discutindo de algo que estamos de acordo e estar a atribuírse méritos cando neste caso, señora Morenza, eu entendo que fastidia moito, pero que este señor se colgue as medallas é responsabilidade vosa. É evidente, no, fastidia moito, pero hai que dicilo así. Eu creo que bueno, eu o tema que eu vou a La opción que tienen, la alternativa que tienen es que os la colguéis vosotros. Eu vou a ser extremadamente breve. Felicítome de que haxa colaboración institucional, porque senón non sería posible, en este caso entre a Confederación Hidrográfica e o Concello de Ourense. Hai un traballo detrás político de técnicos municipais entre as dúas administracións, liderados por distintas cores políticas, e eu creo que se non fora así sería imposible que o Concello de Ourense afrontara estes proxectos. Son 3,5 millóns de euros, neste caso un de saneamento en Velle que responde a unha demanda histórica dos veciños, por suposto que sí, e logo tamén a continuidade das sendas que, como ben decía Pepe, no Concello de Ourense está paralizado un plan de sendas con concellos limítrofes e que agora sí que é responsabilidade do actual equipo de goberno. Como tamén é responsabilidade do actual equipo de goberno, e xa se debateu aquí en varias ocasións, que se acabe cos problemas de saneamento e abastecemento de moitos núcleos rurais do Concello de Ourense. Aí sí que ten que responsabilidade o alcalde. E o único que lles podo dicir, nós vamos a votar a favor, por suposto, é que se deixen de colgar medalliñas e agora que gobernan, que se poñan a traballar, porque hai moitos proxectos paralizados e sen visos de que se vayan a resolver polo menos nos próximos 2 anos. Moitas grazas. Gracias. Segundo turno. No. Bueno, voy a decir yo algo, por si alguien quiere replicar, puede replicar. Simplemente decir, ya no me acuerdo lo que había dicho el señor Araujo, le tenía que replicar una cosa, se me olvidó, se me vino después a la cabeza. Bueno, simplemente a Ana Morenza. Ese ya me acuerdo del señor Araujo. Dijo que nosotros votamos en contra de temas en Velle, y realmente no es así. El otro día me preguntaron a mí, nosotros vamos a llevar una modificación de crédito en lote, y decían, oye, que usted en la oposición votaría, porque al ser en lote estará en contra. Y dice, no, nosotros estamos en contra de que sean en lote si hay algo que entendremos que es una aberración. Entonces usted miente, dice usted que nosotros votamos en contra de temas de Velle, que ahora vamos a hacer, como es, por ejemplo, obviamente las mejoras en el campo de la fiesta de Velle, y arreglamos también los accesos al cementerio, fuimos nosotros, este grupo de gobierno, quien lo hizo, ¿no? Y nosotros, si votamos en contra de algunas medidas, es porque iban en lote con medidas aberrantes. Con lo cual, claro, si en una medida de un lote va algo que es absolutamente aberrante, pues nosotros decimos, no, hombre, votamos en contra y quites esa aberración de ahí. La aberración que iban es que ustedes pretendían hacer, fíjense ustedes lo que son a veces fiarse de los técnicos, un ascensor para el acceso de la Cruz Alta de 9 plantas, panorámico, pero en medio de los edificios con una pasarela que podría tener un feísmo urbanístico mayor que el Scalestri de Vigo. Entonces, algo que realmente es una auténtica aberración y de hecho al final los técnicos municipales reconocieron que no se podía llevar a cabo por el absoluto feísmo que eso significaba, aparte de que muchos vecinos tendrían vértigo de ir en esa pasarela delgadita por bordeando edificios. Entonces, eso es una aberración y ustedes metieron todo el lote con ese tema y esa es la motiva, ese es el motivo, ¿no? Respecto a lo que dijo el Partido Popular, pues también dice verdades a medias. Dicen que ellos hicieron este convenio, pero que no lo pudieron llevar a cabo porque nosotros no aprobamos presupuestos, no había presupuestos, no es verdad. El otro día me decían una persona que decía es que el Partido Popular, Democracia Ourensana, le bloqueó los presupuestos en su mandato. Es absolutamente falso. Primero, no es Democracia Ourensana, había unos presupuestos Y después de 3 años llegaron tarde. Y dijeron, queremos hacerlo por vía de urgencia. Y dijimos, no, hombre, después de 3 años no puedes traer algo por vía de urgencia. Y le votamos que no a la urgencia. Con lo cual tenían que esperar 3 días más. Tenían que esperar 3 días más. Y claro, ya le pasó el plazo para una cuestión de confianza. O sea que realmente esa fue un poco el tema, ¿no? Y esa es la gran diferencia. Y luego me dice la labor que digo de Paco Cacharro. Hombre, vamos a ver, Paco Cacharro es un supertécnico que nosotros entendimos que iba a ayudar muchísimo a esta administración, porque realmente tenemos un problema de que la maquinaria del Concello está absolutamente oxidada, y realmente, si no es por unos técnicos cualificados, en este caso Paco Cacharro, pues... Esto... Caride? No, entonces empezamos por Ciudadanos. Pepe Araujo. Bloque, tú, BNG no, PSOE sí, ¿verdad? Quería rematar o argumento que utilicei antes no sentido de que existiu un momento en que había alcaldes que tiñan a capacidade de falar con outras administracións como a Xunta de Galicia ou a Administración do Estado para facer cousas, e ahora mesmo estamos nunha illa na que ningunha administración se dirixe ao Concello de Ourense, nin o Concello de Ourense se dirixe di que votaba en contra porque iba en lote. Non sei si... Home, yo creo que lo expliqué claramente, pero bueno. Sí. Quer dicir, votaba en contra das modificacións de crédito porque iban en lote. Ese era o argumento, non? Eso está moi de actualidade, o do lote. Pero bueno, hoxe non toca. Simplemente que é un argumento moi curioso, non? Quer dicir, eu sempre digo que o alcalde é un trilero profesional, porque sempre está buscando la bolita, onde está la bolita, onde está la bolita, e utiliza todo tipo, e nunca aparece a bolita, non? Pero neste caso se retrata moi ben. E despois votou en contra dese plan de obras pactado entre o Partido Popular e o Partido Socialista porque había un proxecto que el non consideraba interesante, que é o acceso que acaba de comentar, que a construcción dese elevador. Porque era un feísmo. E di que ademais hai técnicos que ahora recoñecen, gustaríame saber que técnico recoñece ahora que o traballo que fixo non estaba ben, porque aquel proxecto, o que se lle diu desde o punto de vista técnico moitas voltas, ao mellor podíase convertir en un referente na cidade, porque eu recórdolle ao alcalde que hai lugares, e se non colóquese vostede no centro de Lisboa, e mire como no seu momento solucionaron o desplazamento dos veciños dunha parte a outra da cidade con unha estructura metálica que nada tiña que ver coa contorna e que hoxe é un elemento turístico destacado na cidade de Lisboa. E si falamos de elevacións ou si falamos de elementos estructurales, olle, eu no seu momento creo que torres como a Torre Eiffel foron moi polémicas e, sin embargo, hoxe son referencia. Nadie se imagina París sin a Torre Eiffel. Polo tanto, abríase con aquel proxecto que técnicamente estaba definido, abríase precisamente un concurso de ideas para dotar ese espacio de algo de referencia. E o que vostede vai a plantexar é unha cuestión que non vén a solucionar os problemas deste barrio. Polo tanto, o do lote, que vamos a votar dentro dunhos días, en lote, contradícese co aquel plan de obras no que o alcalde votou en contra de Velle do arreglo ao camiño do cementerio, que lle recordo, doña Ana Morenza coñece perfectamente esta cuestión, solo faltaba a partida presupostaria, dotar o crédito e xa se adxudicaba, o sea que nin siquera pasou por as súas mans. E se vai alí a colocar a medalla, ou se vai a colocar a medalla do campo da festa de Velle, que votou en contra precisamente porque decía que o colocábamos nun lote. E entonces me parece de un morro, señor alcalde, impresionante, pero bueno, é a súa forma de actuar é o que hai. Gracias. Yo lo dije antes, es como el tema del cierre de la UPO, ¿no? Que la gente dice de cerrar la Universidad Popular. Por mucho que digas que no, pues el bulo mantiene. Entonces lo dije hace 10 minutos, o hace 7, y lo repetiré otra vez para batir las mentiras. El señor Araujo parece que no domina la lógica, que no sé, tú estudiaste filosofía en tercero de BUP y COU, yo no tuve esa suerte. Y hombre, allí dabais creo que lógica. Y hombre, yo creo que hay una cosa que se llama condición sine qua non, entre otras cosas, ¿no? Y señor Araujo, le acabo de decir, hay en lote, pero si las cosas todas de lote no incluyen ninguna aberración, nosotros preferimos que no se vote en lote. Pero, desde luego, cuando hay una aberración, si la metes en lote, entonces sí que se dan los dos condicionantes. Entonces, señor Araujo, el problema no era que fueran en lote, el problema es cuando en el lote metes algo aberrante. Nosotros entendemos que ahora lo que nosotros llevamos en lote no lleva nada aberrante, ¿vale? Desde luego, me dijo algo interesante. Dice que hay una estructura que podía ser un referente y que era una maravilla. Con lo cual, él estaba a favor de ese acceso, de ese ascensor a la Cruz Alta. Entonces, mi pregunta es la siguiente. Esto fue aprobado en pleno. ¿Por qué no lo hicisteis? ¿Por qué no lo hicisteis? ¿Por qué no contratasteis la obra? Solamente la dejadez, la inutilidad, puede justificar esa acción. O sea, está diciendo que había partida, porque en el pleno tuvieron mayoría. El PSOE le apoyó y tenían la partida. Tenían la partida económica, tenían el proyecto redactado. Dice que era una maravilla, podía ser un referente como Lisboa, el ascensor a la Cruz Alta, y no lo ejecutaron. Hombre, perdona una cosa, el cara dura eres tú, porque pudiendo hacerlo no lo hiciste. Y ahora viene aquí diciendo que era una maravilla de obra, y encima echándole la culpa a los demás. Es la persona que pudo hacerlo y no lo hizo. Así es Pepe Araujo, señores de Ciudadanos. Y a continuación va a hablar Ana Morenza, del Partido Popular. Buenos días de nuevo. Señor alcalde, usted habla de que yo dije verdades a medias. Usted es un profesional de las mentiras completas, pero un verdadero profesional. Me gusta esa frase. Le explico por qué. Los presupuestos sí que fueron a debate y votó en contra. Con respecto a la urgencia, sin yo pedirle nada, usted me envió en su momento un mensaje diciendo que apoyaría la urgencia. Si quiere, algún día hacemos el relatorio de los motivos por qué esos presupuestos no llegaron en tiempo y forma. Pero no fue culpa del equipo de gobierno y se puede acreditar documentalmente. Se puede acreditar documentalmente el motivo por qué no llegaron en tiempo y forma. Se lo puedo asegurar. Y usted lo sabe mejor que nadie. Es más, le repito, usted, sin yo solicitarle nada, me envió un mensaje diciéndome que apoyaría la urgencia sí o sí. Luego no cumplió su palabra, pero bueno, eso no es ninguna novedad. Sí. Eso no es yo creo ninguna que aquel WhatsApp fue famoso y me parece que era, yo lo había dicho de coñas. Pero no, bueno. No lo dijo de coña. Le aseguro que no lo dijo de coña. Usted interpreta como quiere. O sea, yo no puedo hablar de, yo no puedo hablar de coña, ¿no? No, no era hablar, era escribir. Yo no sé, hablará alguien de coña cuando alguien le pide algo y puede vacilar. Cuando alguien no pide nada y usted se ofrece, bueno, pues usted dirá que es de coña. Yo le digo que era una realidad como un templo y que pasaron cosas circunvalando aquel tema que a usted le hizo votar en contra de la urgencia. Pero le recuerdo que al mes siguiente se llevaron a votación esos presupuestos. Al mes siguiente se llevaron a debate y votación esos presupuestos y usted votó en contra. Yo no le voy a echar la culpa a nadie del trabajo que tengo que hacer yo, pero tampoco le voy a dar mérito a nadie del trabajo que hice yo. Y no. Natalia, la responsable de la personalidad del alcalde no será el PP, será el señor alcalde, digo yo. O sea, ni a sus compañeros voy a responsabilizar de la personalidad que tiene. Él circunvala, mueve, maneja, tergiversa. Él se cree sus historias, lo suelta en el speech para su televisión y lo pone en bucle. Y al ponerlo en bucle, él se lo sigue creyendo más, se lo sigue creyendo más, se lo sigue creyendo más. El resumen de esto es un trabajo que se hizo durante muchos años, que yo me alegro muchísimo de que por favor se realice de una vez, que ya se trajo en diciembre, que ya se trajo en diciembre por este alcalde y no se ha ejecutado. Yo no voy a responsabilizar al alcalde de que no se haya ejecutado, porque, repito, los problemas presupuestarios a veces retrasan y la burocracia a veces retrasa. Pero la realidad es la realidad y no nos vamos a decir somos superbuenos y el mérito es del alcalde cuando el trabajo se realizó en el mandato anterior. Y lo menos que podemos hacer es decir, pues, oiga, nosotros peleamos por algo y estamos orgullosísimos de que por fin salga adelante. Ni más ni menos. Muchas gracias. Sí, vamos a ver, los presupuestos, cuando los trajo después el Partido Popular ya fue en el tiempo de descuento, pero realmente los que contaban eran aquella vía de urgencia, que nosotros votamos en contra de la vía de urgencia y que yo sepa nunca le dije que sí que vamos a votar en ese sentido. Bueno, pues nada más. Yo creo que ante estas discrepancias es mejor llamar a la Comisión Gráfica y decirle, mira, tenemos discrepancias de quién fue el mérito, casi mejor no hacemos esto. Es broma. Bueno, pues nada más. Vamos a votar, donde entendemos que hai unanimidade e lo importante é que fagan a obra canto antes para que río abajo no tengamos problemas. Entonces, votos a favor del punto número 9.2 y 9.3. ¿Votos a favor? Unanimidad de los presentes. Con lo cual, si Dios quiere, que empiecen pronto las obras y pronto estarán acabadas. En 2023 esperemos que estén acabadas, 2022 una y la 2023 la otra. Bueno, pues vamos ya al siguiente punto, que en este caso ya sería el punto número 4. Entramos entonces ahora mismo en lo que es... Ya hemos votado las dos, 9.2 y 9.3. Las dos, hemos votado las dos, 9.2 y 9.3. Entramos ahora en lo que sería ya una parte, que sería la parte de las mociones no vinculantes, y donde realmente tenemos 10 mociones. Empezaremos entonces con una moción del Partido Popular, que sería la 9.4, y es moción del Grupo Partido Popular de apoyo a Asociación de Personas Sordas de Ourense, APSOU. En esta moción hay una enmienda que es del Partido Socialista y que es una enmienda de adición, con lo cual nos tendrá que decir si va a aceptar esa enmienda o no. Empezará Eugenia Abellas, Eugenia Díaz Abella, para esta moción. Cuando quieras, Eugenia. Gracias, alcalde. Buenos días a todos y a todas. A ver, la integración de las personas con discapacidad tiene que ser una de las prioridades de cualquier gobierno y también de este gobierno municipal, que debe trabajar para lograr la plena inclusión de estos colectivos. En el año 2007, en el 23 de octubre, se aprobó por el Congreso de los Diputados la lengua oficial de signos. Ese fue un hecho, un momento histórico, se ponía de manifiesto y se solucionaba todas las reivindicaciones que llevaba este colectivo peleando durante, sobre todo, la última parte del siglo XX. Pero además de hacer oficial la lengua de signos, facilitaba el aprendizaje y promovía el aprendizaje de la misma en la escuela y también habilitaba a que las personas sordas pudiesen solicitar un intérprete en distintos ámbitos, tanto privados como públicos, como son los centros sanitarios, los centros de ocio, de entretenimiento, el transporte público, medios de comunicación, etcétera. En cuanto al derecho a la cultura, es un derecho fundamental que forma parte de la Declaración de Derechos Humanos y en su artículo 15 habla del hincapié que debemos hacer para participar en la vida cultural de una manera activa. Como un derecho fundamental de esta declaración, tenemos que protegerlo y reivindicarlo. Sobre todo cuando estos derechos culturales ayudan a ciertos colectivos, como es en este caso, a empoderarse y además a mejorar su calidad de vida presente y futura. Como Administración debemos habilitar los sistemas necesarios para que puedan disfrutar de estos derechos culturales, de la vida de ocio y de entretenimiento. En los últimos años, cierto es que las nuevas tecnologías han facilitado este acceso, pues los DVDs, la televisión con subtítulos, pero sin embargo, aún hay muchísimas carencias y debemos contribuir también como gobierno local a facilitar esta integración, como decía, tanto en el ocio y la cultura como en el entretenimiento. Pero lo que no quieren las personas con una discapacidad auditiva es que se hagan actos exclusivos para ello, porque eso sería como contribuir a su estigmatización. Lo que persiguen es poder participar, al igual que el resto de la ciudadanía, de toda la oferta cultural y de ocio que haya en esta ciudad. Desde la Administración no podemos correr el riesgo de olvidarnos de ellos, porque muchas veces, con un pequeño coste, se mejora mucho la calidad de vida de estas personas. La cultura y el ocio, creo que es algo de lo que a todos nos gusta disfrutar, pues al colectivo de personas con una discapacidad auditiva también. Y debe tener acceso de una manera igualitaria, igual que el resto de la sociedad. APSOU, en sus instalaciones, de manera frecuente, viene haciendo actividades de este tipo y tiene una amplia programación. ¿Qué ocurre? Que el COVID, las restricciones, hizo que se cerrase la asociación y evidenciaron más las dificultades que tienen para estos fines de entretenimiento. Sí es cierto que con las plataformas de Zoom, Internet, fueron haciendo algunas actividades. Han peleado, han costeado ellos todo, pero puso de manifiesto y nos hizo, creo que además a todos los grupos políticos, porque sí se ha reunido en la asociación con creo que casi todos de ustedes, la necesidad de tomar parte y ayudarles a que realmente puedan participar de la vida cultural de esta ciudad, que desde el Partido Popular seguimos apelando que se refuerce, se active y volvamos a disfrutar de toda la programación que, como durante muchos años, pudimos disfrutar. El Partido Popular trae hoy aquí esta petición de un convenio en el ámbito de la cultura, porque además hay que poner foco en las actividades municipales. Pues aquí, en el auditorio, cuando se organizan festivales, en los museos municipales, en los pregones de las fiestas del Corpus, de los magostos, de carnavales, que siempre nos olvidamos de este colectivo. Debe haber un intérprete y, cuando menos, una pantalla con subtítulos para que ellos puedan leerlo. No hablo de algo utópico, hoy son muchas ciudades las que se están sumando al carro. Por ejemplo, el bucle magnético que ya está funcionando, pues, en Almendralejo, en el teatro principal de Zaragoza. Tiene un coste pequeño, hablamos de alrededor de 200 euros. Si se reservan unas butacas en las primeras filas con un cable para aquellas personas que tienen algo de audición, se disminuye el ruido y pueden disfrutar de una representación aquí, por ejemplo, en este escenario. Continuaré en mi segunda intervención. Muchas gracias. Bien, a continuación va a hablar Miguel Caride de los no adscritos. Eugenia, perdón. Bueno, gracias. Simplemente para dicir que imos a apoiar a moción e tamén a emenda. E nada, eu para enterarme un pouco de que facía esta asociación, anduve indagando, googleando, e atopei unha entrevista publicada o 15 de xuño do 2018 na Voz de Galicia coa presidenta da Asociación de Persoas Sordas de Ourense, María Isabel Fernández, con motivo da unha xornada nacional de linguas de signos españois que se celebraba naquela data. E dicía que na asociación estaba composta naquel tempo, supoño que agora tamén, por 123 socios, aínda que o número de persoas en toda a provincia con discapacidade auditiva estaría en torno ás 800 persoas. Tamén dicía unha realidade importante que os sordos, dice, os sordos tenemos muchas máis barreras que, por exemplo, las personas con movilidad reducida, para las que sí ha habido avances en los últimos años. E pedía a integración da linguaxe de signos e tamén que as funcións desa asociación era, entre outros, organizar talleres, excursións, ofrecer un servicio de emprego, educadores sociales e psicólogos dun modo totalmente orientativo e gratuito aos usuarios que os necesiten. Unha cidade integradora, unha cidade donde todo o mundo poda ter un benestar, precisa que a xente con discapacidades de outro tipo, en particular, neste caso, porque estamos falando nesta moción desto, as persoas con discapacidade auditiva teñan tamén a súa oportunidade de disfrutar da cidade. Por lo tanto, penso que é moi acaída esta moción e tamén a emenda que se propón polo Partido Socialista sobre o linguaxe de signos. Por lo tanto, vamos votar a favor, nada máis. Muchas gracias. A continuación va a hablar Luis Seara del BNG. Moitas grazas. Ben, no pleno do 4 de novembro de 2019 aprobábase por unanimidade unha moción do Bloque Nacionalista Galego para que o Concello puxera en marcha un conxunto de medidas destinadas a garantir a accesibilidade das persoas xordas. Daquela, responsable da Concellería de Servizos Sociais era dona Eugenia Bella, do Partido Popular. Desde entón ata hoxe pasaron 18 meses e nada se fixo. Mais, á marxe disto, agradecemos que hoxe sexa o Partido Popular quen traia esta moción a debate. No Bloque Nacionalista Galego estamos sensibilizados coas demandas deste colectivo. De feito, hai apenas 3 meses, os meus compañeiros e compañeiras no Parlamento Galego presentaban unha proposición non de lei na que instaban a Xunta a asegurar a comunicación das persoas xordas no acceso á sanidade pública, demandando da Consellería de Sanidade o compromiso de creación dunha bolsa de intérpretes a disposición do colectivo de persoas xordas as 24 horas do día. As persoas xordas fan un sobreesforzo por se integraren na sociedade e superaren a que é recoñecida como a discapacidade máis cruel polo feito de ser invisíbel. Despois de pasado un ano desde o comezo da pandemia por COVID-19, podemos concluir que a discapacidade auditiva está a ser a gran prexudicada nesta pandemia, ao someter as persoas xordas a situacións de marxinalidade que chegan a conculcar os seus dereitos de accesibilidade e comunicación, así como a vulnerar os seus dereitos de acceso aos coidados da saúde con máximas garantías ou, no caso que relata a moción, a propia cultura. A pandemia acrecentou unha situación de incomunicación xa existente en diferentes ámbitos da administración galega, multiplicando as barreiras no ámbito social, cultural, educativo e sanitario. Así, en moitas ocasións, as medidas preventivas, que tamén son molestas e limitadoras para calquer cidadán, no caso das persoas xordas, teñen consecuencias moi superiores e maioritariamente anuladoras da capacidade de socialización. As persoas xordas con discapacidade auditiva e xordocegas viven nunha sociedade formada maioritariamente por persoas oíntes, polo que para a súa integración deben superar barreiras existentes na comunicación que en apariencia son invisibles aos ollos das persoas sin discapacidade auditiva. Non sempre poden acceder á información e á comunicación coa contorna, Ben porque non dispoñen de intérpretes de linguas de signo, caso das persoas xordas e xordocegas usuarias da lingua de signos, ben porque non dispoñen de recursos de apoio necesarios para facer posible a comunicación a través da lingua oral, ben porque non poden participar no deseño de actividades que se programan e, polo tanto, estamos castigando doblemente a este colectivo. A todos nos gusta a cultura, a arte, o teatro, o cine, a música, pero non todos podemos disfrutala do mesmo xeito. Afortunadamente, cada vez son máis as iniciativas culturais accesibles a persoas xordas ou con perda auditiva que se están a pór en marcha, e pensamos que Ourense non pode ficar á marxe. A grande maioría dos museos dispoñen de recursos técnicos para persoas xordas como guías multimedia accesibles en lingua de signos con subtítulos e auriculares con frecuencia FM para audífonos, lazos virtuais de inducción magnética ou mesmo organizan talleres, itinerarios ou actividades para achegar a arte a todo o mundo independentemente das súas capacidades. O teatro tamén é cada vez máis accesible. Teñen xurdido nos últimos tempos iniciativas que buscan achegar o teatro a todas as persoas xordas como unha vía de inclusión e capacitación laboral a persoas con discapacidade. A través de ela poden coñecer que obras teatrais adaptadas van representarse. A comunidade de persoas xordas sempre tivo unha conexión especial coa música. De feito, cada vez son máis os artistas que inclúen intérpretes nos seus concertos. Grazas a plataformas ou redes sociais en formato vídeo como YouTube, asistimos ao nacemento de canles de persoas xordas ou coñecedoras de linguaxe de signos que promoven música dirixida a persoas xordas. O cinema, a diferenza de outros países, é onde menos se ve reflectida esa inclusión. O número de cines adaptados a persoas xordas é alarmantemente baixo. Como se pode observar, as barreiras de accesibilidade que nos impiden disfrutar da cultura vanse derrubando pouco a pouco, mais queda moito por facer. No noso caso, no caso do Concello de Ourense, queda todo por facer. Agora é o momento. E gustaríame dicir, agora no remate desta primeira quenda, que a primeira anomalía que se produce, e non o quixen dicir antes para que se visualizara, a primeira anomalía que se produce no debate desta moción é que hoxe non este aquí un intérprete de lingua de signos ou unha intérprete de lingua de signos cando estamos falando dunha moción que afecta ás persoas xordas. Señor Luis Seara, que ha leído estupendamente lo que traía escrito. Gracias. Señor Araújo, ahora mismo, del Partido Ciudadanos. Gracias, señor alcalde. Ben, eu quixera dicirlle a propoñente da moción, máis ben felicitala por traer aquí esta proposta desde a corporación. Penso que debemos sensibilizarnos con estas cuestións, non? E poñelas enriba da mesa, falalas para darlle visibilidade. Utilizou vostede unha palabra que me parece moi potente, que é a de empoderarse, non? E calquera que se sinta discriminado ou que se preocupan por os demais, por a calidade de vida dos demais. Ahora, eso sí, aquí en Ourense non vai facer falta darlles acceso á actividade cultural porque non existe. É dicir, aquí, evidentemente, podemos estar falando de outro lugar, de outra vila, de outra cidade, pero estamos na Corporación de Ourense, non se olviden, porque ás veces olvidámonos de que estamos na Corporación de Ourense, estamos no Concello de Ourense, e o señor alcalde só ten o auditorio para os seus shows televisivos de, como decía doña Ana Morenza antes, en bucle, non? Do pleno, despois para rellenar a súa parrilla televisiva con cuestións, o sea, con gratis, non? É dicir, eu teño unha televisión e colócolle un produto que é o pleno, e disparo varias veces ao día durante un mes, e bueno, vou tirando co meu negocio, así de paso collo o diñeiro do grupo municipal e o mando para a televisión, xa teño unha xustificación para manter a televisión, pero o auditorio teño clausurado porque a mí me dá a gana. O resto da actividade cultural da cidade tamén a teño clausurada porque a mí me dá a gana, e, polo tanto, desgraciadamente, as persoas xordas en Ourense, aínda que algún funcionario tivera a sensibilidade de incluir en algún plan os medios para que tiveran mellor acceso á cultura, pois en Ourense non vai a producirse porque non. Non sei quen vai ser o próximo concelleiro de Cultura, non sei se vostede me pode aclarar esa cuestión, porque estaría ben, por exemplo, vostede, non? Que se fora concelleira de Cultura, seguro que tiña esa sensibilidade. Pois nada, que apoiamos a moción. Moitas gracias. Muchas gracias, señor. Pepe Araujo y a continuación va a hablar Concepción del Partido Socialista. No, Gonzalo. Ah, ¿qué? Ah, perdón, Concha, perdón. No, me equivoqué, va a hablar Armando Gea. Es que, perdón, tuve yo un fallo. Va a hablar por el grupo de gobierno y Democracia Ourensana, Armando Gea. Cuando quieras, Armando. Gracias, alcalde, bos días. Bueno, consideramos evidente que as persoas que teñen pois afectada a súa sensorialidade pois teñen o mismo dereito que todo o mundo a acceder a todos os contidos de audio, audiovisuales, a todos os servicios municipais, culturais, etcétera. Entonces, parécenos que a moción é acaída. Intentaremos que o Concello pois incremente a axuda a este colectivo para que poidan desenrolar estas actividades, tal e como propón a moción. Tamén nos parece acaída a engádega do PSOE. Eu outro día estuve nun acto da Real Academia Galega, do Día das Letras Galegas, que tuvo lugar en Vigo, e efectivamente alí tamén estaba unha persoa transmitindo pois co linguaxe de signos, a verdade é que non me pareceu demasiado complicado que se pudera facer aquí en Ourense. Claro, a burocracia ten a seguinte cuestión. Intentaremos ofertar ese servicio a estas persoas que pode ser calquera de nós, non esquezamos que moitas veces as causas das discriminacións poden pois ter un orixen xenético, pero neste caso non é o caso. Calquera de nós pode, por cualquier traumatismo, por calquera causa, entrar a formar parte deste colectivo. Digo así como apunte, non? Hoxe, estaba dicindo que buscaremos o xeito concreto, ou ben esta asociación nos aportará pois algunhas persoas expertas que podían facer eso, eso terá os seus cauces burocráticos, non se pode coller así ao lazo a unha persoa e traela aquí, e sin máis, entre outras cousas porque esta moción pois estaría aínda sin votar, non? Ao mellor no futuro hai que crear unha nova ficha de RPT cun puesto pra unha, ao mellor, digo ao mellor, cunha posibilidade, pero iso tamén tería a súa burocracia, levar mesa de negociación, etcétera, etcétera. Ao mellor, porque claro, se vai ser un servicio periódico, pois xa se vean afectado pois o tema dos contratos, etcétera. Teríamos que mirar si a maneira é ou ben encargar a unha sección destas que nos facilite unha persoa experta, ben pois ter a alguén fixo creando unha ficha, etcétera, etcétera. A cuestión está en que a intención do grupo de goberno é aceptar a proposta desta moción, levala a cabo na medida do posible, no mellor tempo posible. Afortunadamente, tal e como se dixo antes, hoxe hai bastantes medios, as novas tecnoloxías proporcionan pois que medios pa que se podía levar a cabo de xeito non demasiado complicado. Non estamos nos tempos en que Anne Sullivan pois enseñou a comunicarse a Helen Keller dun xeito heroico, ou nos tempos en que Braille pois diseñou o seu famoso alfabeto pra cegos, non? Afortunadamente hoxe hai pois recursos, os auriculares de amplificación inalámbrica aos que tamén se fixo referencia antes. Pódese facer con vontade, non é complicado, máis que ao mellor pola parte da burocracia, que, bueno, trataremos de resolvela, e entonces, pois nada, en principio na miña intervención, pois non dicir nada máis que apoiaremos tanto a proposta do Partido Popular como a emenda do Partido Socialista. Nada máis, gracias. Gracias, Armando Gea. Y ahora sí, del Partido Socialista, Concha, cuando quieras. Bueno, bos días, alcalde, concelleiras, concelleiros, bos días a todas y a todos. Me alegro que no sea complicado, pero una moción de este tipo, no en cuanto a la cultura, sino general, en cuanto a la necesidad de esos intérpretes de lenguaje de signos, se trajo por o Bloque Nacionalista, en octubre, se metió por registro la moción en octubre del 2019 y todavía no se ha hecho nada. No está mal para que no haya problema. El Grupo Municipal Socialista, xunto con Xuventudes Socialistas de Ourense, en el mes de enero, deste año nos reunimos con APSOU, con la Asociación de Personas Sordas de Ourense. Y en esa reunión coincidimos en la necesidad de reclamar un apoyo institucional urgente para las personas sordas de nuestra ciudad, más aún en estos tiempos de pandemia que, desde luego, lo que ha hecho ha sido agravar más todavía, si cabe, la situación en términos de falta de accesibilidad, de visibilidad, de ayuda y de apoyo a su actividad diaria. Desde la asociación se nos trasladó todas las dificultades con las que tienen que lidiar en su día a día, pero también la ausencia de intérpretes de lenguaje de signos en las actividades dependientes del Concello de Ourense. Y ahí quiero hacer hincapié, por supuesto, en primer lugar, en cuanto a la accesibilidad a los plenos municipales. La herramienta que tienen es tener a una persona intérprete de lenguaje de signos. Ni qué decir en la imposibilidad de poder realizar cursos municipales y también en un acceso restringido a las actividades culturales y no digamos a la hora de llevar a cabo esas gestiones tan necesarias de carácter administrativo. Lo mismo les ocurre en el ámbito sanitario. La atención médica telefónica les genera graves dificultades para poder comunicarse con fluidez en caso de urgencia, ya que no disponen de atención alternativa como podría ser videollamadas, SMS o incluso correo electrónico. La asociación también mostró su frustración y su preocupación al no poder dar un servicio de calidad a sus 140 asociados, 140 asociados junto con las personas que están en Orense capital, con la provincia también, por solo contar con un intérprete en Ourense y con uno o dos en la provincia, correspondientes a la federación, y contando solo con una pequeña ayuda por parte de la Diputación Provincial de 3 meses. Desde el Grupo Municipal Socialista compartimos con APSOU la necesidad imperiosa de aumentar los recursos económicos por parte de la Administración, ya que la subvención municipal establecida en los últimos años es claramente insuficiente para el normal desenvolvimiento de sus actividades y, por lo tanto, precisan de un incremento dentro de ese plan estratégico anual de subvenciones. Ellos disponen de una subvención de 11.000 euros que no les llega tan siquiera para sufragar el gasto del contrato de una trabajadora, de una intérprete de signos, a 30 horas semanales. Coincidimos en que todas las medidas que se adopten en el sentido de favorecer al máximo la accesibilidad administrativa, cultural, sanitaria y formativa, bienvenidas sean. Pero también consideramos necesaria la conveniencia de colaborar activamente en la visibilización de este colectivo, además de consensuar con la propia asociación todas las iniciativas que tengan que ver con sus mejoras. Y de ahí, por eso, nuestra enmienda de adición, en la que pedimos al Concello ese intérprete de lenguaje de signos en todas las actividades municipales y, por supuesto, en los plenos, porque esa es la herramienta que tienen para poder tener la igualdad, la igualdad en poder llegar a la información. Ese es su método de accesibilidad. Y en el segundo punto, muy necesario también, que se aumente la ayuda económica en cuanto al plan estratégico anual de subvenciones para a nivel de las subvenciones que tienen durante todo el año. ¿Por qué esto es necesario? Porque si queremos que todas las medidas que se tomen en este Concello para favorecer a este colectivo, que sean realistas y que sirvan para apoyar y para dar accesibilidad a estas personas, necesitamos un compromiso presupuestario. Si no, esto no dejará de ser una mera declaración de intenciones y un brindis al sol. Nada más por mi parte en mi primera intervención. Gracias, Concha, portavoz del PSOE. Segundo turno de intervención para Partido Popular, Eugenia Díaz Abella. Cando queiras. Gracias, Armando. Ya el mes, en ruegos y preguntas, yo preguntaba al alcalde como en algún acto que hubo no se contó con un intérprete de lengua de signos. En esa parte, pues no podemos más que estar de acuerdo con esa enmienda que presenta el Partido Socialista. En el fondo de la segunda estamos totalmente de acuerdo, que hay que aumentar la dotación económica para las personas sordas. Lo que ocurre es que en el plan estratégico de subvenciones de la Concellería de Política Social, ellos concurren en la línea de subvenciones de concurrencia competitiva. Entonces, es que no podemos garantizar que se le vaya a dar más dinero, porque es una concurrencia competitiva. Entonces, dependerá, primero, de la cuantía de las subvenciones, que sí estamos de acuerdo en que, en cuanto se hagan unos nuevos presupuestos, aumentar esa partida para repartir más dinero en aquellos proyectos de aquellas asociaciones que sean merecedoras de lo mismo. Y estoy seguro que el proyecto de Apsou merecería más que esos 11.000 euros, si hubiese más dinero en la bolsa general. Pero no entendemos, pero no podemos aprobar eso porque de partida estaríamos diciendo algo que no se ajusta a la normativa, que es de la concurrencia competitiva, que es donde están ellos incluidos. Por eso traemos un convenio cuantificado pues en la cantidad que se estime oportuna y que sea necesaria para cubrir ese intérprete, porque ahí sí que es una cantidad fija, no vas a esa concurrencia competitiva. Y claro, Armando, que en Vigo había un intérprete, es que el Concello de Vigo tiene un convenio con la Asociación de Sordos de Vigo, un convenio cuantificado en 6.000 euros. Por eso traemos aquí este convenio, lo fijamos en el marco cultural, porque seguimos reivindicando desde el Partido Popular el derecho a la cultura, al ocio y el entretenimiento, y también aquí. Y dentro del marco cultural, pues están las actividades del Concello, los pregones, bueno, lo que antes he relatado. Entonces, nos gustaría aceptar la enmienda si se rectificase un poco el segundo punto, diciendo incrementar la cuantía de la línea de subvenciones del plan estratégico para que Apsou pueda optar a mayor recurso, pero no podemos garantizar un mayor recurso de una competencia, de una subvención de concurrencia competitiva. En el fondo, totalmente de acuerdo, pero creo que no podemos aceptar eso porque estaríamos cometiendo una incongruencia. De ahí que traigamos este convenio, para que sea un convenio lo que ayude a la Asociación de Personas Sordas de Ourense. Nada más, agradecer a todos el apoyo de esta moción y creo que en el fondo también estaríamos de acuerdo con la enmienda, pero por eso no la podemos aceptar. Del segundo punto, el primero estaríamos totalmente de acuerdo y a favor. Gracias. Muchas gracias. Y después del Partido Popular, que es quien propone esta moción... Sí, realmente o que nos quiso decir. Bueno, me imagino que evadir calquer tipo de responsabilidade, non? Sí que quero puntualizar algunhas cousas, non? Dona Eugenia, o problema non é de diñeiro, é que sobrou diñeiro. Na partida que se recollía para subvencións por concorrencia competitiva dotada con 325.100 euros, gastáronse 296.448. É dicir, non hai un problema de que non chegara o diñeiro, o problema é que nin tan siquera se gastou todo, sobrou diñeiro desa partida. Polo tanto, efectivamente, se podía ter asinado un convenio, por suposto que sí, non? Fíxese o que pedíamos nós na primeira moción, na altura de 2019, porque, home, las cosas de Palacio van despacio e a burocracia é lenta, pero seguro que se podía ter atopado algunha solución, como por exemplo para contratar os técnicos que están retransmitindo estos plenos. Seguro que si se adoptara esa mesma solución, pois xa habería aquí unha intérprete de signos. Por certo, vou a quitar a mascarilla porque seguramente poderán ler mellor o que digo. Digo que poderíamos ter aquí unha intérprete de signos, sería o coherente cando estamos a debatir unha moción que lles afecta, non? Nós naquel pleno do ano 19 xa pasaron meses, insisto, a pesar da burocracia que é lenta, non? Pedíamos que se incluíra na RPT unha praza de intérprete de signos e tamén incluíamos que, mentres non se aprobara a RPT, que se contratara un servizo de intérprete de lingua de signos para a atención ao público e cantas xestións foran preciso en relación con este colectivo. Bueno, non se fixo. Plantexábamos que por parte da Concellería de Política Social se formalizara un convenio coa Asociación de Persoas Xordas, porque era a maneira de darlle estabilidade a ese colectivo e garantir, entre outras cousas, a contratación durante todo o ano e en condicións laborais dignas, porque isto é importantísimo, a un intérprete, a unha intérprete de lingua de signos. E o punto 4 decía que se garanta a presenza de intérpretes de lingua de signos na retransmisión das sesións plenarias. Bueno, pois insisto, pasaron meses daquela, por certo, vostedes estaban formando parte oficial, non, do goberno e non se fixo nada, non? Polo tanto, bueno, pois ahora podemos buscar todas as excusas que queiramos, pero a realidade é absolutamente incontestable, non? Eu quería rematar dicindo que a través do acceso á cultura, que, digamos, sobre o que pivota esta moción, pois a través do acceso á cultura, da programación na participación cultural, damos un paso máis hacia a igualdade real, con accións que non só entenden a cultura como ferramenta para a integración e a participación, senón que ademais se reivindica a capacidade de todas as persoas, non só o acceso á cultura, senón a ser creativas. Cultura en pé de igualdade, que persegue simultaneamente combater un lugar común do sentir e do pensar social, aquel que estigmatiza as disfuncionalidades, para crear un espazo para todos a través do arte, da cultura e da creatividade. Nós vamos a votar a favor da moción, pero tamén vamos a votar a favor da emenda, porque, entre outras cousas, recolle propostas que xa nos trasladamos no seu día e que nos parece máis completa. Muchas gracias. A continuación, de Ciudadanos, no hace uso del segundo turno. Armando Ojea, de Democracia Ourensana y Grupo de Gobierno. Armando, cuando quieras. Gracias, alcalde. Bueno, señora Eugenia, eu non dixen que o foramos incluír na RPT, dixen que era unha posibilidad que temos que evaluar e tamén temos que falalo, tamén se dixo, temos que falar con esa asociación e con ese colectivo afectados, cual pode ser a mellor solución. Si a mellor solución é a creación dunha ficha RPT, ou si ao mellor a solución pasa pois porque a propia asociación nos aporte expertos pois que non teñen por que ser sempre os mismos, ou que sexa unha vez un home, outra vez unha muller, ou que, non sei, eso como non son ningún experto no tema, non sei se a mellor maneira é crear un posto de funcionario permanente para que sexa un intérprete. Si o é así, si nos dicen que esa é a mellor maneira, pois irémoslo facendo así. De todos xeitos, a creación dunha ficha RPT sabe que ten tamén a súa tramitación. Nós xa digo, votaremos a favor. Señor Luis Seara, usted di que non dixe nada. Bueno, por lo menos dixen que íbamos a votar a favor. Podía haber dito que íbamos a votar en contra. Eso é xa un bit de información, caso de que fosen equiprobables as dúas posibilidades según a definición do señor Shannon da información, non? Xa é dicir algo que votaremos a favor. E tamén votaremos a favor da emenda, porque, bueno, tamén é certo o que dixo Eugenia do tema da concorrencia competitiva, pero vámoslo a interpretar como nun sentido xenérico ou abstracto, como un intento de incrementar as axudas que podían repercutir no beneficio destes colectivos coa sensorialidade afectada, como dixen antes. E nada máis. Intentaremos... Ah, outra cuestión. Si se incorpora unha persoa de lenguaxe de signos, pois, bueno, pois está, primeiro habrá que votalo, que cabe polo menos a posibilidade teórica de que vostedes votasen que non, entonces si non tería sentido que trouxéramos hoxe. Digo así por unha cuestión de estricta lóxica, non? A intención do goberno é que aumenta a edade en todos nós, pois vai nesa línea, outras persoas pois o son de nacemento e xa teñen os seus esquemas neurolóxicos diferentes. E nada máis, volver a repetir que votaremos a favor e nada máis, gracias. Muchas gracias, Armando Ojea. Y ahora, para concluir ya este debate, será Concha del Partido Socialista. Gracias, alcalde. Doña Eugenia, ustedes la moción la enfocan a que haya un compromiso colectivo coas personas sordas mediante la firma dun convenio con la asociación para elaborar, un proyecto de accesibilidad á cultura. Nosotros en nuestras enmiendas llegamos más lejos. Por eso no solamente hablamos de la cultura, hablamos del acceso a cursos municipales, a que puedan tener la información y la accesibilidad a lo que se dice en los plenos municipales, y por eso nuestras enmiendas. Esto es una cuestión de voluntad política, que o se tiene o no. Y si no se tiene, lo que le he dicho en la primera intervención, esto será un brindis al sol. Nosotros, por supuesto que vamos a votar afirmamente, favorablemente a esta moción, pero es que no solamente nos referimos a la cultura, sino en general en más temas que necesitan tener esa subvención para poder tener personas contratadas en el lenguaje de signos. Estamos hablando de una media, aunque sean 140 personas contando la provincia, y no les llega con una persona. Por lo tanto, que tengan un convenio a nivel cultural está muy bien, pero es que necesita ser más amplio, sus necesidades llegan más lejos. Por eso pedimos estas enmiendas. No obstante, independientemente, por eso queremos que se nos vote estas enmiendas. Aceptaremos, por supuesto, daremos el voto favorable a esta moción, como no puede ser de otra manera. Muchas gracias. Sí, bueno, simplemente hacer hincapié a las palabras que decía Armando, que cualquiera de nosotros, obviamente, puede estar, obviamente, calquera de nós, pode estar calquer día na situación así. Es más, había un refrán que decía una vez un señor mayor que caía en la calle y un niño se ría de él. Es un refrán, no, perdón, un cuento. Y un niño se ría de él y el señor mayor le decía: por mi puerta pasarás o la muerte te ha de costar. Es decir, si la ciencia no acaba solucionando el problema de la sordera, tarde ou temprano, se non morremos, pois acabaremos todos pasando seguramente por muchos colectivos que hoy a veces podemos discriminar. El caso es que, digo, llegado a cierta edad, y si la ciencia no lo remedia, todos acabaremos perteneciendo a colectivos que realmente hoy deberíamos darle esa protección. Nada más, recuerdo una vez también que mi madre, que oía muy mal y utilizaba audífonos, una vez los tenía estropeados y estuvieron unos días sin utilizarlo porque lo tenía estropeado, y cuando se lo pusimos parecía una niña pequeña, de la alegría que llevó cuando se lo pusimos, una persona ya mayor, anciana, y parecía una niña pequeña de la alegría cuando le pusimos el audífono y volvía a escuchar, ¿no? Pues obviamente que la sensibilidad, tenemos que despertar la sensibilidad en todos los ciudadanos para todos los colectivos que tienen luego esos problemas. Bueno, pues nada más, vamos a votar. ¿Votos a favor? Con la enmienda. ¿Qué? Lo que pasa es que... ¿Qué pasó? La enmienda no la acepta, creo, el PP. Ah, no, no se acepta la enmienda. Es que pregunté antes y pensé que sí. Sí. Ah, vale, vale. Es que había entendido que sí, perdona, ¿eh? Ya, bueno, entonces tenemos que votar por separado. ¿No? Primero se vota la enmienda. Entonces, primero vamos a votar la enmienda del PSOE a esta moción. Vale, perdón un segundo porque había entendido que sí. Entonces, ¿votos a favor de la enmienda del PSOE? Todos a favor menos el Partido Popular. Votos en contra y abstención. Abstención, vale, pues el Partido Popular se abstiene y entonces queda la enmienda aprobada. Una táctica un pouco rara do Partido Popular, porque facedes esa moción e non quedades moi ben, non sei. Son tácticas moi raras. Ya sé que sempre hai excusas, pero bueno, son tácticas moi raras. Ya. Ya, pero cuando yo, en política, cuando tienes que explicar las cosas, es mejor que no las expliques, sabes? Porque lo digo porque en política funciona así. Se tens que explicar lo malo. Solo estoy hablando de lo que es el, solo de lo que es el marco electoral, que es una mala táctica, nada más, solamente dije eso. Bueno, pues vamos ya con la siguiente moción, que sería a moción 9.5, moción del Grupo Municipal do PSdeG-PSOE para a reactivación dos programas e servicios municipais de promoción de saúde e posta en valor da... La moción ya se votó. La moción. Sí. No, no queda ya aprobada. No, estáis equivocados, ya queda aprobada. Porque ya incluye, es de Sí, está ahí el Partido Socialista equivocado, ya queda moción aprobada. Porque es de inclusión. Es de... ¿Entendisteis ahora, sí? Es de adición. Entendiste, sí. Vale. Bueno, pues la moción ya ha quedado aprobada. Y ahora nos vamos con la siguiente moción, que será 9.5. Repito, moción do Grupo Municipal do PSdeG-PSOE para a reactivación dos programas e servicios municipais de promoción de saúde e posta en valor da Aula Municipal de Saúde do Concello de Ourense. Defende a moción Concha del PSOE. Bueno, outra vez sacar isto, Dios mío. Bueno, bos días a todas e a todos outra vez. Una vez más, el Grupo Municipal Socialista traemos a consideración de este pleno una iniciativa que tiene que ver con la falta de programas y de servicios en el ámbito municipal en cuanto a la promoción de la salud y a la puesta en valor del Aula Municipal da Saúde. Aula Municipal da Saúde que se encuentra ubicada en a Rúa Vasco da Ponte número 1, por lo tanto, En la propia instalación de la Consellería de Sanidade. Cuando uno acude a la Consellería de Sanidade se encuentra con este en la puerta que pone espacio da saúde, equilibrio, bienestar, seguridade, calidade de vida, coñecemento, creatividade, prevención e hábitos saludables. Esto es lo que pone en la puerta de entrada, donde está ubicada esa aula da saúde. Aula da saúde, como digo, que está en la Concellería de Sanidade e infraestructura municipal que contaba con un funcionamiento óptimo, pero que fue vaciada, que eran muy demandadas y muy bien valoradas por los propios orensanos, y que a día de hoy la mayoría de ellas están desaparecidas, como hemos podido constatar cuando hemos acudido a visitar la instalación. En su momento había unos programas de saúde materno-infantil que además fue sin duda uno de los programas de mayor éxito y más demandados. Se trataba de facilitar a las madres y a sus bebés un comportamiento de vida saludable en esa nueva etapa y dentro de ese programa se realizaron una serie de actividades y servicios totalmente gratuitos, como fueron los concursos de fotografía sobre lactancia materna con 8 ediciones, los talleres formativos sobre lactancia materna y charlas de diversa temática. También había un punto de atención a la lactancia en la propia aula y yoga y pilates para embarazadas y actividades acuáticas en el pabellón de los Remedios. También había una programación de buenas prácticas alimentarias y prevención de la obesidad. Este programa se basaba, como dice su propio título, en fomentar hábitos de vida saludables a través de la alimentación y de la actividad física, con la implicación de varios sectores profesionales relacionados con la salud. Y fue en el marco de este programa que se puso en marcha el aula de la cocina. Aula de la cocina que además servía como asesoramiento nutricional para comedores escolares, como cursos de higiene y seguridad alimentaria y talleres de alimentación saludable. También hacer mención a toda una serie de programas que dependen de la Concellería de Sanidade, perdón, y que en su día se potenciaron y que a día de hoy se encuentran, por decirlo de una forma suave, en situación precaria. Estoy hablando de programas como prevención de adicciones en la comunidad educativa, tan importante, programas de deshabituación del tabaquismo, el Servicio Municipal de Atención a las Familias con Hijos, el SMAF, el Ocio Ourense y, cómo no, la Escuela de Pais y Nais. Toda una serie de... Por mi parte, nada más y mi primera intervención. Muchas gracias, Concha. El siguiente turno va a ser de Miguel Caride por los no adscritos. Bueno, moitas gracias. Moi brevemente, simplemente indicar que imos a apoiar a moción porque temos moi claro que ensinar e educar para levar unha vida saudable é unha obriga dos poderes públicos. E é unha obriga porque esa necesidade non é só cara á persona en sí mismo considerada como persona, sino tamén a persona considerada como ciudadán, como membro de unha comunidade, como membro dun colectivo. Se algo nos ensinou o COVID é a nosa vulnerabilidade, non só como persoas, sino tamén como colectivo social. E, polo tanto, aprender a saber vivir, a levar unha vida saudable, é importantísimo non só para nós de xeito individual, sino tamén é importante para o colectivo social, para a cidadanía. Seguramente, hoxe en día, ao marxen de todas as actividades de carácter formativo e educativo que teñen nestas aulas, seguramente hoxe unha aula traballando tete a tete ca a Administración Pública para a loita contra o COVID, unha aula destas características facilitaría bastante as cousas. Desde os primeiros albores deste tipo de centros, naqueles tempos nos que se ensinaba sobre educación sexual, enfermedade de transmisión sexual, ata a hixiene, educación nutricional, hoxe abordamos tamén un futuro no que temos que pensar moi claramente en como prevenir as pandemias, como prevenir as epidemias e, polo tanto, como saber afrontar esta nova situación que nos conduxo este desagradable episodio do COVID. Polo tanto, penso que sería importante poñer en marcha de novo a aula de saúde. Vamos a apoiar, polo tanto, a moción que presenta o Partido Socialista. Bien, a continuación va a ser Ruth Reza, del BNG. Cuando quiera, Ruth. Hola, bo día a todos e a todas. A Lei 8/2008 de Saúde de Galiza, no seu artigo 80, recolle as competencias dos concellos en materia de saúde. No seu punto G establece que é unha competencia do concello o desenvolvemento de programas de promoción da saúde, educación sanitaria e protección de grupos sociais con riscos específicos que se prevexan nos plans de saúde. O plan de saúde do Concello de Ourense ten tres liñas estratéxicas. A segunda delas é denominada Vida en Saúde e ten como obxectivos xerais, entre outras cousas, idear e impulsar accións de prevención das patoloxías relevantes e reducir a morbimortalidade das enfermidades de maior incidencia social e impacto. Para acadar este obxectivo, no mesmo plan estratéxico, establécense unha serie de actuacións. E entre esas actuacións están impulsar a aplicación do programa acreditado Escola de Pais e Nais, que fomenta os factores de protección da saúde, asentar e mellorar a aplicación do programa do Servizo Municipal de Apoio a Familias, impulsar o Observatorio de Conductas Problemáticas potencialmente precursoras dos consumos de drogas, estender e dar continuidade ao programa de alternativas de ocio, Ocio Ourense, apoiar as entidades de iniciativa social que actúan na acción preventiva e a súa colaboración cos servizos municipais, continuar a estender o programa de deshabituación tabáquica, fomentar os estilos de vida saudáveis a través de programas educativos escolares, obradoiros de como actuar en caso de emerxencia e fomentar os espacios cardioprotexidos dirixidos a ámbitos públicos e privados, que xa debatéramos aquí neste pleno noutra moción. Outro dos obxectivos que ten esta segunda liña estratéxica de vida en saúde é fomentar a adopción de hábitos saudáveis e investir na saúde a través dun enfoque de ciclo vital e empoderamento das persoas. E establece unha serie de actuacións para acadar eses obxectivos, como son promover, asesorar e formar na lactancia materna, programas e campañas para promover a calidade, a variedade e o equilibrio na alimentación, facilitar desde os establecementos públicos, comedores escolares, cidadanía, menús saudáveis estacionais, reforzar os programas de educación nutricional nos centros educativos, reforzar o programa de promoción do gateo e masaxe para bebés, favorecer o exercicio físico durante o embarazo, pilates, yoga e natación, campañas informativas de sensibilización, cursos, talleres, xornadas de formación para a prevención de malos hábitos e a promoción de hábitos saudáveis. E a través, sobre todo, da Feira da Saúde, apoiar as asociacións que teñen relación directa coa saúde e mellorar a coordinación sociosanitaria. Por tanto, todos estos programas que foron suprimidos, que están en precario e que enumerou e que enumera a señora García Lozano moi ben na exposición de motivos da moción, son programas necesarios para acadar os obxectivos establecidos no plan de saúde. Polo tanto, deberían ser actuacións e programas que a día de hoxe debería estar desenvolvendo a Concellería, pois así está establecido no plan de saúde. Polo tanto, queremos saber que xustificación dan dende o grupo de goberno para suprimir estes programas. Non se pode entender que desde o grupo de goberno teñan en parálise permanente a aula municipal de saúde, máis nunha situación de pandemia. O grupo de goberno podería ter empregado medios tecnolóxicos, digitais, para facer campañas, para ofrecer obradoiros, para facer programas de saúde, para un asesoramento a distancia, pero nada, o vacío, non se fixo nada. O Partido Popular comezou co desmantelamento da aula de saúde no mandato 2015-2020 e o grupo de goberno actual, posto polo Partido Popular, pois xa tampouco disimula e continúa nesta liña. Desde o Bloque Nacionalista Galego imos apoiar esta moción para a recuperación dos programas de servizos de promoción de saúde que existían na Aula Municipal de Saúde das Lagoas. Entendemos que algúns programas, como o programa de saúde materno-infantil, era un programa que tivo moito éxito e que serviu de apoio e de guía a moitas nais e que exerceu tamén un efecto positivo. Supuxo un beneficio para a saúde tamén de moitos bebés e fixo conscientes a moitas nais da importancia da lactancia materna, que non só ofrece alimentación ao bebé, senón que tamén ofrece protección, ademais de ser fundamental para o seu desenvolvemento. Por iso, repetimos que imos apoiar esta moción. Moitas grazas. Gracias, Ruth. Turno para Ciudadanos. Non, vale, deixa para a segunda intervención. Entonces, concejal Telmo Ucha, en representación do grupo de goberno. Gracias, Armando. Buenos días. Bien, seremos muy breves. La exposición de motivos de esta moción inicia, y leo textualmente, y además también lo recalcaba Concha, con la ubicación de la aula de la saúde, ¿no? Dice, atópase na rúa Vasco da Gama Ponte, Vasco da Ponte número 1, no barrio das Lagoas. Eso ya lo dice un poco, todo, ¿no? Del resto de la moción, pues, ya está todo dicho, desde el momento en que nos tienen que situar físicamente en su emplazamiento, ¿no? De hecho, continúa con un relatorio, con un baúl de los recuerdos, donde nos mencionan las actividades que allí se realizaban u organizaban, como los talleres, los concursos fotográficos, sin desmerecer a nadie, actividades tan importantes que hasta ahora ni a ustedes les acordaron. Es decir, llevan ustedes 6 años en la oposición, 6 en la macro oposición, y justo es muy curioso que les acuerde ahora que damos traslado de la OMIC a ese local de lo que allí hicieron ustedes hace años, ¿no? En todo caso, este grupo de gobierno, este consolidado grupo de gobierno, les va a dar la oportunidad de estudiar esta propuesta si así se determina en el pleno, aunque nosotros nos abstendremos porque lo nuestro realmente no es recuperar proyectos que murieron por algo. Y yo creo que este en concreto murió porque actividades como el yoga, los talleres nutricionales, etcétera, suponían una competencia importante a los profesionales del sector, ¿no? Un ejemplo de esto es que, por ejemplo, hace unos días nos comentaban la posibilidad de reclamar una ambulancia que parece ser está, pues, medio pactada o acordada con la Diputación, pero claro, estamos en lo mismo, ¿no? No tenemos ni técnicos en emergencias sanitarias, no tenemos personal en protección civil, el transporte sanitario y de emergencias, que no es lo mismo, es competencia de la Xunta y del 061. Hai ayuntamientos supradenunciados por este tipo de actividades que no poden desempeñar ou se entiende que no pueden desempeñar. Entonces, pues, hombre, desde aquí vamos a abstenernos y poco más, nada más en mi primera intervención. Gracias, Telmo. Turno Partido Popular. Eugenia Díaz Abella. Gracias de nuevo. En primer lugar, no está el alcalde, pero me gustaría dirigirme a él con cariño y sobre todo con un profundo respeto. En el tiempo en el que yo esté en política, aunque esté de acuerdo en el fondo de una cuestión, no la puedo aceptar si no se ajusta a la normativa. Y es lo que ha pasado en este punto. Mire, en política podemos actuar de cara a la galería o podemos ser honestos y prometer lo que podemos prometer. Yo no le puedo decir al colectivo de personas sordas que le vamos a aumentar la subvención de concurrencia competitiva porque no puedo hacerlo. Entonces, por lo menos es la manera en la que yo entiendo la política, desde la honestidad y la legalidad, ajustándose a las normas que permiten. Nada más en cuanto al alcalde. Y ya centrándonos en la moción que nos tiene, que estamos debatiendo, pues bueno, el Partido Socialista muestra otra vez una visión catastrofista de la situación. Parece que una vez que se fue el bipartito, que se fue el gobierno socialista, se pasó el cerrojo y se cerró la concejalía. Si analizamos la exposición de motivos, pues bueno, vemos que no se ajusta este tema. Cuando yo asumí las responsabilidades de gobierno, y además así aparece reflejado en numerosas actas de las juntas de área, preguntas de Ruth y preguntas también de Conchi sobre estos programas, siempre manifesté que mi intención era recuperarlos, aunque le daríamos un enfoque diferente. En la última parte del 19, sí que se estuvo encima de la mesa, tanto la jefa de servicio como yo entendíamos que, bueno, que se podía recuperar y que se debía recuperar, pero dándole quizá un enfoque diferente, contando con un personal totalmente cualificado, como son las matronas, que son quizá las más expertas por su actualización, su dominio y la implicación que tienen en todas estas actividades de lactancia y de control del embarazo. Nos planteamos diversas opciones, por ejemplo, volver a hacer un convenio como hubo en el mandato anterior, presidido por don Jesús Vázquez, que se hizo un convenio de colaboración con el Sergas en materia de promoción y prevención educativa de la población en temas de salud, o podíamos hacer un contrato de servicio con el Colegio de Enfermería para dotar con las mejores profesionales este servicio que tuvo éxito y que queríamos volver a retomar. Cierto es que en mi etapa al frente, sobre todo a partir de marzo del 20, pues quedó aparcado y yo me fui el 8 de septiembre. Ahora sí que al grupo de gobierno digo que vuelvan a ver las posibilidades de replantear, aunque fuese de una manera diferente como teníamos previsto, en colaboración con los técnicos y con la jefa de servicio, para retomar este tema. En cuanto al segundo punto, que es de los hábitos nutricionales y de los usted habla de los comedores escolares. Creo que hoy, a día de hoy, a lo mejor antes, en la etapa del bipartito, pues sí que no lo conozco, pero hoy no tiene sentido porque los comedores escolares, tanto los que dependen de la Consellería como los que dependen de las AMPAs, tienen ya un servicio de nutricionistas para hacer los menús e incluso muchos de ellos, pues, aparecen las recomendaciones para la cena. En el 15, 16, 17 y también en mi etapa al frente, hasta que se cerró, pues, por el tema de la pandemia, los cursos, se hicieron talleres y se hicieron cursos en esa aula. Cierto es que anteriormente había montada allí una cocina, que por un acuerdo con una empresa montó la cocina y se podían desarrollar proyectos y traer a cocineros y hacer otras actividades que hoy, al no estar montada la cocina, pues no se pueden hacer. Una de las últimas actividades que se desarrolló allí, además fue en el mes de febrero del 20, fue la clausura de un curso de nutrición por Marisol, que es una nutricionista conocida creo que por todos, que se desarrolló en Vasco de Gama. Entonces, nosotros estamos a favor de también recuperar y seguir abordando este tema. En cuanto al tercer punto, que son las actividades de prevención y de educación, sobre todo en el ámbito escolar, familiar y de la Bueno, continuaré en mi segunda intervención. Gracias, Eugenia. Pasaríamos ao segundo. Bueno, en primer lugar, doña Eugenia, como usted bien dice, es una cuestión de intención. Y usted dice que en todo momento quería recuperar, pero no lo hicieron, porque en el 2019 usted estaba ahí. Entonces, querían recuperar, pero no se pusieron a ello. Ahora dicen que sí, pues bienvenido sea. Sí quiero hacer un recordatorio en cuanto a la cantidad de personas que durante, claro, hablamos del bipartido porque si le estoy diciendo que durante 6 años todo esto quedó estancado, tengo que hablar del gobierno anterior, que era un gobierno del Partido Socialista del Bloque Nacionalista Galego. 19.676 personas pasaron por la Escola de Pais e Nais, por el SMAF, por el ocio en familia, por las campañas de sensibilización, por las xornadas, charlas, coloquios y los cursos de mediadores. E incluso en el 2010 el SMAF contó con el primer Premio Nacional de Buenas Prácticas concedido por la Delegación del Gobierno para el Plan Nacional contra las Drogas. Por lo tanto, estos son hechos y esto está recogido en la memoria que hay en las propias concellerías sobre las actividades que han tenido cada grupo de gobierno cuando ha gobernado. Por lo tanto, míreselo. Esa memoria está allí, también la tengo yo, y me la miro, y me siento orgullosa de ella. Bien, en cuanto a don Telmo, bueno, es cierto que nosotros entendemos que cuando una persona acaba de llegar a una concellería hay que darle un tiempo prudencial, ¿no? Lo hemos hecho. También después, usted estuvo enfermo con el COVID, vale, de acuerdo. Pero lo cierto, le echa un capote. Porque hai veces que na Xunta de Área, yo no sé si doña Eugenia sigue llevando la hacerse responsable de lo que hace, de lo que no hace, de lo que no defiende y de lo que con su silencio permite. Esa es la realidad. Y venimos viendo como, por ejemplo, para detallar lo que viene sucediendo, en una moción que se trajo a este pleno, yo defendí cómo en Coruña se estaba llevando un censo para las personas sin techo. Usted inmediatamente subió y con buenísimas palabras y muy buen tono, vamos a hacer lo mismo, vamos a censar a las personas sin techo, vamos a utilizar a la policía local, a los voluntarios, y anuncia en prensa que ha encontrado en un cajón de la época de doña Sofía una posible terreno para hacer una nueva instalación, como había perdido el Partido Socialista. Porque usted ya sabe que la reforma de la Canceira se está haciendo mal, porque el personal que allí trabaja y el veterinario les ha avisado que se está haciendo mal, que llevan 3 meses empantanados y es que las cosas no se están haciendo bien. Y ustedes han respondido de que metan las quejas por registro, que después ya se pagará, si se paga, a la persona que ha hecho la obra. Eso no son formas, concelleiro. Y eso es lo que está sucediendo. Hay una dejadez absoluta en cuanto al área de servicios sociales. Ustedes tienen que gobernar y usted tiene que asumir su responsabilidad. Terminando, por favor. Y si no puede, márchese usted. Nada más y muchas gracias. Turno para un representante de non adscritos. Non intervén. BNG, Ruth. Hola, bo día a todos e a todas de novo. Simplemente dicir que a visión que ten a señora García Lozano non é para nada unha visión catastrofista, é unha realidade. Nos orzamentos do ano 2019 había adicados 11.055 euros para campañas de saúde, gastan 3.974 euros, para programas de promoción da saúde había 75.000 euros, gastan 2.000 euros, polo tanto, e no 2020 outro tanto. Bueno, para campañas de promoción de saúde non se fixo nada, non se gastou nada. Entonces, dicirvos que non é catastrofista, é unha realidade. Está desmantelado ese servizo en vías de desmantelamento. E dicirlle tamén ao señor Telmo Ucha que non é que a aula morrera ou porque non houbera interese polos veciños e as veciñas de Ourense, sí que hai interese. O que pasa é que entre vostedes e o Partido Popular pois matárona ou están deixando que morra. Eso é o que está pasando, porque non se preocupan nin se ocupan por ese servizo. E gustaríame dicirlle que ten que adicar tempo a todas as competencias que ten e a todas as responsabilidades que ten. É unha concellería moi importante, a Concellería de Servizos Sociais, e ten que estar alí ao pé do cañón todos os días e coñecer que é o que pasa. Nada máis, moitas grazas. Gracias, Ruth. Ciudadanos, xa está alí Pepe Roujo. Gracias, don Armando. Bo día de novo. Ben, bueno, que simpático don Telmo Ucha dicindo do goberno. Como dixo o goberno? Consolidado. Ben, a moción que plantexa hoxe aquí o Partido Socialista, pois parece que non debería ter sentido de que viñera, porque é algo como lóxico, non? Que o Concello de Ourense se preocupara da saúde dos seus veciños, dun tema do que falamos hoxe largo e tendido neste pleno. Plantexar cuestións encima da mesa como as relacionadas coa lactancia materna ou talleres formativos sobre a importancia da lactancia, ou preocuparse por o transcurrir do embarazo mediante prácticas como o yoga e o pilates, o asesoramento nutricional, cursos de hixiene e seguridade alimentarias, talleres de alimentación, todo eso parece que debería ser parte da obriga de calquera administración, pero, bueno, estamos nunha administración atípica, estamos no Concello de Ourense, nese goberno tan consolidado que estará a outras cousas, pero desde logo non está preocupándose da saúde dos veciños e das veciñas de Ourense. Anunciamos o voto a favor e pedimos que en algún momento se retomen estas costumes que facilitan a vida dos veciños e lles permiten ter unha mellor calidade de vida e máis sociedades máis equilibradas, sociedades con mellores hábitos alimentarios, sociedades que se desprenden de hábitos adquiridos durante anos, como, por exemplo, o tabaquismo, non? Que é algo que tanto perxudica a unha sociedade como a actual, que tantas mortes provoca e que en algún momento o Concello de Ourense estivo pendiente desa cuestión e axudou a moitos veciños e veciñas. Eu mesmo son un deses afortunados que poido desfacerse do tabaco despois de moitísimos anos. Doña Concepción, hai que seguir insistindo e en algún momento pois volveremos á normalidade cando teñamos unha actividade cultural normal, pasen cousas que abunden na saúde dos veciños, como ter abertas as termas e outras moitas cuestións que están, porque a cidade ahora mesmo témola pechada, pois que tamén o Concello adquira estes hábitos. Pero me dá a sensación de que o seu discurso hoxe aquí cae en saco roto. Oxalá me equivoque. Moitas gracias. Gracias, Pepe Aroujo. Telmo, en representación do Grupo de Goberno. Vamos allá. Yo iba a enfadarme así, a lo Morenza, a lo Ana Morenza, como se enfadó antes, pero yo ya vengo así curado en salud. No, antes yo también me enfadaba así, quise decir. Ahora ya escucho tonterías como las que he escuchado, ya prefiero mantener la calma. Yo me he guiado mucho en materia de asuntos sociales, de política social en la anterior concejala, porque además es que es público, es decir, si he dicho que algún área de las que he asumido estaba pues, muy bien gestionada, era esta, sin ninguna duda, ¿no? Y de hecho, me gusta la propuesta que hizo de repasar o posibilitar a lo mejor un convenio con el Sergas, ¿no? Porque no solo es la que tiene más competencias en salud, sino porque es la que tiene medios técnicos, recursos humanos y económicos. A Ruth, de BNG, simplemente decirle que las prioridades de mi tiempo las determino yo. Ruth, solo faltaría que me las determinase, que me las determinaseis vosotros. Y ahora vamos con Concha, o con el PSOE, que no sé si me da la orden de que me marche. Voy a empezar por el final. Márchese usted, que es a lo mejor la que... Y si no, échenme, tienen la posibilidad de echarme. Pero desde luego no me den una orden que, vamos, porque si esperan que la cumpla, van apañadas. Sin techo. Los sin techo, es que, mire, hay que tener, y se lo digo así de claro, esperando a ver cómo justifica esto en su intervención. Hay que tener poca vergüenza para decir que no trabajamos en mi concejalía, en esta en concreto. El censo de los sin techo está hecho. Hay 11 sin techo, por cierto, solo 4 son de Orense. Lo hemos hecho en persona, además, con miembros de Protección Civil y policía local, el personal de la concejalía. Es una concejalía que, además, está excelentemente llevada por la jefa de servicio, por Maite Piñeiro, a la que debo decir que, o sea, quiero dedicarle pues, estos segundos, y que va a seguir siendo así, sí, la lleva ella, efectivamente. Si le molesta que la lleve ella, yo soy el concejal, ¿vale? De la canceira hablamos cuando quiera, pero cuando quiera, ¿vale? Faltaría más. Pero es que es curioso, déjeme ver qué tiempo me queda porque me tapa el atril, me queda un minuto, es curioso que venga dando lecciones de política de la salud alguien del PSOE. Es muy curioso y le voy a decir por qué. En España hay más de 50 políticos que le voy a decir yo qué política hicieron en materia de salud, la de vacunarse del COVID sin tener que hacerlo. ¿Saben cuántos son de su partido, doña Concha? Más de la mitad, casi 30, y solo dimitieron 5. El ministro fulminó a varios cargos de responsabilidad en defensa, en interior, pero a los políticos de su partido los dejó en el mismo sitio, aún están hoy en día. Es muy curioso que me venga dando lecciones de salud, de política sanitaria, una persona del PSOE y que encima me venga haciendo estas afirmaciones. Así que nada, nosotros ya hemos dicho que nos vamos a abstener, que nos parece mejor la propuesta de un convenio con la Xunta y nada más. Muchas gracias. Turno Partido Popular, Eugenia. Gracias de nuevo, me despisté un poquito al subir. Bueno, para finalizar, quiero hablar de lo que decía antes del proyecto de prevención de conductas adictivas y de promoción de la salud, del que forman parte muchos de los programas que decía usted, doña Concha, Escola de Pais e Nais, Vixía y todo eso. Bueno, mire, no es que no se haya hecho, es que en octubre del 19 volvimos a mandar a la Consellería, porque hay un convenio para cofinanciar estos proyectos, el programa por 3 años. Cogimos, rescatamos lo que se venía haciendo años atrás y también con doña Sofía Godoy del mismo e incorporamos cosas nuevas. Entonces, eso de que no se contempla ni se contempló, pues no es cierto, porque aquí está el programa, que es lo que se metió para la Consellería. Cierto es, doña Ruth, que en el 2020, claro que no se gastó gran parte del presupuesto que había, porque mire, este proyecto, que ahora lo voy a explicar por encima, muchas de las actividades se desarrollan en el ámbito escolar, y en el ámbito escolar, en el 20 no hubo, y en este curso 21, que ya le corresponde a don Telmo, pues tampoco se pudieron realizar allí. Hay partida presupuestaria, y al grupo de gobierno sí que le pedimos que vuelva a hacer y que ejecute el presupuesto, porque hay partida presupuestaria. No se necesita aumentar, porque hay suficiente. Hay personal y si no, que se convenie con todos los profesionales sobre los que se venía trabajando, con los que se venía trabajando. Mire, este proyecto, como decía, hace trabajo en el ámbito escolar, en el ámbito familiar y en el ámbito de la comunidad. En el ámbito escolar, población entre 5 y 15 años, tenemos Saúde na Escola, el programa Vixía, que son programas que llevan instaurados tiempo, que funcionan bien, por ejemplo, para la visión o la actitud que tienen los jóvenes ante el consumo de drogas, fomenta hábitos saludables, los conflictos que pueda haber en estas etapas, y se trabaja con los niños, con los adolescentes, con los padres y con los educadores. Y claro que lo contemplamos y claro que apostamos por este trabajo. En el ámbito familiar, Máis que un teito, tamén destinado a padres e a educadores para fomentar la autoestima, la relación de conflictos, potenciar las habilidades sociales de los adolescentes y cómo ayudar desde la familia también a estos niños y a estos adolescentes. El programa Sabes, que es un programa que a mí me encanta, porque está dirigido a mujeres en riesgo de exclusión social. Se le hacen cursos de alfabetización, se le hacen cursos de alimentación saludable, que se hacen en el aula, ese no se hace en ningún ámbito escolar, se hace en el aula de Vasco de Gama, y fue de las últimas actividades que se hicieron antes de la pandemia, por lo menos mientras yo estuve al frente. El SMAF claro que sigue funcionando y tiene un papel fundamental para ayudar a las familias a gestionar los conflictos que hay dentro del ámbito familiar, sobre todo con los adolescentes. Y creo que es un programa que habrá que potenciar, porque tiene un papel fundamental en la sociedad y con los problemas sociales de convivencia y de falta de tolerancia en la que estamos desgraciadamente viviendo hoy. Y en el ámbito de la comunidad, incorporamos en este último proyecto el factor de la intergeneracionalidad, para que sean los mayores, nuestros mayores, los que enseñen, los que convivan con los adolescentes y con los niños a tratar aspectos desde los juegos tradicionales, la comida tradicional, que aprendamos de la historia de nuestros mayores. Vamos a votar a favor de esta moción porque creemos, porque hemos preparado los proyectos y porque dejamos partida presupuestaria para poder desarrollarlos. Gracias. Nada más. Muy bien. Entonces, en esta moción, que es la 9.5, no hay enmiendas, con lo cual vamos a proceder a la votación. Votos, por favor, a favor de esta moción. Todos a favor, menos Democracia Ourensana. Votos en contra y abstención. 3 abstenciones. Bien. Me dicen que estamos en cifras de COVID de 79, hemos subido ayer, con respecto a ayer 5, teníamos 24 a 79, estamos relativamente bien en la ciudad de Orense. 79, que vienen siendo 78 por 100.000 habitantes, más o menos, 77. Y decir que se ha detectado un brote en un gimnasio. Es raro que en los gimnasios haya brotes, supongo que a lo mejor es un deporte de contacto o algo, pero realmente es raro eso. Y esperemos que no sea nada. Bueno, pues la siguiente moción, que se ataje pronto, ¿eh? La siguiente moción es el 9.6 y es una moción del Grupo Municipal del PSOE para la creación dun Consello Municipal de Multiculturalidade. Y va a defender esta moción el señor Villarino del PSOE. Cuando quiera. Sí, hola, bo día de novo. A veces un cando sube aquí e está nun foro como este, a veces ten a insoportable sensación de pérdida de tempo. Esperemos que non sexa o caso, que podamos sacar algo que realmente sexa útil máis aló destas mocións non vinculantes, como todos sabemos, e dun goberno consolidado. E aí teño que darlle a razón ao señor Telmo Ucha. Todos sabemos por quen. O que vou a falar agora é dunha moción que ten que ver coa realidade de Ourense de hoxe. Unha realidade de Ourense de hoxe que fala de dúas cuestións contrapostas. Por un lado, somos unha cidade e unha terra habitualmente de migrantes, que aínda sigue a manter un éxodo laboral para moita xente, e por outra parte somos receptores de poboación estranxeira, moito máis que en ningunha outra época. E vamos a elexir precisamente para abordar esta cuestión que temos esquecida un exemplo que se ten medio século e que ten que ver co que se fixo na localidade alemana de Braunschweig. Unha localidade que tiña no ano 71 250.000 habitantes e un 25% de poboación estranxeira, e que decidiron afrontar as friccións inevitables entre culturas actuando, creando o primeiro Consello Municipal de Estranxeiros. Dende aquela en Alemaña, estableceuse por lei que era obligatorio en todas as cidades de 20.000 habitantes e que tiñan alo menos un 5% de poboación estranxeira, crear consellos consultivos de integración que tuveran o seu papel nos ámbitos como educación, sanidade, traballo e vivenda e máis. Chegáronse a crear non só neste Länder, que era da parte norte de Alemaña, sino en distintas comunidades ou zonas autónomas, consellos de integración consultivos autonómicos, onde ademais tiñan presencia as comunidades estranxeiras en ámbitos como era a televisión ou incluso no Consello da Muller. Bueno, a filosofía de base, que nós compartimos porque nos parece a máis axeitada, é unha filosofía que dice que hai que falar coa xente que vén de fora, non falar da xente que vén de fora, é para facer algo entre todos. E ese algo entre todos ten que ver cunha realidade plural, cunha realidade diversa, que é a realidade que temos hoxe aquí en Ourense. Hoxe as cifras que nós temos de poboación estranxeira, que leva medrando dentro do 2016, polo menos de xeito continuo, pois fala de que temos unhas cifras que nos situarían no que se leva feito xa fai 50 anos no ámbito alemán. Bueno, que ocurre ahora? Pois temos esa poboación situada sobre todo na zona de Doctor Fleming, a zona do Barbaña, a zona do Couto, e precisamente nestes lugares, desde fai uns meses, os medios de comunicación son testemuña de friccións que deron lugar, por exemplo, a brotes xenófobos e racistas con comunicacións de tipo racista en forma de panfletos distribuídas en diversos lugares, ou mesmo con algo aínda peor, que foi unha agresión a un home negro de raza cubana que recibiu precisamente, perdón, de raza non, de etnia, bueno, de nacionalidade cubana, que recibiu agresión por parte de persoas racistas. Esta semente de xenofobia non pode continuar. E temos que actuar. E temos que actuar como se leva feito tamén noutras cidades de España. Aquí faise un relatorio na moción de Barcelona, León, Burgos, Almería, Albacete, Bilbao, Elxe, Alacante ou Sevilla. Pero tamén en Vigo temos un exemplo. E ese exemplo, pois, é o Consello Sectorial das Migracións, que é do ano 2008, que ten esta finalidade. É a mellor solución para acadar o maior nivel de benestar posible, así como a autonomía e integración social das persoas inmigrantes, emigrantes retornados e emigrantes non retornados. É dicir, estamos falando dun enfoque que combina emigración con inmigración, non é exactamente o que traemos para aquí, pero é un exemplo do que se está a facer na nosa realidade próxima. Para que queremos que se leve adiante este Consello? Pois para os seguintes fins: velar pola igualdade na convivencia, primar a apertura intercultural e a colaboración interinstitucional, é dicir, aquí ten que ver a Deputación, ten que ver a Xunta, ten que ver a subdelegación do Goberno, por exemplo, previr e loitar contra a discriminación, o racismo e a violencia, cooperar con todas as entidades de atención ao inmigrante, contribuir a mellorar a situación habitacional, educativa. A habitacional ten moito que ver co que pasou co COVID, por exemplo, non? E premiar a adaptación e os logros de desenvolvemento social. Bueno, chamámoslle Consello de Multiculturalidade, non de integración, porque integración supón unha relación asimétrica, donde alguén integra a outros. Nós preferimos algo máis diverso, algo máis plural, É darlle voz a estas comunidades que están na nosa cidade, que son parte da nosa realidade. E que ademais con eso se cumple o que di o artigo 92 da Constitución española, que dice: corresponde aos poderes públicos promover as condicións para que a liberdade e igualdade do individuo e dos grupos nos que se integra sexan reais e efectivas, remover os obstáculos que impidan ou dificulten seu benestar e facilitar súa participación na vida política, económica, cultural e social. Na segunda parte da miña intervención finalizarei coa exposición. Grazas. Muchísimas gracias, señor Rafael Rodríguez Villarino. Por parte de los no adscritos, que parece que solo hay un no adscrito, es Miguel Caride, que interviene en todas las intervenciones de los no adscritos. Moitas gracias. Ben, como ben acaba de dicir o expoñente desta moción, a propia Constitución española, no artículo 92, establece esa obriga dos poderes públicos para a integración da liberdade á igualdade do individuo. Pero ademais tamén, en desenrolo deste artículo, a Lei Orgánica 4/2000 de 11 de xaneiro sobre dereitos e libertades dos estranxeiros en España e a súa integración social, no seu artículo segundo ter, establece tamén a obriga dos poderes públicos de promover a plena integración dos estranxeiros na sociedade española no marco da convivencia cas identidades e culturas diversas e máis límite co respeto á Constitución e á lei. E ademais impón ás administraciones públicas incorporar como obxectivo a integración dos inmigrantes e a sociedade receptora, con carácter transversal a todas as políticas e servicios públicos, promovendo a participación económica, social, cultural e política das persoas inmigrantes nos termos previstos na Constitución e nos Estatutos de Autonomía e demás leis en condiciones de igualdad. A proposta de crear un Consello Consultivo Municipal de Multiculturas, no mesmo xeito que existe, como ben di o expoñente, noutras cidades de España, é un órgano asesor e de participación con competencia propia que pode e de dereito debería funcionar como un dos mecanismos necesarios para acadar que Ourense algunhas das obxectivos que ten el Consejo Municipal de Inmigración del Ayuntamiento de León, que no seu artigo 4 establece cales son os seus obxectivos, e entre moitos deles, para min paréceme de extremada importancia o punto C, que velar por el ejercicio de los derechos de los inmigrantes, informar de sus deberes, y el D, sensibilizar a la sociedad sobre las necesidades y aportaciones del colectivo de personas inmigrantes en nuestra sociedad. Creo que Ourense debería ter un consello como esto, por tanto vamos a votar a favor deste aspecto da moción. É unha moción ben intencionada, mais creo humildemente que parte dun erro conceptual, non? Porque vostedes falan de multiculturalidade, cando en realidade habería ou deberíamos falar de interculturalidade. E non é unha cuestión baladí, non? Porque cando falamos de multiculturalidade, estamos falando de culturas que coexisten nun mesmo espazo, pero que non necesariamente están comunicadas unhas con outras, non? En este sentido, esa diferencia ou esa convivencia de distintas culturas pode dar lugar a choques ou conflictos que nalgunhas ocasións acaba provocando que sexa unha delas a que estea nunha posición de predominio respecto da outra. E cando falamos de interculturalidade, pois estamos falando dunha sociedade aberta, imparcial, respectuosa, donde non hai unha situación de prevalencia de unha cultura respecto da outra. Por lo tanto, bueno, quero entender que vostedes se refiren á interculturalidade máis alá de que poña Consello de Multiculturalidade, non? Tal como se di na moción, Ourense non é allea aos movementos migratorios, a pesar de que nós somos históricamente terra de migrantes. Aí están os datos alarmantes do número de persoas que teñen abandonado o país nos últimos anos, non? Especialmente xente moza. Nos últimos 10 anos, un dato escalofriante, hai 216.000 galegas e galegos que emigraron, dos que 80.000 eran mozos e mozas, non? Menores de 30 anos. Un dato absolutamente arrepimente significa máis porque moitas das persoas non teñen regularizada a situación, en consecuencia non están censadas, non? Os lugares escollidos polos moradores, pola xente emigrante, están espallados ao longo da cidade aí faise un relatorio na moción, si ben a maior concentración está no barrio do Couto, na Carballeira, Mariña Mansa, no propio casco histórico, na zona aledaña do Barbaña. E isto tampouco é casual, porque a xente aséntase donde o prezo da vivenda é máis asequible, non? Polo tanto, hai unha relación directa entre os lugares de residencia destes colectivos e tamén o nivel de renda per cápita do barrio. E eu lembro que hai poucos meses nós presentábamos unha iniciativa precisamente A respecto da posta en marcha dun plan de loita contra a discriminación social e reequilibrio territorial, no que alertábamos da posibilidade de crear guetos, de evitar a proliferación de barrios marxinais e, polo tanto, de deseñar a cidade, deseñar as infraestructuras en función tamén desa situación, non? Eu son particularmente escéptico a respecto do funcionamento dos consellos neste concello. Se temos en conta a eficacia doutros que xa nin se convocan, pois, bueno, <laughs> me imagino que pouco hai que agardar. Mais, con todo, sí que recoñezo que este é un espazo para a oportunidade se non nos quedamos exclusivamente no envoltorio e creamos espazos de verdadeira interculturalidade. Mais nada nesta primeira quenda. Muchas gracias, señor Luis Seara del BNG. Y a continuación, de Ciudadanos, va a ser el señor Pepe Araujo, al que le recordemos, por favor, que esté atento a la próxima intervención para estar en el atril ya. Y lo mismo le digo a los demás partidos. Y el atril, posiblemente, si pueden, el contrario. Pepe Arujo, cuando quieras. Disculpe No, tranquilo. o retraso. Fálanos de máis de 6.220 homes e mulleres que integran a comunidade estranxeira en Ourense ahora mesmo, non? Encantoume unha frase que utilizou na súa intervención, un par de frases o señor Villarino, cando falaba de falar coa xente de ben que vén de fora, en vez de falar da xente que vén de fora. Isto é que reflexa perfectamente cara a onde pode ir a cidade, si cara a unha convivencia en armonía ou cara a outro tipo de conflictos como os que saltaron estes días nos medios de comunicación no barrio do Couto. E iso obriga a administración local pois traballar en esa cuestión de cara ao futuro, aínda que todo o que teña que ver con, por lo menos con servicios sociais, o que vou percibindo hoxe aquí no Concello de Ourense, o goberno municipal abstense, por lo tanto non lle dá importancia ningunha. Quer dicir, isto todo o que estamos a falar hoxe podémoslo guardar para outros tempos, donde realmente exista esa preocupación. Vou facer unha parte en relación co tema do sin teito, porque desde o último pleno houbo movimentos por parte do goberno municipal que basicamente foron mandar limpar algún lugar donde había persoas dormindo desde facía meses, meses e meses e meses, e había persoas que habían acumulado tal cantidad de porquería en esos espacios que houbo, bueno, que era inasumible xa que continuaran, non? E ese é o gran movimento e a gran atención que lle dan desde os servicios, desde o Concello de Ourense, desde ese goberno tan consolidado ao tema dos servicios sociais. E neste caso, pois evidentemente, don Rafael non lle va a facer nin caso, xa llo digo. Pero aínda así, é certo que si os demais nos preocupamos, en algún momento podremos artellar un mecanismo precisamente para buscar esa convivencia que é fundamental, non? E eses exemplos de outros lugares que foron antes que o territorio español, os demandantes de migración, pois en algún caso o souperon facer, en outros moitos non o souperon facer, e de aí as liortas e conflictos que hai que vemos con frecuencia en cidades como París ou na contorna de Francia, non? De que esos conflictos e esos guetos que se foron creando. As persoas que veñen para aquí, igual que o fixemos os que fomos para outro lugar, veñen coa intención de buscar unha mellor calidade de vida, buscar unha vida mellor, buscar futuro para os seus fillos, e querrán vivir con tranquilidade e o que temos é que axudar a que precisamente esas persoas atopen esa seguridade, esa convivencia regular, evidentemente, as entradas e saídas de persoas, eso non se lle escapa a ninguén, pero no caso de Ourense, nos últimos anos houbo exemplos, por exemplo, como a Asociación de Amigos de Asociación de Venezuela, non? En xeral, pois colectivos como os senegaleses, ahora hai outros colectivos tamén relacionados con máis que proveñen de Sudamérica, que xa se foron integrando na cidade, xa foron incluso promovendo eles mesmos, foron promovendo accións ou actividades, festas, encontros, precisamente para os que vivimos aquí tuviéramos contacto con eles, e eu penso que ademais o fixeron francamente ben. E por que non crear ese espacio donde podan dar a súa opinión sobre o día a día das súas vivencias en Ourense e que traballemos por unha sociedade máis integradora e evitemos esos brotes que de vez en cando, que son poucos afortunadamente, pero os chama moito a atención, eses brotes racistas que eu penso que á cidade de Ourense sóbranlle. Así que felicito. pola súa moción e anunciamos o voto a favor. Moitas gracias. Muy bien, a continuación va a hablar de democracia ourensana Armando Ojea. Gracias, alcalde. Bueno, fun tomando aquí algunhas notas, non me vou estender en cousas que xa se dixeron. Eu só vou empezar, bueno, por calquer lado, como decía aquel que cortaba o pan redondo, non? Hai unha cousa que se nos está esquecendo, creo, e é que estamos falando de inmigrantes, esquecendo que moitas das persoas que estamos metendo neste discurso naceron aquí, xa non son inmigrantes. Isto, os anos pasan rápido e moitas das persoas son tan españolas como a nós, inda que os seus pais ou avós, incluso, a veces, nalgúns casos, pois viñeran de fora. Vénseme á memoria un experimento sociolóxico que fixo un sociólogo nun colexio francés, falouse de Francia, eso que se chama a cultura hexemónica, non? Da que tamén falou o señor Luis Seara. Efectivamente, as circunstancias nas que poden convivir culturas poden ser variables, non? Unha delas é esta. Hai unha cultura hexemónica e as outras, pois bueno, tratan de buscar un oco donde vivir sin estorbar moito, cos seus ritos e coas súas costumbres. Outro é o crisol de culturas, o sea, donde o melting pot, que dicen os ingleses, donde non hai ningunha cultura predominante, pero entre todas van facendo unha mistura e vai salindo pois algo que non é ningunha delas, é un pouco todas á vez. E despois están países donde conviven diferentes culturas en condicións de igualdad, incluso diferentes idiomas, como pode ser Suiza. E falando de idioma, antes tuvemos unha moción na que falábamos da linguaxe de signos. Mire, moitas desas persoas, si nos poñemos, digamos, a recoñecer os seus dereitos hasta un extremo, precisarían que o pleno tuvese un traductor, ao mellor de árabe, de rumano, bueno, de ruso mesmo. Quer dicir que nesta cidade viven persoas que sufren discriminación polo idioma, incluso tendo nacido aquí, pero non entendendo perfectamente o español, pero que na súa casa fálase outro e a súa, digamos, estrutura mental e a súa neuralización cerebral, pois, digamos, non prioritariamente non é a do español, non? Entonces, hai máis cousas das que parece neste asunto, non? Aquí viven persoas que teñen que ir a un baño a certas horas, encerrarse, estender un basán que lle chaman no chan, orientarse hacia o oeste para rezar. Viven personas que si as invitas a comer e colles unhas patatas fritas ca man, tú non, ao mellor non o sabes, pero revólvese o estómago. A veces as diferencias entre culturas teñen cousas curiosas. Por exemplo, hai culturas nas que coller unha patata frita ca man dálles moitísimo asco e, sin embargo, collen con toda naturalidade o arroz ca man, cousa que a nós tamén nos dá un pouco de reparo. Quer dicir que a veces compartimos con xente un café, unha charla, e máis unha comida. Eu tiña pa hoxe unha cena con uns amigos chinos que finalmente foi cancelada por causas que non veñen ao caso. Quer dicir que cando empezamos a convivir con eles dámonos conta de que aquí hai unha cultura hegemónica. De feito, aquí temos dous idiomas oficiais, como saben todos vostedes, o galego e o castelán. Pero en Estados Unidos non hai idioma oficial, tamén o saben vostedes. E hai unhos grupos de dereita en Estados Unidos que están reclamando que o idioma oficial sea o inglés, algo que parece, bueno, o outro día collín un azucarillo de café destos que poñen, e puña Estados Unidos, idioma oficial inglés, non é verdad. Bueno, quero decir que a cuestión é complicada. A cuestión é complicada, en realidad estamos partindo de xeito máis ou menos consciente dunha postura un pouco de superioridade, non? Eu penso que todos os que estamos aquí pertencemos a esa cultura hexemónica, non? Que se reflexa nas mismas leis, porque as leis e as normas fanse, digamos, un pouco amparándose nos valores da cultura hexemónica. Por poñerlles un exemplo, moitas das normas, incluso dos servicios sociais, parten do suposto da nosa ordenación das relacións familiares, non? Padre, hijo, tío, sobrino. Sí. E esas relacións non son compartidas e non son entendidas. Pois por moitas outras culturas, como explicou, por exemplo, Engels naquel libro no que falaba da orixe da propiedade privada. Bueno, seguirei. Vou adiantar o voto a favor, xa para que conozcan a nosa postura, pero bueno, quedan bastantes cosas por decir nesto. De momento nada máis, gracias. Y la primera ronda la va a concluir Eugenia Díaz Abella, del Partido Popular. Uy, se me cae. Bueno, como ya dijeron todos los predecesores en la palabra, en Galicia es un colectivo de personas residentes gallegos que nacieron fuera pues muy amplio. A datos de 1 de enero, según el INE, son 113.000 residentes gallegos nacidos en el extranjero y según el Sergas, 12.000 en situación irregular y 3.000 de protección internacional. Es decir, que un 10% de los extranjeros en Galicia están en situación irregular. Y también es el colectivo más vulnerable dentro de los residentes gallegos que nacieron fuera, porque están en tierra de nadie. Y este COVID-19 aún evidenció más esa vulnerabilidad, puesto que casi todos ellos trabajan en esa economía sumergida, puesto que tienen una situación irregular. Es un problema que debemos abordar con consenso entre todos los grupos políticos, la ley de extranjería, y es una política a otro ámbito, pero que nos debe hacer reflexionar sobre una problemática muy importante en la sociedad ourensana y en la sociedad española en general. Yo creo que la convivencia en la ciudad de Ourense, como decía el proponente de la moción, es una convivencia pacífica en líneas generales en todos los colectivos y en todas las nacionalidades que viven aquí. Como políticos, también me gustaría hacer una reflexión, que tenemos que ser cuidadosos en los mensajes, que aquí lo estamos siendo, y no unirnos a lo mejor a mensajes extremistas que desde otras fuerzas políticas que aquí no están representadas están avivando ese problema de tolerancia y de convivencia que, bueno, pues, debemos descartar de esta ciudad de Orense y trabajar para erradicar esos focos. El punto de acuerdo que presenta el Partido Socialista, en el fondo estamos totalmente de acuerdo. Bueno, hay que escucharlos, hay que atenderlos, hay que ver cómo podemos mejorar la convivencia que existe hoy en esta ciudad. Lo que me chocó, y ahí coincido totalmente con Luis Seara y con el BNG, es en que ya no se está marcando ese modelo sociológico o sociocultural o sociopolítico del Consello, cuando habla de multiculturalidade. A mí, y coincido con el BNG, soy mucho más partidaria de la interculturalidade, porque implica esa interacción y ese enriquecimiento cultural de todas las poblaciones que conviven y de todas las culturas que conviven en esa ciudad. Y la mayoría de las ciudades que usted relata en su exposición de motivos apuestan más por este modelo de la interculturalidad frente a la multiculturalidad. Eso es lo que me gustaría decir y reflexionar en cuanto a la moción. Los grupos de ourensanos, de residentes ourensanos de origen extranjero, se mueven principalmente en el asociacionismo, que es la participación social. El asociacionismo es cómo canalizan ellos la participación social y con las administraciones en esta ciudad. Creo, por lo menos en la etapa al frente en la que yo estuve y anteriormente también, la relación con el Concello siempre fue fluida, se colabora, pues, en las fiestas, en el folclore, o incluso facilitándole en este caso mascarillas o coordinando un cribado rápidamente con el Sergas cuando fue necesario. Eso no quita que debemos potenciar, ayudar y ayudarles a superar esas carencias que estas asociaciones tienen. Todas demandan, pues, que no tienen un lugar donde reunirse, que carecen de equipos informáticos. Yo creo que el Concello, además de hacer ese consello municipal que se puede hacer y que vamos a votar a favor, pues debe poner recursos tanto económicos y técnicos también para ayudarles en ese asociacionismo, que es hoy el canal que tienen de difusión, de participación social, cultural y también política. No sé el tiempo que... Que me queda, bueno, voy a continuar en mi segunda intervención para no dejarla a medias de cómo se está trabajando desde el Concello con este colectivo, por lo menos en la etapa que yo estuve, creo que hoy también, porque los funcionarios y los técnicos del Departamento de Migración y Emigrantes Retornados son ejemplares en su labor. Muy bien, pues vamos ya con la segunda ronda y quien expone esta moción, señor Villarino del PSOE, cuando quiera. Bueno, quero comezar a exposición dando as grazas a todos os grupos por o apoio á moción. Home, nos queremos impor. Isto é unha realidade, nós temos contacto, e debería moita xente ter contacto con estes grupos para saber o que pasa. E o saber o que pasa é que eses focos que existen de racismo estállense a afectar. Estalle a afectar a unha xente que nunha xuntanza que tuvemos con varios grupos fai nada, foron os medios de comunicación testemuña, pois falaban de que eles veñen aquí a aportar, eles non veñen a roubar. E esa mensaxe ten que ser unha mensaxe que ten que salir deste consistorio para quitar eses prexuizos que existen socialmente que algúns grupos políticos que non están, afortunadamente, neste consistorio, siguen a transmitir. Están para aportar. Existen brotes, claro que sí, e non só os que falamos vimos na prensa. Brotes como, por exemplo, que relataba unha muller da comunidade marroquí que ir nun autobús e mandarlle aos pasaxeiros que baixara do autobús porque resulta que estaba falando no seu idioma e aquí hai que falar en español, xa non dicían nin en galego, en español. E mandaron a baixar do autobús. Eso non é estrano, porque en Londres, xente de Londres agrediron a españois precisamente por falar en español nun autobús en Londres, en vez de falar en inglés. E ese fenómeno global é un fenómeno que non podemos permitir que aconteza aquí. En esa mesma xuntanza había xente de Senegal, podemos dicir ao señor Armando, que tamén en wolof, que parece que é un idioma que el domina, pois podería tamén subtitular estes plenos, non? Para xente de Senegal e de Gambia. Pero o máis importante é que a xente que estaba falando alí da comunidade tamén, non só senegalesa, marroquí, sino tamén de Venezuela, tamén xente que viña da República Dominicana, pois todos eles falaban da súa vontade de contribuir a facer un Ourense mellor. E algunha desas persoas podería estar falando aquí con moita máis propiedade que facemos nós, porque teñen un discurso político realmente sorprendente para moitos dos que están nesta cidade que pensan que a xente que vén de fora que é unha xente que non ten recursos. Ten recursos intelectuais, moitos deles, moi elevados. Temos persoas representantes de comunidades no ámbito da medicina e noutros lugares. Deberíamos darlle o valor que merecen. É moi importante tamén ter en conta a persoas como Gustavo Rodríguez, de Chandrexa, de aquí de Ourense, que estuvo na constitución de consellos consultivos desta natureza en Alemaña, como tamén Enrique Blanco Cruz de O Barco, que axudaron a facer, fora de Ourense, en Alemaña en concreto, consellos consultivos desta natureza. Sin olvidarnos de Rogelio García Barroso, que fixo, por exemplo, a Asociación de Consellos Consultivos Estranxeiros no Land de Hesse, en outros lugares, persoas representativas de Ourense e de España que fixeron posible a integración noutros lugares. Tomémolos como exemplo e fagamos que as cousas funcionen, que funcionen, pero de verdade. Eu, de verdade, gustaríame saber si despois desta moción seremos capaces de crear ese consello que dicen que non é necesario. Como non vai ser necesario? É necesario como moitos outros que non funcionan. Pero non hai que perder a esperanza. O mellor, como dicía o señor Araújo, nun futuro goberno, cando de verdad teñamos un goberno que lle interesen estes asuntos, podemos levalo á práctica. E podemos facer dúas cousas, non facer nada ou presentar cousas inda que esperemos que non van a sair. Moitas grazas. Gracias, señor Villarino, Rafael Villarino. A continuación, por los no adscritos, el señor Caride. Moitas gracias. Bueno, é certo que a cuestión conceptual non é importante, pero sí clarexar para ter claro que é o que pretendemos aprobar. Mentras a Constitución fala de cidadanía, a Lei Orgánica 4/2000 fala de estranxeiros e fala de inmigrantes. Evidentemente, é moito máis transparente, moito máis democrático, moito máis integrador <coughs> falar de culturas, porque non estamos a falar a discriminar a xente por o seu orixen, de onde ven, por súa achega á nosa comunidade, sino que o que vai a generar é un problema de que cada cual ten unha cultura. E non comparto, Armando, o tema. chamada culturales. Por tanto, é fundamental que se cree unha comisión destas características porque, como digo, simplemente sirve para, primeiro, cumplir a normativa, a Constitución e o ordenamento xurídico, e, en segundo lugar, para facilitar a convivencia entre nós e os que veñen con outros conceptos culturais. Cando surgen conflictos como os que surgiron recentemente pois, no barrio do Couto, sería importante ter dende o Concello un organismo que pudera abordar ou afrontar estas cuestións, un organismo no que estuveran integrados xente coñecedora destes problemas, expertos, e que puderamos traballar en orden ao que finalmente é o que importa nesta cidade, unha boa relación entre todos os cidadáns, unha relación con concordia, e unha convivencia pacífica. É do que se trata, nada máis. A continuación, Luis Seara, del BNG. Ben, aquí fíxose referencia, vouno decir claramente, a Vox, sin dicilo, non? Por parte do Partido Popular, eu quero lles lembrar que vostedes gobernan con eles en moitos lugares, non? Dice, y vosotros con Bildu, dijo el señor. Sí, el nós señor gobernamos con Bildu en Ah, vale. Que dice señor Non sabía que Bildu se presentara nos concellos do país, pero bueno, Se refiere a agradézolle Europa, porque se refiere a Europa, ¿no? Agradézolle que me aclarara esta cuestión. Digo porque está moi ben eso de decir, pero despois hai que predicar co exemplo. Mire, Ourense, e por certo tamén, señor Armando, que vostede, como bo políglota que é, millóns de persoas. E segue a ser, a pesares de episodios de racismo como os que aquí se relatan, vividos nas últimas semanas no barrio do Couto. Estas manifestacións xenófobas son intolerables e creo que faríamos mal si pensáramos que este é simplemente un episodio illado ou desagradable. Eu creo que cometeríamos un erro, non? E a min o que me resulta sorprendente é que en esta situación o Concello non movera nin un só dedo, non movera ficha, tan pronto como se detectaron as ameazas, non? Porque ademais podía facelo, o alcalde tiña competencias para ter convocado, bueno, o comité de seguridade e non o fixo, non? E tamén quero dicir, en descargo do Concello, que me pareceu sorprendente a convocatoria que se fai desde a subdelegación, porque se fai unha reunión cos colectivos afectados, pero alí non está representado nin o Concello e tampouco estaba a policía local, que me parece que ademais, como policía que está no territorio pegada á realidade do que está a acontecer en Ourense, probablemente sería de moito interés, non? Que este Consello que se propón só teña competencias consultivas e de asesoramento, desde o meu punto de vista, espero que non sexa así, podería acabar provocando que fora ineficaz no obxectivo que se persegue, non? Hai que avanzar de xeito efectivo e real coa posta en marcha de actuacións que vayan na liña de por liñas de financiamento específico para pór en marcha servizos específicos para estas persoas. A través de proxectos de mediación comunitaria para poder xestionar os posibles conflictos desde a interculturalidade e de xeito transversal. Esta non é unha cuestión que lle competa exclusivamente á concellería de turno, non? Eu penso que a moción que, por suposto, vamos a aprobar é unha moción, pois, insisto, ben intencionada. Creemos que se poden facer moitas cousas de distintos ámbitos. Fíxese, por exemplo, algo que vostedes están a cuestionar, como é a existencia da propia Universidade Popular. Imagínense, por exemplo, o que se podría facer para esta xente a través deste instrumento no que participan centos e milleiros de persoas, non? Por lo tanto, grazas pola iniciativa, creo que é unha boa iniciativa, cos matices que nos acabamos de pór enriba da mesa, mais en todo caso ímola apoiar sin ningunha obxección. Bien, señor del BNG, Luis Seara, que ha hablado, y a continuación no va a hablar en este turno Pepe Araujo, y a continuación Armando Ojea por Democracia Ourensana. Armando, cuando quieras. Gracias, alcalde. Bueno, o tema do Consello, eu vou empezar, aínda que hai moi poquiño tempo, recordándolles un episodio que pasou en Estados Unidos, que seguramente lembran no ano 93. Unhas persoas de raza blanca, por simplificar, Mataron, déronlle unha paliza a unha persoa, pois, como se dice alí, de orixen afroamericana, non? E matárono. Montouse un escándalo, creo lembrar que se chamaba Stephen Lawrence, porque foi, non sei se vostedes recordan, pois fora un escándalo a nivel mundial, non? Mataran aquela persoa, montouse pois, un lío a nivel de todo o país dos Estados Unidos, e empezaron a montarse unhas comisións de investigacións, porque politizouse moito o tema, empezaron a montar consellos, comisións de non sei que, de non sei cuánto, e ao final non colleron os responsables. E a policía profesional, queixouse de que o non ter deixado traballar, digamos, neste caso os técnicos, que son a policía, e facer unhas investigacións e a ver tal, pois queixábase de que non lles deixaran a iniciativa á policía de traballar discretamente e que eso foron a causa de que se escaparan e que aínda hoxe pois sigan sin castigar e sin atopar esas persoas, non? Véuseme á cabeza porque, a ver, outra xente dixo que, inda que non se colleran aos asesinos, pois que se creou un caldo de cultivo social e que se abriu un debate e que eso, pois, en última instancia, redundou pois, na mellora das condicións desas persoas discriminadas, non? O sea, un debate interesante, non? Entonces, o Consello, que tamén xa dicen que podía chamarse de outra maneira, etcétera, etcétera. Vamos a votar a favor tamén polo que se dixo, pola boa intención. Particularmente pensamos que hai que incrementar o aspecto técnico da cuestión, porque isto da interculturalidade non é fácil de abordar por calquera persoa. Deben ser expertos, antropólogos. Nos Estados Unidos tiña aquel antropólogo Edward T. Hall, aquel que escribiu La dimensión oculta, que mandaba cando o exército americano tomaba posicións en outros países ou cando empresas se puñan en outros países, pois, claro, pa evitar ou pa minimizar o choque cultural mandaba expertos como ese. Ao mellor fan falta expertos como eso técnicos. Non quere dicir que tamén desde o ámbito político pois podamos crear un órgano como este, pero fundamentalmente vainos facer falta persoas expertas na antropoloxía, na socioloxía, porque a veces que con esta clase de órganos políticos pasa o que pasou en Estados Unidos, como dicía antes, co aquel caso do ano 93, en que por politizar a cousa escaparon, según os análisis, según moitos analistas, os asesinos, non? Temos que empezar a coñecer esas culturas desas persoas que viven aquí, que xa naceron aquí. Eu cada primeiro de maio, perdón, cada primeiro de marzo fago cóllense un cordonciño blanco e un roxo e fanse unha especie de pulseras ou de cousas que se colgan, porque os rumanos o primeiro de marzo fan, pois, chámase un martisor, pódeno comprobar, é moi fácil, con color blanco e con color roxo. Ustedes teñen algún amigo, algún veciño, algún camarero que conocen que é de orixen rumano e lle regala eso que se fai con dous fíos e xa hai unha apertura. Ai, vostede conoce a cultura do meu país. Xa hai unha maneira de abrirse. Xa non digo, pois, aprender polo menos a dicir bos días, boas tardes, como estás, pois ao mellor en algúns dos moitos, nas moitas lenguas. Por certo, señor Seara, o suajili, polo menos desde o punto de vista fonético, élle moi fácil, porque ten practicamente a mesma fonética que o español. Cando se di hakuna matata é hakuna matata, non é hakuna matata, no, hakuna matata que decía aquela película. Por facer o chiste. Vamos a votar a favor, pero vamos a votar a favor tamén coas mismas resquemores que tamén dixo o señor Seara, estas comisións, estes organismos deben estar respaldados por algo máis técnico e algo máis profesional. Pero bueno, votamos pola intención, entonces votamos a favor. Nada máis, gracias. Bien, bueno, hakuna matata, que como todos ustedes saben, por supuesto, significa no hay problema. Eu suajili. Eso. Bueno, pues vamos ya con el siguiente, que sería en este caso, para concluir el debate y luego pasar a la votación, Eugenia Díaz Abella, del Partido Popular. Gracias de nuevo. Luis, pues fui yo y claro que no estoy. de acuerdo con esa política de llamamiento contra la gente inmigrante que hace Vox, y lo digo públicamente y no tengo que esconder nada. Pero bueno, hablar de pactos con radicales y con extremistas, pues aquí seguramente los grupos, también, los demás grupos también tienen que callarse, porque en otras comunidades o ir al Parlamento Europeo conjuntamente con grupos muy radicales y muy bélicos o violentos o como eso, pues todos podemos hablar largo y tendido. Pero no es el caso, no quiero desviar la atención en esto. Por supuesto que todo el colectivo de personas, de residentes de origen extranjero, no vienen a robar, vienen a aportar en ámbito cultural, como lo podemos ver en todas sus manifestaciones culturales y folclóricas, en el aspecto económico, porque muchas veces desempeñan trabajos que son necesarios y que hay otra población que no los quiere hacer. También pueden aportar formación, como usted dice, porque muchos tienen un nivel académico elevadísimo. Lo que habrá que reclamarle es al Gobierno central, como hace el presidente Feijóo, que agilice los trámites para homologar esos títulos y que puedan desempeñar aquí la formación y enriquecer con sus conocimientos a la población gallega, ourensana y española. El Concello de Ourense, más allá de poder hacer un consello municipal de emigración, ya tiene el programa de emigrantes, emigrantes retornados y poblaciones de este tipo, de la que se favorece la regularización y la integración de estos colectivos en la sociedad. Se le ofrece pues desde un asesoramiento jurídico, sociolaboral, educativo. A los adultos, por ejemplo, pues se les facilita ayuda en la clase teórica del carnet de conducir. Para aquellos que quieren solicitar su nacionalidad, pues todos los conocimientos constitucionales y socioculturales que les exige ese examen se le da en el aula de la cárcel de la Corona por el psicopedagogo, por Mohamed. Son programas de tradición, de muchos años de desarrollo y que por la población a la que va dirigida son altamente valorados. También hay una trabajadora social que le ayuda en todos en estos trámites. Es decir, no es que no se haya hecho nada en el Concello de Ourense hasta que se constituya el Consello Municipal, que debe ser operativo, como decían mis antecesores, no quedarse en hacer un reglamento de dilucidar de lo divino y de lo humano, sino que tiene que ser práctico. El principal problema que se nos puede presentar es la convivencia, y ahí como sociedad cada uno de nosotros también tenemos que colaborar con la tolerancia. Tolerancia que debemos hacer en nuestros hogares, con la educación, porque no vamos a pedir que ese consello acabe con esos problemas de convivencia que hay en los barrios. Necesita abordar este problema de una manera mucho más profunda y empieza en cada uno de ellos. No me quiero extender, simplemente vamos a aprobar esta moción por el fondo, aunque, como ya dije antes, me gustaría más el camino de la interculturalidad, la interacción entre las culturas para hacer una sociedad mucho más enriquecida. Nada más y muchísimas gracias. Y nos procedemos a votar esta moción, que donde no hay ninguna enmienda, con lo cual votamos a pelo. ¿Votos a favor? Hay unanimidad de los presentes. Bueno, me decía antes el señor Luis Seara que se estaba grabando un programa y efectivamente vinieron a hacer unas preguntas los de la televisión de La Sexta y me dijeron, disculpe por molestarle en algo tan importante que están haciendo dentro. Y le dije, bueno, las mociones no son vinculantes. No, no lo entendió muy bien, ¿eh? Lo entendieron muy bien. Bueno, pues ahora vamos, nos quedan 7 mociones y la siguiente moción es la 9.7 y sería unha moción del Grupo Municipal do Partido Popular para solicitar ao Ministerio de Transporte, Mobilidade e Agenda Urbana a instalación dun centro de emprego digital de Renfe na cidade de Ourense. Esta moción tiene enmiendas y estas enmiendas que se presentan son una enmienda del PSOE y es de sustitución, no de adición. Va a defender esta moción el señor Jorge Pumar, del Partido Popular. Jorge, cuando quieras. Muy bien. Bueno, buenos días a todas y a todos. En calidad de concejal del Partido Popular traemos esta iniciativa, esta moción, que independientemente que sea vinculante o no sea vinculante, entiendo que es el momento de poder traer esta iniciativa a esta sesión plenaria, ¿no? Y me explico porque yo creo que es un proyecto importante para la ciudad de Ourense, es una iniciativa importante para la ciudad de Ourense y ya digo aquí que la enmienda del Partido Socialista la vamos a aceptar íntegramente porque voy a hablar ahora mismo como ciudadano de Ourense. Vamos a defender lo que es la ciudad de Ourense, los proyectos estratégicos para la ciudad de Ourense por encima de las siglas. Estamos hablando de que el Gobierno de España, haciendo un estudio exhaustivo estas últimas semanas, nos dimos de cuenta que estaba abriendo centros tecnológicos por toda España sin ningún tipo de transparencia, sin ningún tipo de concurrencia competitiva, y nos dimos cuenta por qué Ourense no, por qué Galicia no. Y este es el tema, ¿no? Nosotros en este momento vemos que hay un plan estratégico de la empresa pública de Renfe, que es una empresa pública de todos, donde han decidido externalizar los servicios tecnológicos que tiene Renfe en Madrid, y el Gobierno de España, para cumplir todo lo que es el reto demográfico, también acuerda que esos servicios se descentralicen en ciudades pequeñas como Ourense. Vemos que ciudades como Linares, ciudades como que demandar, y pido el apoyo de todos los grupos políticos que formamos parte de esta corporación, y lo que digo es que a mayores de que cumplimos todos los requisitos, al igual que estas ciudades, cumplimos todo el envejecimiento poblacional, la cuota, la tasa de desempleo, cumplimos los mismos requisitos, tenemos un plus a mayores. Tenemos un plus a mayores mucho más importante que todas estas ciudades, que es Ourense tiene cultura ferroviaria. Ourense tiene cultura ferroviaria que va a ser la entrada del AVE a Galicia y sobre todo por el barrio del Puente. Por el barrio del Puente que, como sabéis, muchas familias vivían y viven del sector ferroviario. Y a mayores de la generación de empleo que va a suponer, y pido por favor el apoyo, que podría suponer este centro en Ourense, habría dos aspectos muy importantes. Primero, la generación de empleo y segundo, gente de Ourense que está, por suerte o por desgracia, que tuvo que emigrar a otras ciudades a trabajar en empresa pública como puede ser en Renfe o en Adif, que pueden volver a Ourense, pueden volver a estar con su familia. Y al mismo tiempo, también, como bien saben ustedes, hay mucha infraestructura vacía de Adif y de Renfe en Ourense. Solo hace falta ir a la zona de Peliquín o ir a la estación de San Francisco o ir a la parte de atrás de la estación del tren, que hay edificios, naves vacías. Es decir, tenemos todos los componentes, cumplimos todos los requisitos. Pido altura de miras y pido, por favor, que en este caso el Partido Socialista, que están gobernando a día de hoy en Madrid, que reclamen esto para Ourense, porque estamos hablando de generación de empleo y, sobre todo, que Ourense no esté olvidada. Muchas gracias. Muy bien. A continuación va a hablar Miguel Caride, que parece el único no adscrito. Y 2 minutos después de esta moción del Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, escuitei algo que me gustou moito escuitar aquí, e é cando o compañeiro o concelleiro señor Jorge Pumar dice que falaba como cidadán sin diferencias partidistas. Ogallá que iso se faga en o 100% dos asuntos políticos desta cidade. Ben, dito eso, pouco hai que añadir a unha moción moi ben ideada, moi razonada, moi ben estruturada, moi ben exposta, e, por suposto, o meu voto e os dos compañeiros vai ser que sí, todo o que sea promover o desenrolo económico da nosa cidade, benvido. E, además, ten absolutamente razón o propoñente, porque, evidentemente, Ourense ten unha trazas ideais, incluso por poboación, e dentro do programa de fixación de poboación e de loita contra a despoboación, no reto demográfico, é un dos lugares ideais. para establecer esos servicios tecnolóxicos de Adif e de Renfe. O único que queda é que non só o aprobemos aquí, sino que ademais exixamos aos gobernos centrais e tamén ao goberno autonómico o apoio necesario para que isto sexa unha realidad e crear esos postos de traballo que tanto precisamos nesta cidade. Muy bien, pues a continuación va a hablar Luis Seara del BNG. Grazas novamente. Señor Pumar, falou con certa solemnidade, parecía máis o candidato do Partido Popular que concelleiro. Di que fala como cidadán, pero eu aquí vexo Grupo Municipal Partido Popular. O sea, esta é unha moción do Partido Popular, vostede vén aquí a falar como cidadán, por certo, redactada en perfecto español, non? Digo, me imagino que será para que non quede ningunha dúbida do que pon a moción, porque isto entendémolo absolutamente todos. Ao mellor en galego igual había algunha dúbida, non? De todos modos, feita esta digresión, anunciamos o noso voto favorable. Tamén vamos a votar a favor da emenda. Porque calquera medida, por pequena que sexa, e que supoña discriminación positiva para Ourense, vai contar sempre co noso apoio. Esta cuestión que vostedes plantexan hai que enmarcala na estratexia do Goberno a través do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana, do Ministerio para a Transición Ecolóxica e o Reto Demográfico, de desenvolver proxectos que permitan a deslocalización de centros de referencia da administración pública, unha das medidas, por certo, contempladas nese plan de recuperación, non? 130 medidas fronte ao repto demográfico que aposta por chegar á administración pública e zonas en risco demográfico a través de accións como a deslocalización territorial de parte dos seus centros. Mais eso está moi ben na letra, pero como acontece casi sempre, independentemente de quen goberne no Estado, Ourense é o gran esquecido. Hoxe falamos de crear emprego, mais as políticas aplicadas por Partido Popular e Partido Socialista teñen ido na liña contraria. Coa liberalización, é dicir, coa privatización do sector ferroviario, estase a vivir unha nova vaga de destrución de postos de traballo no sector operativo directo. Estou a referirme a maquinistas, comerciais, talleres... E non só no Estado, a Xunta tamén ten demostrado ao longo desta década o escaso interese e desprezo por esta provincia. Falan de repto demográfico e a combinación de despoboación e avellentamento que ten a provincia de Ourense nunha crise demográfica de tal dimensión que pon en perigo o seu futuro, pois me parece que queda absolutamente á marxe. E isto non se soluciona con declaracións de intencións, senón con recursos, porque agora temos unha oportunidade histórica a través dos fondos europeos de recuperación Next Generation. O plan estatal fronte ao reto demográfico cun orzamento de 10.000 millóns de euros, 10.000 millóns de euros, non menciona Ourense, pese a que lidera o ranking de perda de poboación no Estado español desde hai máis dun século. Ourense non e Galiza tampouco, pese a que somos a segunda comunidade con maior índice de avellentamento ao que se suma a perda continuada de poboación. Vou apuntar só dous datos que falan por si sós e que son elocuentes. O índice de avellentamento do conxunto do Estado é do 126%. O de Ourense, o 301%, casi o triplo. Na Galiza hai máis de 4.000 núcleos de poboación abandonados. O BNG leva insistindo na importancia de que Galiza teña unha estratexia útil e eficaz no debate dos fondos europeos, con proxectos dirixidos a modernizar o sistema productivo, as pequenas e medianas empresas e a todos os sectores máis impactados pola crise. E na distribución deses fondos, Ourense debe ter un peso específico e propio. E debe ser o centro neurálxico ferroviario de Galiza, por suposto que sí. Si somos o que lle chaman a estación Empalme é por algo. Pero non só xeográficamente, tamén en materia de postos de traballo e emprego cualificado. Na actualidade, na cidade temos o centro de xestión de Renfe, onde se fai a xestión operacional dos trens de media distancia, van na dirección contraria. Hai poucos meses viamos unha convocatoria de folga de maquinistas por falta de persoal, especialmente en Ourense. Existe unha grave falta de persoal que foi en descenso durante os últimos anos, situación que se agravou desde finais de 2018. Continuarei na segunda quenda. Muy bien, muchas gracias. Y a continuación, por favor, Ciudadanos no va a hacer uso de este turno, con lo cual va a ser ahora Telmo Ucha, de Democracia Ourensana, quien intervenga por el grupo de gobierno. Gracias, alcalde. Ciudadano ahora se quedó solo y el pobre no da preparado mociones. Después los que no trabajamos somos el grupo de gobierno, consolidado grupo de gobierno. Nada, simplemente decir que vamos a apoyar esta que vamos a apoyar esta moción, todo lo que venga para Ourense, bienvenido sea. Y nada, poco más que eso. Lo que pasa es que en materia de transporte, realmente las cosas que se solicitan no las logramos, no sé por qué. Ya cuando gobernaba el Partido Popular, y no es una hostia, Ana, lo digo con todo el aprecio, es decir, se publicaba en sus redes, en las redes del Partido Popular, el 15 de mayo de 2015, impulsaremos definitivamente a implantación do transporte metropolitano coa colaboración coa Xunta de Galicia e os concellos limítrofes. Para ello xa estamos de acordo todos os alcaldes implicados. Eso quedou en nada. Gobernando en ayuntamiento, en Xunta y en el Estado, o sea, en las tres administraciones el Partido Popular. Ahora, esta propuesta que traen y que van a aceptar, ojalá salga, pero dá que pensar que non somos capaces de sacar en materia de transporte nada para Ourense e nada para Galicia. A ver si a lo mejor que gobierne en Madrid una opción diferente, a lo mejor nos lo facilita. Pero bueno, da que pensar que va a ser complicado, ¿vale? Nada más, muchas gracias. Muy bien. Lo bueno si breve, dos veces bueno. Y ahora será el señor Wilson Jones, del Partido Socialista, quien concluya la primera ronda. Gracias, bo día. Na moción que trae o Partido Popular neste pleno subxace un problema de todos coñecido, non? Que é o despoboamento do territorio español e a necesidade da loita contra o abandono rural. Un problema que atinxe a todo o Estado español, que afecta aínda máis a Galicia, que dentro de Galicia abrangue máis a zona interior que a zona costeira, e dentro da zona interior Ourense, evidentemente, sempre sae perdendo. Por eso, nós, todos os puntos dos razonamentos que vostede fai na moción, estamos de acordo con eles, no sentido de que esas opcións que está manexando a empresa pública Renfe sería unha moi boa idea para Ourense. Unha estrategia que se marca efectivamente, como xa se dixo, nun plan do Goberno central que precisamente quere loitar contra o despoboamento da población, afrontar o reto demográfico con esas 130 medidas aprobadas no Consello de Ministros, incluindo empresas públicas como Renfe, dentro das cales está esta estrategia de descentralización daqueles servizos que se poden descentralizar, como son efectivamente os servizos digitais. Pero falou o señor Pumar, bueno, tiña pensado xustificar a nosa emenda, xa lle adianto que se acepta, ya se o agradezco de antemano, despois incidirei un poquiño máis en por qué metemos esa emenda de sustitución, porque entendemos que hai que requerir a Xunta tamén para que traballe en prol destos temas, pero vostede decía que a ver si nós que gobernamos en Madrid fagáramos forza. Mire, vostede fala de 5 poboaciones, o alcalde de Teruel é do Partido Popular. alcaldesa de Teruel, mellor dito, o alcalde de Linares é de Ciudadanos. Eles conseguiron eso. Saben por qué? Porque eses alcaldes e alcaldesa saíron da cadeira, levantáronse e foron asunto de ao goberno central e ao de Renfe e dixeron aquí estamos. O goberno central aproba un plan estratéxico, Renfe tamén, pero non van a facer co dedo co territorio español, aquí non, aquí non. Ten que ser as corporacións locales xunto coas diputacións provinciales e tamén as diputacións autonómicas, perdón, as comunidades autonómicas, a que fagan o primeiro paso. Repito, esas poboaciones, algunhas están gobernadas por partido de vostede e tamén por Ciudadanos, e conseguiron eso en Madrid. Por qué? Porque se levantaron e hai que levantar o cubo, disculpe a expresión, da cadeira, alcalde, e moverse. Decía Caridi tamén que, bueno, que temos que hacer forza. Home, lembro cando nós en agosto fomos a Adif a tentar dende oposición que se modificase o tema do AVE e puxérono a parir. Que como facemos, que éramos unos desleais. Fagan vostede que están gobernando. Señor Ucha, ese discurso derrotista, pois entón pouco temos que hacer. Non, aquí non conseguimos nada, pero se son vostedes os que están gobernando, repito, ten que ser vostedes os que levanten o corpo da cadeira e cheguen a Madrid e cheguen alí. León A León acaban de rexeitarlle este proxecto. León está perto de aquí. Vayámonos alí a Madrid. A mellor estamos a tempo de conseguir isto, pero se non, non facemos nada. Eles non van a vir aquí, eles fan unha estratexia xeral e son despois os concellos, as diputacións e as comunidades autónomas as que teñen que levar a iniciativa, presentar os proxectos e dicir Ourense necesita isto. Nada máis na primeira quenda. Gracias. Bueno, señor Wilson, antes tamén, además Wilson, e tamén antes lo dijo tamén referente, creo que Pepe Araujo, de que realmente o alcalde ten que moverse para conseguir cousas supramunicipales fora de aquí, non? Realmente nós o que podemos facer é pedir citas primeiro para que nos reciban, que atendan as nosas demandas. Entonces, mire, eu teño pedido unha cita co señor Feijóo, presidente da Xunta, fai meses e non hai respuesta, ni hai ni se le espera. O mismo fixemos con algún ministro e cero. Algún con algún director general del Estado español y cero. Entonces yo lo que puedo hacer es o una acampada, me pongo en Madrid allí hago una acampada o hago una marcha, ¿vale? Pero entonces dirían que soy un friki. Entonces yo no puedo hacer más que realmente que primero pedir cita y luego hablar con ellos. No le voy a saltar ahí ahí en el gimnasio. Entonces, yo entiendo que si estas personas no me reciben, es lo que están haciendo es una discriminación con Orense, porque ustedes dirán, no, es que no, si no fuera nosotros nos recibirían. Bueno, entonces esas personas del Partido Popular o del Partido Socialista son tremendamente parciales, no son justos, luego la culpa es de ellos. Pero voy a decir otro dato. Aquí gobernó el PP y aquí el PSOE, y en España gobernaba el PP y el PSOE, tanto en Madrid como en Santiago, y Orense siempre fue la cenicienta. Así que no vengan ustedes con rollos de que algo cambiaría si estuvieran ustedes de alcalde. Por desgracia non cambia nada, que este eu, que este outro. Orense siempre la discriminada. Y creo que la única diferencia, solamente empezaríamos a ser distintos si copiamos realmente el ejemplo que ya nos están indicando cómo ha sido en los últimos años Cataluña y el País Vasco, en el sentido egoísta de que ellos defienden lo suyo y se presentan a las elecciones estatales con partidos del territorio. En ese caso es tremendamente injusto porque están pidiendo más dinero para quien más tiene. Nosotros sí que sería justo presentarnos con un partido de Orense porque pedimos dinero para quien no tiene, para los pobres. Entonces, en el caso de Galicia, Orense sería justo, en el caso del País Vasco y Cataluña no es justo, porque son los más ricos y encima los que más piden. Bueno, pues vamos ya con el segundo turno, por favor, y en este caso volverá a ser, obviamente, el señor Jorge Pumar, del Partido Popular, quien en este segundo turno nos defienda una vez más su moción y replique a las respuestas anteriores. Bueno, señor alcalde, lo que le quiero comentar es que en el punto de la, un punto, el último punto de la moción, solicitamos que esta corporación, si es aprobada esta moción, pues que el ayuntamiento, en este caso, hablaba aquí del Gobierno de España, que discriminación total contra Ourense, pero si ustedes apoyaron el Gobierno de España, si ustedes hicieron presidente a Pedro Sánchez, no sé a qué viene esto. Está criticando algo que ustedes hicieron en Madrid. Por favor, dejémonos de estas liortas y pensemos en el presente y pensemos en el futuro. El presente es que estamos viendo que otras ciudades están teniendo estos centros. Wilson, transparencia cero, ¿eh? Transparencia cero en estos centros. Usted entra en la página web del Ministerio y no hay cómo se distribuyen estos centros, ¿eh? Para nada, para nada. Ni concurrencia competitiva, ni nada. Esto es decisión unilateral de presentar un proyecto firme, de presentar una iniciativa, y es lo que estoy pidiendo aquí en este pleno, que presentemos una iniciativa que Ourense no puede quedar atrás. Nada más. Y es lo que pido. Y luego cuando hablo de inversión, 50% Xunta de Galicia, 50% Diputación de Ourense. Este centro crearía sinergias con este centro de formación profesional, con el campus de Ourense, con la Facultad de Informática y con el nuevo centro que va a haber de robótica y de la inteligencia artificial en Ourense. Por favor, no miremos el tema ideológico, miremos la ciudad. Y si esto es aprobado, le pido al señor alcalde que, por favor, ejerza como alcalde y demande con una carta diciendo que todos los grupos políticos de la sesión plenaria del Ayuntamiento de Ourense están a favor y que reclamamos esto para Ourense. Muchas gracias. Muy bien. Nos pide usted duplicidad de funciones, pero hay problema en hacerlo. Bueno, siguiente turno, por favor. No va a hacer uso del turno los no adscritos y Luis Seara sí que lo va a hacer por el BNG. Señor Pumar, nós provocamos ou axudamos na investidura do actual presidente do goberno, pero nós non damos cheques en branco, eh? Desde logo, si o PSOE pensa que nós lle vamos a dar un cheque en branco ou lle vamos a pór alfombra vermella, xa lle digo que van aviados, non? E denunciaremos todo aquelo que sexa discriminatorio para Ourense e abusivo. E, por exemplo, ahora ca subida da luz, por suposto, denunciarémolo onde faga falta, non? Unha das poucas cousas sensatas que dixo o alcalde desde que eu o coñezo é que hai que apostar por forzas políticas propias, non? Sen dependencias nin ataduras, que teñan o centro de gravedade aquí no país, porque esa é a única maneira de que Galiza, Ourense, non sexa discriminada, non? E hai unha cousa que efectivamente se chama discriminación positiva, independentemente de que el poda ir a Madrid o reciban ou non, home, cando se deseñan as políticas a nivel estatal, deberían de ter en conta cal é a realidade dos distintos territorios, non? Porque o que sí se leva producido desde hai moito tempo, primeiro co Partido Popular e agora de algunha maneira co PSOE, é continuar nesa folla de ruta calculada de desmantelamento da rede ferroviaria interna do país, non? E hai unhos datos que son demoledores, máis alá de que agora pidamos un centro de emprego digital que vai xerar, pois, vostedes din, en torno a 100 empregos, bueno, todo eso está perfecto, nós evidentemente xa dixemos que sí, pero voulle dar un par de datos, señor Pumar, que seguramente ao mellor xa coñece, pero que son, creo que, clarificadores, non? Desto que acabo de dicir anteriormente. Desde 2019 canceláronse máis de 130 trens por falla de persoal nas liñas entre Ourense, Lugo, Santiago, Vigo. Cada ano suspéndense máis de 60 trens porque non hai maquinistas. E isto está pasando agora, precisamente, pese ao recorte de liñas. E sabemos que esta é a razón última de que moitos trens non se recuperen, porque se mañá todos volvéramos á normalidade anterior á pandemia, non habería capacidade para restaurar as liñas por falta de persoal. Galiza necesita recuperar o seu cadro, e cando digo, perdón, digo incrementar o seu cadro de persoal de maquinistas en cando menos 21 prazas, das que cando menos 12 sería necesario localizar en Ourense. Centro de emprego digital, sí, pero desde logo non permitamos que sigan desmantelando e precarizando o emprego en Renfe e en Adif e cando menos pois volvamos a esa situación anterior a este plan de racionalización da rede ferroviaria que o que foi simplemente a descapitalización e a folla de ruta calculada para desmantelar un servizo tan importante para o noso país. Mais nada, moitas grazas. Sí. Por favor, señor Araújo. De Ciudadanos a continuación, cuando quiera. Gracias, señor alcalde. Antes de nada, quería preguntarlle con Chicote ben. Muy bien. Sí, non a liou, non fixo nada así. Muy bien, dejé quedar Ourense muy bien. Perfecto, me alegro. Me alegro. Ben, con respecto á moción que plantexa aquí, que presenta hoxe don Jorge Pumar, nada que decir, evidentemente, demandar para o noso terreno. Falábamos do convenio coa Confederación Hidrográfica en relación co saneamento de Velle e coa senda de Outariz, e que tocou despois don Wilson Jones en relación como interactúa este goberno municipal coas outras administracións, e que veo a remarcar o señor Pumar, non? E é que ahora mesmo a realidade que temos é que temos un concello que non interactúa cas outras administracións. Polo tanto, nin nesta nin ningunha outra cuestión van a pasar cuestións positivas para Ourense. Cando o alcalde utiliza o argumento de que no pasado tampouco pasaron grandes cousas, hai parte dese argumento que se lle pode comprar, porque é certo que unha provincia como Ourense nunca foi a gran beneficiada de estratexias do Estado en ningunha materia, non? Pero o certo é que nunca se nos dio unha circunstancia na que un presidente da Xunta ou un ministro non contestara ou non recibira ou non fixera xestións para atender ao alcalde de un municipio, non? E iso é unha cuestión que nos deberíamos facer mirar e que é de máxima gravidade, porque ao marxe das particularidades deste alcalde que todos coñecemos, Sigue ahora mesmo, mentras vostedes, señores do Partido Socialista e señores do Partido Popular, o permitan, sigue sendo o alcalde da cidade. Polo tanto, non deberían vostedes facer estas estratexias de bloquear, porque eu entendo que é unha estratexia política, de bloquear ou de asfixiar ao alcalde da cidade. Esta cuestión é unha práctica que, por o que se ve, van a utilizar de aquí en adiante con moita naturalidade, pois para conseguir asfixiar a este goberno, non? E a min esa parte sí me preocupa, porque realmente están xogando cos intereses de todos. Eu son partidario de alinearme do lado do alcalde da cidade nas cousas importantes da cidade, ao marxe de que eu, desde logo, non comparto para nada nin a súa forma de ser, nin a súa política, nin a súa forma de interactuar cos veciños, nin de interactuar connosco, nin de interactuar cos funcionarios. Non comparto nada desta forma de ser de don Gonzalo Pérez Jácome, pero realmente é unha cuestión como esta ou en cualquier outra cuestión, de verdade, Partido Socialista e Partido Popular deberíanse facer mirar si vostedes están bloqueando a cidade de Ourense, porque o que están ahora mesmo, o que acaba de decir o alcalde, é que ten pedidas unha serie de citas cunha serie de administracións e non o están a recibir. E eso, cuidado, que non están vostedes traballando en contra de Jácome, están traballando en contra de Ourense. Por lo demais, en canto á moción, aos puntos concretos da moción, non temos nada que decir, evidentemente, non pode ser de outra maneira, temos que estar de acordo. Moitas gracias. Muy bien. Muchísimas gracias. Y nada más. Ahora a continuación será Telmo. No, Telmo no. Telmo no interviene, con lo cual ya concluye aquí el debate, porque el último turno será para el señor Wilson Jones, haciendo ya el remate final. Gracias de novo. Bueno, agradecemos ao Grupo Municipal Socialista o apoio á emenda de sustitución. Unha emenda de sustitución que plantexamos porque realmente, si estamos a falar de promoción de emprego, de fixación de poboación e de loita contra o despoboamento do entorno rural, as competencias nestas materias téñenas a Xunta de Galicia. Absolutamente todas. Xa só hai que ler o artigo 30 do Estatuto para recoñecer que é a Xunta de Galicia a que ten que fomentar políticas activas de emprego e, ademais, pon un dos seus apartados en aquelas zoas ou comarcas deprimidas ou en crise. Por tanto, nós plantexamos nesa emenda que temos que instar a Xunta de Galicia para que promova tamén vostedes, señores del Partido Popular, por certo, aprobaron recentemente no Parlamento de Galego a Lei 521 de 2 de febreiro, unha lei que aprobaron sen consenso, de impulso demográfico, cheo de moitas vaguedades, pero que en todos os casos, nos seus artigos tamén falan de promover políticas activas de empleo naquelas comarcas que están en crise. Por tanto, o que lle estamos pedindo con esta emenda de sustitución é que fagan o que teñen que facer, sí. O que lle di o Estatuto de Autonomía. Dígame. Vale. Señor Pumar, xa para rematar, reitero as grazas por o apoio, pero isto non son decisións caprichosas. Isto é simplemente que concellos póñase a facer proxectos estratéxicos atractivos para que o Ministerio de Fomento e tamén Renfe elixan esas cidades. Repítolle que non é cuestión de partidos, porque Teruel está gobernada por vostedes, a Comunidade Autónoma Aragonesa está gobernada por nós, en goberno central por nós tamén. Que problema vai aí? Foron con un proxecto estratéxico e o elixiron. Claro, se non nos movemos, non facemos nada. E se hai que ir tres veces, hai que ir tres veces señor Araújo non estamos boicoteando nós desde aquí calquera iniciativa para esta cidade. Non é certo. O mellor é que o que non ten altura de miras é o goberno da cidade. Bueno, nós estamos de acordo, lóxicamente, co que se fagan todas as xestións, apoiaremos na medida das nosas posibilidades toda a xestión que se fagan frente ao goberno central e frente á empresa pública Renfe e instaremos e insten vostedes da Xunta de señor PP da Xunta de Galicia para que tamén fomenten políticas activas de emprego nesta cidade, nesta provincia que tanto fai falla. Moitas grazas. Gracias, señor Wilson Jones. Y vamos a proceder al debate. Entonces votamos se acepta la enmienda de sustitución. La moción es del Partido Popular y la enmienda es del Partido Socialista. Con lo cual, votos a favor de la enmienda que sustituye a la moción. Unanimidad de los presentes, ¿sí? Muy bien. A continuación, tenemos una moción que es una moción presentada, vamos a explicarla aquí, es la moción 9.8, quedan 6 mociones en el Pleno, Vamos bastante rápido, unos 40 minutos por moción antes, e esta moción é unha moción presentada polo concelleiro non adscrito don José Miguel Caride Domínguez sobre a posta en funcionamiento da Oficina de Mobilidade en Ourense en cumplimiento do previsto no Plan de Mobilidade Sustentable do Concello de Ourense aprobado en Xunta de Goberno Local do 28 de novembro de 2019. Esta moción vaise levado por Miguel Caride, como non adscrito, decir que ahora mismo hai 5 non adscritos no Concello de Ourense de 27. Un deles é Manuel Álvarez, que foi expulsado de Democracia Ourensana como tránsfuga. Está tamén Laureano Bermejo, que marchou do Partido Ciudadanos e que o Partido Ciudadanos ahora mismo ten en curso un procedimento para declarar tránsfuga a Laureano Bermejo, co cual ahora mismo de momento non é tránsfuga, pero está en proceso de. E despois están tres adscritos de tres non adscritos que pertencían ao Grupo Municipal de Democracia Ourensana. Inicialmente hai un tema que eles habían pedido nun xuicio en sede judicial, bueno, nas cortes, unha medida cautelar para que non se lle botara do grupo municipal, e ao final pediron que se deran esas medidas cautelares e ao final marcharon eles, cando realmente lle habían dado unhas medidas cautelares que están pendientes realmente de unha apelación e do juicio definitivo. O caso é que pediron unha cousa que ao final fixeron o contrario do que o juez lles había concedido cautelarmente. Tamén están ahora mismo tamén pendiente unha asamblea de democracia ourensana que supongo que no futuro serán declarados. Quero decir é que ahora mismo estamos utilizando o término de non adscritos, pero supongo que no futuro utilizaremos o término de tránsfugas. Entonces, nada máis, ahora vai falar Miguel Caride con esta moción, que é moción de José Miguel Caride Domínguez sobre o funcionamento da Oficina de Mobilidade en Ourense en cumprimento do previsto no plan de Mobilidade Sustentable do Concello de Ourense aprobado en Xunta de Goberno Local do 28 de novembro de 2019. Cando queiras, Miguel Caride. Gracias. A min dáme igual como me chames. O caso é que recordo que no ágape do anterior pleno me dixeches que te aburres? Igual algún día te deixo falar. Pois hoxe xa ves que falo moito e moito máis que vou falar gracias a tomar a acertadísima decisión de abandonar o grupo que ti presides. Bueno, vamos co que nos importa neste momento. É que é a moción que aquí presento. Creo que hai que poñer no reloxo o tempo completo, porque sí, como minutos. Presento unha moción correspóndeme 5 minutos, sí, non son 5 e no 2. Non dous. Sí, sí. Perfecto. Ben, na Xunta de Goberno Local Ordinaria do 28 de novembro de 2019 aprobamos o Plan de Mobilidade Urbana Sustentable de Ourense. Además, un plan que despois presentamos a bombo e platillo, como digo na exposición motivos na moción, o día 10 de dicembro de 2019 na Sala Valente. Este sabemos que é o proceso, a culminación dun proceso que se iniciou no anterior mandato coa constitución da Mesa da Mobilidade, e despois o traballo de case o 8% da cidadanía do noso concello aportando ideas sobre como quería que se desenvolvese a súa cidade, a través dun procedimento participativo que se concretou no famoso documento Móvete por Ourense. Ese documento, en canto eu cheguei á concellería con competencias en materia de mobilidade, desde o primeiro momento, pois plantexamos convertilo no plan de mobilidade urbana sustentable, un documento que ademais se enmarca, como ben digo, nunha obriga que nos impón a Lei 2/2011 de 4 de marzo de Economía Sustentable. Hai que dicir que este documento, que recolle, como ben se dice na exposición motivos, cuestións relativas aos movimentos de tráfico, ás peatonalizacións, a humanización do espacio público, as zonas onde se debe intervir para incrementar a seguridade viaria, a incorporación de elementos mecánicos en mobilidade vertical, cámaras de vixilancia, radares, zonas a 30, entre outros, é posiblemente o documento máis participativo democrático da historia de Ourense, pola cantidade de xente que participou, que se implicou no seu momento na aportación de ideas. Xente, cidadanía, que quiso dar a súa idea sobre as súas formas de desplazamento, sobre unha cidade máis humanizada, máis limpia, menos contaminante, respetuosa co medio ambiente, unha cidade que garantice unha mellor calidade de vida para os ourensáns. E isto, al final, volcouse sobre 10 obxectivos de desenrolo sustentable, de humanización da cidade e 73 accións completamente definidas para mellorar a nosa calidad de vida nesta cidade. 73 accións con seu correspondente cronograma. Co seu correspondente programa orzamentario e sobre todo, distribuída en catro plazos. Hai que dicir que todas esas cidades que están na nosa contorna e que moitas delas, nelas, Gonzalo, Pontevedra, ou que te vas por aí a visitar para ver que podes importar por aquí, todas as accións que se están levando nesas cidades están recollidas no PEMUS de Ourense. O que pasa é que hai que lelo, porque claro, se bota 4 meses encima da mesa, da túa mesa na alcaldía sin lelo, pois evidentemente non te enteras. Entonces, o PEMUS é unha oportunidade para a cidade. É dicir, a súa execución, digo aí, na exposición motivo, supondrá mudar o modelo de mobilidade actual cara a unha cidade onde teña presencia máis o peatón, unha cidade moito máis humanizada. E para levarlo a cabo, hai que partir da creación da oficina da mobilidade. É imprescindible. Evidentemente non podemos facer un planeamento, un PXOM sin unha oficina de planeamento, non podemos facer un PERI sin unha oficina de PERI, e non podemos poñer en marcha 73 medidas totalmente coordinadas se non está en marcha a oficina da mobilidade. As decisións en materia de mobilidade non se poden facer de forma anárquica, porque todas están conexas unhas con outras. Efecto mariposa, o que fagas aquí vai afectar alá. E, polo tanto, hai que planificar. Unha vez que este planificado, o que hai que facer é executar ordenadamente. Eu recordo ter solicitado, mentres era concelleiro, a creación da Oficina da Mobilidade, dotala de recursos orzamentarios e dotala de recursos personais. Logo, incluso, o 9 de xullo do 2020, chegamos a constituir a Comisión Técnica da Mobilidade nunha xuntanza na que estuveran presentes tamén, a parte de min, a concelleira de Seguridade, María de Buja, e a de Urbanismo, a Sonia Ogando, xunto ca jefa da Policía Local e técnicos das distintas consellerías afectadas. Desde que septiembre pasou o que pasou, non volvimos a saber absolutamente nada, nin da Oficina da Mobilidade, nin da Comisión Técnica, nin do PEMUS mesmo. E, evidentemente, sabemos que además tomaron algunha decisión política ao marxe do PEMUS. Aquí só hai dúas camiños. Ou queremos transformar a mobilidade e queremos aplicar o PEMUS, ou queremos prescindir do PEMUS e tiralo á basura. Si queremos aplicar o PEMUS, é imprescindible e absolutamente necesario poñer en marcha a Oficina da Mobilidade. A continuación, gracias Miguel Caride. No ha escrito tránsfuga. A continuación, Luis Seara del BNG. Ben. Por iso é tan importante que as cidades estean deseñadas ao servizo das persoas, non das máquinas. Que sexan capaces de reconvertir as súas arterias de tráfico en espazos ao servizo das persoas e non das máquinas. Este plan é unha ferramenta que nos marca o camiño que debemos seguir, un repto de todas e todos no que nos imos volcar. Saben quen asina estas palabras? Gonzalo Pérez Jácome. Este plan foi aprobado o 28 de Podía novembro... repetir o que non estaba atento? Perdón, é unha broma. Este plan foi aprobado o 28 de novembro de 2019. Pasou xa máis de ano e medio e a miña pregunta é, que fixeron? Bueno, non me diga que rebaixar a velocidade a 30 porque xa é unha lei estatal e, polo tanto, é de obrigado cumprimento. Pero dígollo eu, nada. Porque, como ben apunta o promotor da moción, non se pode comezar a casa polo tellado. De aí a importancia aos efectos de pór en marcha o plan e controlar o cumprimento das accións do mesmo e o seu cronograma da creación da Oficina de Mobilidade dotada con persoal técnico e administrativo suficiente. Eu asegúrolle que se se volcara tanto na Oficina da Mobilidade como o ten feito nese invento da Oficina de Intelixencia Artificial, da que, por certo, non sabemos nada de nada do que aí se fai, outro galo nos cantaría, non? O propio Plan de Mobilidade Urbana Sustentable, cando fala de metodoloxía, distingue tres fases. Unha primeira de diagnóstico, que xa se completou, unha segunda de desenvolvemento do plan e unha terceira de seguimento, avaliación e medidas correctoras que resulta chave para o futuro desenvolvemento do plan. En esta fase é onde ten encaixe o que plantexan os promotores da iniciativa, a Oficina de Mobilidade á que antes me referín. A clave de bóveda para as políticas de mobilidade en Ourense e no resto das cidades é invertir a pirámide, recuperando o espazo público para as persoas. Porque Ourense é un claro exemplo de cidade hostil. E nós temos moitos retos por diante, pero entre eles o de promover a eliminación de barreiras infraestructurais, conseguir unha reducción do consumo enerxético baseado en combustibles fósiles, aumentar o atractivo do espazo peonil, desenvolver unha infraestructura de conexión non motorizada de todos os núcleos e barrios entre sí, desenvolver unha política integral da bicicleta, potenciar un maior peso do transporte público respecto ao automóvil privado na repartición modal, democratizar, e o digo con mayúsculas, o espazo público ampliando a autonomía dos nenos, persoas con discapacidade e persoas maiores no uso do solo. Recuperar espazo público estancial en determinados barrios e zonas, facilitar o uso autónomo dos nenos e mozos aos seus centros educativos. Hai un estudo que resulta moi interesante. En Finlandia, un dos países de referencia en canto ao sistema educativo, que di que os nenos que van camiñando ao centro escolar obteñen os mellores resultados académicos. Outro dos reptos é garantir a accesibilidade das persoas con discapacidade de tal modo que saír á rúa non se convirta nunha gincana. Se facemos unha análise crítica e detallada desde que se aprobou o primeiro plan de mobilidade urbana sustentable de Ourense, comprobaremos, e despois darei detalles, que seguen sin solucionarse e mesmo agravárense problemas xa identificados daquela. Nós, por suposto, vamos a votar favorablemente a esta moción. Muchas gracias, señor Luis Seara. A continuación va a hablar de Ciudadanos el señor Pepe Araujo, de un tema que además le gusta. Gracias, señor alcalde. Sí, a verdade é que ten razón vostede que sí que é un tema que me gusta. Eu, cando falamos desta cuestión, cando vexo ao señor Caride defender apaixonadamente o tema da mobilidade, non podo evitar que se me veña á cabeza o momento histórico que foi na Corporación 2015-2019, cando se puxo en marcha este proceso participativo de Móvete por Ourense, e aquí hai outros compañeros de corporación que conviviron comigo en esas reunións, intensas reunións, incluso rifamos en algunha ocasión. Foi tan intenso o proceso, tan intenso, diu lugar a tantas opinións e tantas discrepancias, que non podo deixar de recordar que en aquel momento Democracia Ourensana estaba mirando a ver como dinamitar o proceso do Móvete por Ourense. De feito, o integrante do Móvete por Ourense nas reunións era don Manuel, que está hoxe aquí tamén na corporación, e cando estábamos a punto de presentar o proceso, o que se había sumado a parte dos grupos da corporación, e habíase sumado tamén o Bloque Nacionalista Galego, estaba daquelas tamén Ciudadanos, había un montón de colectivos da cidade que se habían sumado, era unha cousa bonita, a verdade é que un pouco farragosa á hora de traballar, pero bonita. Jácome, no último momento, chamou por teléfono e díxolle que había que abandonar o proceso. E a miña sorpresa naquel momento foi que despois apareceu don Miguel Caride na televisión de Jácome defendendo o proceso. E digo, bueno, pois mira, pa algo valeu si ven alguén que interioriza isto como positivo, e de feito eu vexo que el nos seus meses de goberno pois intentou lanzar adiante cuestións non interesantes, puxo en marcha o do PEMUS e tal, quer dicir, ao final pois, todo suma, pero seguimos pensando, seguimos coñecendo que don Gonzalo Pérez Jácome nin estaba, nin está, nin se lle espera con relación á da mobilidade. Como anécdota ou como curiosidade, pódolles contar que onte, por exemplo, que era o Día Internacional da Bicicleta, neste caos absoluto que nos teñen sometidos na cidade, esa falta de control do tráfico, ás 11 da mañá, eu viña camiño por Progreso cara ao acto de Alexandre Bóveda, na parada do autobús da Rúa Progreso, á altura das Galerías Proiflén, había 7 vehículos facendo carga e descarga que tiñan completamente bloqueado a parada do autobús e o autobús parado, colapsando o tráfico e as persoas maiores baixándose dese autobús, cruzando entre os vehículos que estaban facendo a carga e descarga para subirse á acera. Esta é a mobilidade que temos agora mesmo na cidade. Evidentemente, non teño que dicirlles que onte, no Día Internacional da Bicicleta, non se fixo ningunha acción desde o goberno municipal para esta cuestión. Cal é a política que decidiu seguir o goberno municipal? Pois plantexar cousas aisladas que teñen que ver tamén coa mobilidade, que de por sí non son malas, pero que non teñen un fío conductor que é precisamente o que marcaba este plan que tan delicadamente se elaborou entre todos, non? E con un grupo técnico que o fixo francamente ben, non? E iso é unha xoia que temos no Concello de Ourense, é un material que podemos poñer en marcha cando queiramos, pero cando haxa alguén que crea no proxecto. E, mentras tanto, pois podemos seguir debatindo aquí, igual que o fixemos hoxe, con outras mocións que teñen que ver coa saúde ou con accións relacionadas con demandarlle a outras administracións, pero eu, perdonen que sea hoxe ao mellor tan pesimista, pero penso que non vai pasar absolutamente nada, porque non hai absolutamente nada plantexado en materia de mobilidade. E, sobre todo, o peor de todo isto, o peor, é que non existe por parte deste goberno ningún fío conductor para levar a bon fin algo, porque podería non levar a bon fin a mobilidade, pero poderían ao mellor establecer un fío para levar a bon fin, por exemplo, o termalismo na cidade, ou poderían levar un fío conductor para xenerar políticas de empleo, ou para facer políticas medioambientais, pero é que non hai ningún fío conductor de absolutamente nada. E, polo tanto, esta moción, que está moi ben presentada hoxe aquí, que se suma a unha que xa se presentou no 2019, o 23 de outubro, fíxose unha moción conxunta do Partido Socialista, Ciudadanos, o Bloque Nacionalista Galego pedindo precisamente que se puxera en marcha o Móvete por Ourense, non? Pero bueno, é que non se fixo absolutamente nada nin se vai a facer, desgraciadamente. En todo caso, apoiaremos a iniciativa. Moitas gracias. Sí. Señor Araujo, tiene que aclararse, porque en un momento dado dijo que nosotros nos habíamos salido de la mesa, que no teníamos nada que ver con el PEMUS, y luego dijo un plan, el PEMUS, que se hizo entre todos. Tiene que aclararse. Si estábamos nosotros o no. Sí, por favor. Dijo entre todos y después ha dicho democracia sana, no. Entonces aclaras, a ver, ¿estábamos ou no? Pois veña, vamos a aclaralo. Non hai ningún problema. Pero moi breve, eh? Non teño problema de aclararlo. Mire, cando arrancou o PEMUS, vostede estaba na corporación, tiña unha boa representación, aínda que non conseguiu o goberno, e en aquel momento sumouse ao proxecto igual que todos os grupos políticos, pero cando estaba en unha fase intensa de traballo, vostede viu que o proxecto participativo podía ser un éxito que se lle atribuiría naquel momento pois ao goberno que estaba funcionando na cidade, vostede decidiu apartarse e reventar o proxecto. Vale, moi ben. Así queda aclarado? No, hombre, esa es su versión, sí, esa versión queda aclarada, la versión de Pepe Araujo. Perfecto, muy bien. Gracias. Venga. Bueno, a continuación, por favor, el Partido Popular será... ¿Quién será del Partido Popular? Flora. Ah, Flora, muy bien. Pues Flora Moure del Partido Popular, cuando quieras. Bueno, muchas gracias. Buenos días a todos. Tengo que coincidir totalmente con el señor Araujo, puesto que todos los partidos políticos, salvo Democracia Ourensana, ya hemos transmitido en numerosas ocasiones a la ciudadanía, en este pleno y en otros foros, que queremos un cambio radical de modelo de ciudad y de convivencia, y un modelo que queremos ejecutar. En esto tenemos todos muy claro que no podemos quedarnos en una declaración de intenciones, y así lo dijimos aquí en el pleno del 4 de diciembre del 2020. Usted debería saberlo también, señor Caride, si no fuera que abandonó el pleno a las 10:56 horas antes de que empezáramos a debatir dos mociones que en aquel momento se debatieron conjuntamente, que eran del Partido Socialista y de Ciudadanos. Mire, el Partido Popular no tiene ninguna duda, el modelo actual tiene que desaparecer. Ya era un objetivo transformar las calles antes y ahora mucho más, que necesitan más humanización y especialmente dado que ahora todas las calles de la ciudad, sobre todo las peatonales, están más que nunca invadidas de vehículos. Como ya les dijimos en su momento, esto no es una quimera ni un experimento social, sino que es un objetivo muy realista. En el año 2007 ya se empezó a hablar de este tema y en el año 2012 se hace un plan apresurado y probablemente con la única finalidad de aprovechar las subvenciones de la Ley 2/2011 de Economía Sostenible. Y se deja en un cajón hasta que en el año 2015 el Partido Popular, en aquel momento capitaneado por el señor Araujo, que entonces era el concejal de Infraestructuras, convoca las mesas de movilidad que se desarrollaron en el 2015 y en el 2016. Y en febrero del año 2017 se contrata a una consultora, a un equipo de mujeres sobresalientes contratado por el Partido Popular y que realizan un diagnóstico recogiendo las aportaciones de los múltiples participantes, colectivos, AMPAs y los grupos políticos que formábamos Formamos parte de ese proyecto. Es una lástima, señor Caride, que usted no descubriera el Móvete por Ourense hasta el año 2019, cuando era candidato en las listas de Democracia Ourensana al Concello de Ourense. Lo curioso es que usted ya formaba parte de Democracia Ourensana porque era su candidato a la Xunta de Galicia en el año 2016. Y digo que era una lástima porque entonces a lo mejor usted hubiera podido convencer a Gonzalo Pérez Jácome de la importancia de este trabajo. Un trabajo en el que Democracia Ourensana, mientras estuvo en la oposición, jamás quiso participar. Y puede preguntárselo, como le ha contado el señor Araujo, a su compañero Manolo, que nosotros todos recordamos cómo se acudía a esas primeras sesiones de trabajo contento y motivado, como todos, por lo ilusionante que parecía ese proceso, hasta que recibió la orden de no volver nunca más. Pero cuando ustedes llegaron al poder y asumió usted infraestructuras, oh milagro, ese plan de movilidad se convirtió por arte de magia, en algo que molaba y mucho. Miren, subirse al carro es muy fácil, sachar a leira, eso es lo difícil de este tema. Observamos que sobre el papel todos los partidos políticos coinciden en la necesidad de un plan general de ordenación urbana, de unos presupuestos y también parece que del PEMUS. Y esto es lo que le estamos transmitiendo a la ciudadanía durante casi 4 años, cada 4 años, perdón. Pero la realidad es que llevamos 12 años en los que estamos demostrando que la política municipal siempre pone palos en las ruedas a este tipo de proyectos. Ahora es el momento. Eso lo ha dicho el señor alcalde en el prólogo del PEMUS, que aquí ya se han leído varios trozos de ese prólogo. Está todo listo y preparado. Y además parece que todo está alineado para que este PEMUS tenga que salir adelante. No podemos perder este momento. Es un momento muy importante. Y no solo porque estamos en un momento muy crítico y la pandemia nos ha enseñado muchas cosas sobre lo que debería ser una ciudad sostenible, sino porque estamos trabajando o está trabajando el equipo de gobierno en unos pliegos que van a ser muy importantes para el desarrollo del PEMUS. El pliego de transportes, el pliego de semáforos, las grúas, el control de acceso al casco urbano. Por lo tanto, ya le digo desde aquí que, como no puede ser de otra manera, el Partido Popular va a apoyar esta moción. Continuaré en mi segunda intervención. Muchas gracias. Bueno, y ahora, gracias Flora Moure del Partido Popular. Y ahora va a hablar Natalia del PSOE, Natalia Benéitez. Bueno, bos días de novo. Outro tema que debería suscitar unanimidade política, pero que todos, a excepción dos que actualmente gobernan, nunca se sumaron a él. Eu creo que é un dos proxectos estratéxicos do Ourense do século XXI, é unha materia, a mobilidade, que ten que estar na axenda de todas as cidades, xa non só de Galicia, de España, de toda Europa, e de feito xa o está, pero aquí en Ourense pasa o contrario. En Ourense temos un instrumento clave que é o Plan de Mobilidade Urbana Sostible, un documento que volvemos ao de antes, eu creo que participaron moitos políticos, moitos traballadores municipais, moita representación da sociedade ourensana e que se construíu dende o consenso, dende as achegas de todos, que non creo que é un mérito colectivo, non é algo do que podamos poñernos a medalliña cada un. Eu creo que é máis gratificante que sexa un mérito colectivo. E un ano despois da súa aprobación, chegamos e vemos que non se materializa. O que decía o meu compañeiro Luis do que se fixo non se fixo. Hoxe estamos aquí, eu creo que haberá que estar ás veces que faga falta en temas tan importantes como este, para dicir que non se fixeron moitas cousas. E durante unha parte do mandato sí que é verdade que tamén estivo o Partido Popular, que non só sería responsabilidade de Gonzalo Jácome, non? Hai unha comisión técnica que sí que é verdade que está nombrada, que actualmente xa non sabemos se se actualizou ou non, porque sigue con membros que xa non están no goberno, ou polo menos que teñamos constancia nós. Hai unha comisión de seguimento que debería constituirse, na que estamos ou deberíamos estar os representantes políticos, e que un día sí e outro tamén, nas xuntas de área, nos plenos, nos reiteramos que é urxente convocala para ver as accións que se fan e coordinarnos, e a día de hoxe nin sequera foron capaces de convocala nin convocarnos para participar. Tampouco está en marcha a Oficina de Mobilidade, e non porque non haxa unha proposta sobre a mesa para dotala de persoal e dotala de orzamento, non porque non haxa un local municipal dispoñible para que se ubique esa oficina. Entón, non podemos entender que se siga así, cando custa tan pouco facer algo, non? Máis alá deso, a rede de cidades que camiñan, a importancia dos camiños escolares seguros, un camiño escolar que xa tuvo o Concello de Ourense hasta que chegou o goberno do Partido Popular no ano 2015. Unha iniciativa pioneira e que está en todas as cidades e que funciona moi ben, que aquí non sei por qué, que é tan fácil como adherirse a unha rede, apoiar este e outras iniciativas, non se fai tampouco. Tampouco está contemplado no PEMUS, tampouco falamos do metrominuto, que tampouco costa nada poñelo en marcha. Tampouco falamos de sentarnos a falar dunha nova ordenanza de tráfico, porque a que temos está totalmente obsoleta, nin tampouco da regulación necesaria do uso dos espazos públicos, que tamén sería conveniente ter outra ordenanza. Así podería seguir continuamente. Dixemos moitas veces que a cidade 30, independentemente de que veña por lei desde o Estado español, unha cidade como Ourense tiña que estar preparada. Fai case un ano a Policía Local, creo que prácticamente un ano, informaba favorablemente para a súa implantación. Apelábamos desde aquí a campañas de concienciación cidadá, á preparación da cidade para a chegada dese día. Nada se fixo, salvo saír o alcalde cunha señal de 30 na foto, igual que saía na foto cando se presentou o día da bicicleta, pero non hai servicio de bicis. Non hai servizo municipal de bicicletas para os vecinos municipal. Contestaré después, pero simplemente decir que cuando dijo Natalia, el otro día decía no sé quién aquí, que no sé por qué, que dicen que yo miento, y estáis totalmente equivocados. No, estáis totalmente, otra cosa es que tú estás totalmente equivocados. Sí que es verdad lo que dijo ella, mira que podía negarlo, pero es que lo voy a decir. Dice, además firmó un prólogo del PEMUS que ni se leyó. ¿Qué razón tiene, Natalia? Bueno, segundo turno es Miguel Caride, no adscritos. O tránsfuga, como quieran. Tú mismo, Caride. Sí, vamos a dicir que sou tránsfuga porque despois do visto aquí, evidentemente, señora Flora, por algo son tránsfuga. Algo pasou, por algo pasou. É dicir, non me gusta ese tono de dicir que eu descubrín o PEMUS no 19 e que porque era molaba, porque se vostede me conocera, teño unha tradición xa de fai moito tempo dunha tremenda afición polo urbanismo e a mobilidade das cidades. E conocino no seu momento. Cando me invitaron a participar en Democracia Ourensana, un dos meus obxectivos primordiales foi tratar de lanzar este proxecto adelante. E o feito, como dixo o señor Pepe Araujo, foi que incluso en Aura Televisión fixen un programa específico presentando os resultados do Móvete por Ourense no canle do alcalde. E cando cheguei á alcaldía, o primeiro momento político que fixen foi convertir o resultado do Móvete no plan de mobilidade urbana sostible. E ademais cunha pasión tremenda, porque é verdad, porque é un tema que a min me apasiona. E por certo, o famoso prólogo que non leu o señor alcalde, redacteino eu. O que pasa que Coño, pois avisa lo que podes. Sí, no, o que pasa é que antes de firmar... Avisa lo que escribes, Antes de coño. firmar algo que se escribe, habrá que leelo. Porque o problema que tiene o señor alcalde é que non lee. Tuvo o PEMUS 5 meses enriba da súa mesa e a min estúvome dando largas. E me estuvo vacilando. Cando chegamos a onde chegamos, chegamos porque hai discrepancias profundas, hai problemas profundos. Pero bueno, vostedes queren volver ao goberno, xa saben como van a ser esas discrepancias. Señor alcalde non ten ningún interés en poñer en marcha o PEMUS. Utilizou, sí señor, o PEMUS, cando eu lle propuxen facer ese programa e lle dixen que era unha cousa boa, bueno, pois sí, aí molaba. O señor alcalde lle molaba. A min non, a min me gusta que ese proxecto se desenrole e que se faga realidade. Xa dixen, xa tracei a historia que precedeu a elaboración do PEMUS, xa dixen que hubo varias mocións que se trouxeron a pleno, no que había un consenso mayoritario de todas as forzas para poñer en marcha, e iso non impide que hoxe traiga esta. Por qué? Porque o primeiro punto de partida para poñer en marcha o POMUS é poñer a infraestructura administrativa necesaria para levalo a cabo. E esa infraestructura administrativa é a oficina de mobilidade. Sin esa oficina de mobilidade non podemos facer nada. Entonces, habrá que buscar un momento en que digamos, pois arrancamos. Arrancamos dunha vez, ou seguimos deixando pasar tempo, que acabe o mandato, que se pasen os plazos establecidos no PEMUS e despois teñamos que revisalo profundamente porque as circunstancias do umbral temporal que permite o PEMUS xa se foron ao garete. Entonces, aquí non se trata xa nin de quen é o autor nin quen é o autor. O autor do PEMUS é a Sociedade da Cidadanía Ourensana, porque máis de 4.000 persoas que participaron aportando ideas e dicindo como queren a cidade, ese é o verdadeiro protagonismo. E os políticos o único que temos que facer é seguir o que nos di a cidadanía e non ir contra eles. Non se pode tirar ao lixo un documento que é o documento máis participativo da historia do Concello de Ourense e ir contra a alcaldía, porque un alcalde, perdón, contra a cidadanía. Un alcalde non pode ir contra a vontade da cidadanía. Un alcalde ten que ser un primus inter pares, o primeiro ciudadano que desenrole e que faga o que a cidadanía demanda del. E Ourense é unha cidad triste, é unha cidad que a mobilidade francamente estragada. É unha cidade que necesita unha profunda transformación no seu sistema, na súa forma de moverse e na súa forma de relacionarse. E se non hai vontade política para facelo, seguirá sendo unha cidade triste. Despois vamos a ver, vaise debater unha moción sobre o suicidio, sobre as depresións. Tamén influye moito a estrutura da cidade, a mobilidade da cidade, a capacidade de relacionarse dos ciudadanos, os espacios públicos, a socialización na calidad de vida personal de cada un. E, por lo tanto, dentro dese programa que se presenta nunha moción que vamos debatir logo, que creo que presenta Ciudadanos, é importantísimo ter esa estrutura urbana que permita que a xente nesta cidade viva con alegría, e non ca tristura que está vivindo ahora, que parece a cidade que se representa na segunda parte da película Regreso ao Futuro. Nada máis. Gracias. A continuación va a ser Luis Seara del BNG. Señor Caride, non debe poder pode ir en contra da cidade e da veciñanza como está acontecendo, non? Hai unha serie de problemas enquistados que ademais están agravándose. Eu xa dixen antes, mencionei algún, nos hábitos do uso do transporte privado, materializado pois na entrada e saída dos centros educativos municipais asolagados de vehículos, abonda ir á entrada e saída dos colexios un día ordinario para comprobalo, inexistencia de infraestructuras deseñadas para disuadir o tráfico motorizado do interior da cidade, como aparcamentos disuasorios ás entradas da urbe, por exemplo, deficiencias nas posibilidades aportadas dende o transporte público, mantendo frecuencias e itinerarios deseñados hai décadas para unha cidade que foi mudando desde hai anos, inexistencia de modelos alternativos de mobilidade tanto para o interior do núcleo urbano como na súa conexión metropolitana. Agardo que se marchara Chicote, porque sei, o alcalde non para, non fai máis que sair do pleno, non sei, a min paréceme que unha falta de consideración. Bueno, xa me parece unha falta de consideración que se vaya a atender aos medios de comunicación, en este caso a un programa de televisión, abandonando o pleno, non? En fin. O PEMUS non é a solución a todos os problemas, eso é unha evidencia. Mesmo este non é perfecto, contén imperfeccións que desde o noso punto de vista, bueno, pois habería que ter subsanado, mais é un importantísimo punto de partida e eso ninguén o pode pór en cuestión. Hai outro elemento que eu creo que é absolutamente incuestionable, non? E a cidadanía desexa un cambio de mobilidade na cidade e quere que se produza un volco na pirámide do uso do espazo público, onde na actualidade o coche é o protagonista. Abonda ir polo casco histórico para comprobar que isto é así, de real e de triste, non? A cidadanía está predisposta a que se acometan cambios hacia un novo rumbo e un novo modelo de cidade máis humanizada, máis amable, máis sustentable, máis vivible, máis pacificada. E por elo é preciso pór en marcha accións encamiñadas a mellorar as condicións para desplazarnos, para poder desplazarnos pola cidade camiñando, ben en bicicleta, ben en transporte público e, sobre todo, en reducir a presenza do coche. Comentaba antes o señor Caride, e creo que moi atinadamente, que as liñas estratéxicas e accións teñen que formularse desde un plantexamento integral. Isto non pode ser a través de ocurrencias, non, ou de ideas que vayan soltas, non? E, sobre todo, co meirande consenso para evitar actuacións parciais que únicamente poden parchear de maneira feble os grandes reptos en materia de mobilidade urbana que Ourense precisa. E mira que difíciles ou que son difíciles os consensos, non? Pero é que nesta cuestión hai un consenso abrumador, por lo tanto, eu creo que o que hai que facer é, ou que tería que terse feito é, pór en marcha esta oficina necesaria e implementar as medidas que no PEMUS se conteñen, non? É necesario chegarmos a ese compromiso entre todas e todos para definir as dinámicas de mobilidade futuras, para dotala de recursos, de continuidade, á marxe dos vaivéns electorais. Polo tanto, este pacto debe de implicar o comezo dunha nova xeira en común entre a administración, o tecido asociativo que está agardando a que se empecen a tomar decisións e que se empecen a implementar medidas, e a cidadanía en xeral en prol dunhos principios básicos polo dereito a unha cidade inclusiva e accesible, saudable e ecolóxica, sustentable, próxima, dinámica e segura. Muchas gracias, señor Luis Seara del BNG. Pepe Araujo, suficiente, enough, no va a hablar en este segundo turno, pero Flora Moure del Partido Popular, sí. Vamos muy, muy bien de tiempo. Bueno, para terminar ya con este tema, señor Caride, yo simplemente le decía que había sido una lástima que usted no hubiera descubierto esta pasión en el 2016, porque en el 2019, por desgracia, pues ya fue tarde y usted no fue capaz de lanzar esa pasión que usted tenía a democracia ourensana y, en cambio, en el 2016, cuando era usted candidato a la Xunta, pues, como insisto, era una lástima que no hubiera fomentado que su partido Democracia Ourensana en aquel momento participara de este proceso. Coincido con el señor Luis Seara en que no solo en el consenso político está el éxito, porque es importante, pero está claro que no es suficiente. ¿Es suficiente con una partida presupuestaria? Pues sí es importante también, pero tampoco es suficiente. Y como ustedes también coincidimos en que el éxito de este PEMUS en buena parte está en la creación de esa futura oficina municipal de movilidad, pero tiene que estar dotada de técnicos implicados, que tengan autonomía, cuyas decisiones sean vinculantes y que coordinen las actuaciones de manera transversal. Esto mismo que les estoy diciendo, insisto, ya se dijo aquí en diciembre del año 2020 por mi compañera Eugenia, que en aquel momento defendía estas mociones que se habían llevado. Pero tengo que recordarles que, por desgracia, en aquel momento ya el alcalde nos advirtió a todos que el PEMUS no iba a ser un Padre Nuestro ni un mandamiento, sino que acogerían aquellas decisiones que ellos consideraran. Por lo tanto, insisto, tiene Flora, que ser una oficina no mentí. municipal de movilidad dotada de autonomía y con unas decisiones vinculantes. Mire, señor alcalde, tenemos un problema y este es algo que entre todos deberíamos solucionar, porque a usted le está pasando con este plan de movilidad lo mismo que a lo mejor le está pasando con la Universidad Popular e incluso lo que le está pasando con las asociaciones de vecinos. De la Universidad Popular se hablará más tarde en este pleno y también al final del pleno, y ya se lo voy anunciando, esperamos que tanto usted como el señor Armando Gea nos expliquen a preguntas de este grupo, del Partido Popular, qué ha motivado la actuación del equipo de gobierno contra la Asociación de Vecinos de Ponte Canedo. Porque tengo que decirle, señor alcalde, que esta asociación viene ocupando legalmente desde hace más de 6 años los locales que ahora mismo ustedes tratan de quitarles, que les fueron entregados en un plano, en primer lugar, por la concejal socialista María Devesa y posteriormente, de manera efectiva, por el que entonces era el alcalde, don Jesús Vázquez, y por la concejala de Participación Ciudadana, Belén Iglesias. Queremos saber qué ha empujado al equipo de gobierno a actuar sin un procedimiento, sin dar audiencia a la junta directiva de esa asociación y, además, de acusarle de cometer actos ilegales que en ningún caso han realizado. Tengo que recordarle al señor Ojea y a usted mismo que esta asociación lleva ocupando esos locales desde 1976. El problema de usted, señor alcalde, es que aquello en lo que no cree, para usted es un problema y trata de destruirlo. Pero tenemos que decirle, y en eso tenemos que hacer fuerza todos, que todos creemos en este plan de movilidad, todos participamos en su elaboración desde nuestras respectivas formaciones políticas y, por lo tanto, creemos que es necesario darle cumplimiento. Concluyo ya. Mire, señor alcalde, hay que dejarse de ensoñaciones y de despreciar lo que no ha surgido de su cabeza. Lo que está bien, lo que funciona y lo que la ciudadanía nos demanda tiene que ser protegido, potenciado y preservado. Al igual que pasa con la Universidad Popular, con las asociaciones de vecinos y con el plan de movilidad y el PEMUS que nos viene demandando la ciudadanía desde el año 2007. Muchas gracias. Sí, tiene razón que la ciudadanía demanda el PEMUS. Yo cuando voy por la calle es todo lo que me dicen. Oye, y el PEMUS, oye, el PEMUS, Gonzalo, el PEMUS. Me lo dice todo el mundo, lo del PEMUS. Favorable a esta iniciativa. E, bueno, quero recordar que, falando desa unanimidade, eu creo que precisamente a do plan de mobilidade foi unha das poucas, ou non sei se a única, das mocións que, como oposición fronte ao equipo de goberno, os partidos políticos, tanto do Partido Socialista como BNG e Ciudadanos, presentamos no que vai de mandato nestos 2 anos. E tamén se presentou a maiores xa de maneira individual outra a finales do ano pasado, cando se cumpría un ano da aprobación do PEMUS, outra por parte do Partido Socialista para exixir tamén a comisión de seguimento e todo o que anteriormente citei, que despois de 6 meses nada se fixo, non? Eu, bueno, quería agardar para dicirlle ao alcalde, pero como este tema non lle interesa e bueno, tampouco ten respecto polas personas que aquí estamos, gustaríame dicirlle, agora si llo podo dicir, que debería deixarse de viaxes turísticos a Cataluña e ao País Vasco, e ao mellor mirar máis cerca, irse a outras cidades de Galicia, eu xa llo teño dito moitas veces, como Vigo, como Coruña ou como Pontevedra, que teñen modelos de mobilidade que eu creo que son dignos de mención, un traballo institucional de todas as forzas políticas que está humanizando as súas ciudades, que as está modernizando, que as está poñendo como referencia en toda Europa. Eu invitaríalle a ir, aprendería moito, máis alá de sacarse a foto, e despois o que sí, que xa sei que vostede non ten, debería ter valentía política e capacidade de xestión para levalo adiante, porque aínda que pense o contrario, e a pesar de que vostede non crea isto, calquer goberno municipal desta cidade que crea na mobilidade e que aposte por ela, eu creo que sería respaldado e apoiado pola cidadanía. Eu invítoos a votar a favor desta e doutras iniciativas e xa lle avanzo que no que resta de mandato, polo menos desde o Partido Socialista e creo que desde o resto da corporación, neste e noutros temas estratéxicos non vamos a deixar de insistir. Muchas gracias. Bueno, voy a hablar ahora como alcalde y por todo lo que me han dicho en este tema. Primero, acabando por retomar las palabras de Natalia, que dice que me deje de hacer viajes turísticos. Efectivamente, cuando pasó lo que nos acusaban, Flora Moure, de lo que pasó en la estación de Ponte Canedo, yo tengo coartada porque yo estaba en el País Vasco, así que para mí no miren. Pero lo que quiero decir es que me acusan de estar de turismo en el País Vasco, cuando realmente además es irónico, porque realmente era por un tema de movilidad, precisamente, fíjate qué ironía de lo que va esta moción, y me lo dice un partido que se fueron a La Habana. Yo recuerdo al señor Agustín, del Partido Socialista, se fueron a La Habana a hermanarse con una ciudad de cuyo nombre no puedo acordarme, y donde dijo que iba a conseguir inversiones, y al final lo que consiguió es unos productores de cine que dijeron que iban a presentar una película en el Festival de Cine, que iban a venir como invitados. Fue todo lo que consiguió a La Habana después de miles de euros después. Pero es que además son los mismos que el grupo de gobierno se marchó a gastar 10.000 euros para conocer las termas de toda Europa, el BNG y el PSOE. Y me dicen a mí que voy de turismo al País Vasco. El último al País Vasco. Mire, me dice, acabado hablando Natalia, fue algo impresionante, porque dice, dese una vuelta por Vigo, hombre, dese una vuelta por Vigo. Y resulta que Vigo, uno de los planes estrellas de Vigo, es el Vigo vertical, que son escaleras mecánicas, rampas mecánicas y ascensores en la vía pública. Y es algo de lo que ellos se manifestaron que están totalmente en contra porque dicen que no procede y tiene unos gastos de mantenimiento elevadísimos. Están las actas de los plenos. Fíjense qué incoherencia. Dice que me dé una vuelta por Vigo, cuyo plan estrella es el Vigo vertical de escaleras mecánicas, y ellos están totalmente en contra. Fíjense qué coherencia tiene esta gente. Pero es que luego también me dice Natalia, que es la más incoherente, yo creo, de todos los que pusieron aquí, me dice que primero que anuncié un carril bici, que no sé qué, y de la ciudad 30, y dice, oiga usted, que no tiene ni idea del PEMUS, porque primero anunció un carril bici y después el otro día se va a sacar la ciudad 30 y usted no se leyó ni el PEMUS. Mira, primero, Yo reconozco que tiene razón lo que dice Caride. Estuvo el PNUS delante bueno, no sé cuántos días estuvo. Pero efectivamente, no me lo leí entero, sí que le eché un vistazo, sí que lo ojeé, sí que obviamente supervisé los programas que se hicieron con estas chicas, que fueron una de las que realmente, las principales protagonistas que lo relataron, sí que hablé muchas veces con ellos. Y precisamente una idea que tuve yo, me dijeron, oye, esa idea ya está en el PNUS. Es decir, quien no se lo leyó fue usted. Pues yo reconozco que no me lo leí, pero usted sí, porque realmente, ¿cómo me puede acusar ahora mismo usted de que ya tenemos bici y carril 30, que lo teníamos que haber hecho hace tiempo, y luego me dice, y además usted no tiene ni plan para el carril bici, qué vergüenza? Pero usted no se da cuenta que en el PEMUS, en ese PEMUS, dice que no hace falta carril bici porque con las ciudades pacificadas a 30 ya no hace falta carril bici. La que no te lo leíste fuiste tú. La que no te lo leíste fuiste tú. Y yo lo del carril bici, que no hace falta carril bici una vez que ya se está en la ciudad pacificada a 30, no lo aprendí del PEMUS, no lo leí en el PEMUS, fue Multigénesis. Pero, hombre, yo por lo menos reconozco que no lo leí. Tú, sin embargo, presumes de que lo leíste y eres la que realmente no tienes ni idea del tema. Mire, escuchando esta moción y todos ustedes, con todos los respetos, son unos auténticos burócratas. Y ustedes realmente podrían trabajar perfectamente en el PP, PSOE, en un equipo de tránsfugas, en Ciudadanos, en BNG, o podían trabajar perfectamente en la Unión Soviética, en la planificación central. Porque es realmente como ustedes tienen ordenado sus ideas políticas, la planificación central. Porque, mire, yo le recuerdo a usted, y tiene un nombre que me acabo de ahora de inventar, que se llama nomenfilia. Nomen es nombre en latín, nomenfilia. Amor por los nombres. Si lleva un nombre ya se puede hacer. ¿Qué podemos hacer con las galerías de todo Orense que están acabadas, como las de toda España y casi todos los comercios? Llamamos una consultora y hacemos un plan de rehabilitación de galerías. Ya está solucionado. Lo hizo el PSOE y el Bloque, un auténtico fracaso. Lo único que ganaron fueron la auditoría. Pero es que hicieron lo mismo con el termalismo. Vamos a redactar un plan de termalismo. No os salgáis de aquí. Plan de termalismo. Costó 400.000 euros. Una atrapallada. Lo mismo hicieron cuando fue el tema de activación económica, ahí fue el Partido Popular, que se le pagó a una empresa, creo que era de Mondragón, 100 millones de pesetas, 600.000 euros. Plan de reactivación de Orense, para lanzar Orense, se pagó a la consultora 100 millones de pesetas, 600.000. No salgamos de este plan. El plan no vale realmente para nada. Entonces, todos ustedes, lo que sea, un plan es perfecto. Ya están ahí, tienen nomenfilia. Mire, el tema del PEMUS es obligatorio para optar ayudas, con lo cual hay que redactar un PEMUS. Tiene usted razón que yo, y cuando, hombre, al no tener experiencia, hay cantidad de cosas que hay que hacer de trámites, que, por ejemplo, una día es, oye, hay que publicar un tema del PEMUS, haces tú el prólogo, le dije yo. Y le dije yo, no, hombre, pues hacedlo vosotros. Hicieron el prólogo y dicen cosas que realmente yo no estaba de acuerdo. Y sí, ¿qué pasa? También con Fitur, por eso me dicen, oiga, usted alabó Fitur antes de ir. Yo la carta de Fitur ni la firmé, hombre. Es un saludo protocolario del alcalde que habla de las excelencias a la excelencia de Fitur y que realmente de aquellas lo llevaba Flora Moure y se hizo así. Entonces, ¿qué ocurre? Hay muchas cosas oficiales, institucionales, que realmente no las leo y no reflejan realmente el sentir ni la visión de este alcalde. Un error que espero no volver a cometer. Reconozco que es un error, entono el mea culpa e intentaré no repetirlo. Pero es verdad, he firmado cosas institucionales y mensajes que no leí, porque no las firmas tú, las firman en el gabinete. Bueno, pues usted lo que quiere decir es que tiene un plan que es el nombre. El PEMUS es obligatorio para tener ciertas ayudas, pero no es de obligado cumplimiento. Y por supuesto que yo no estoy de acuerdo con todo lo que dice el PEMUS. Para empezar, las escaleras mecánicas nosotros las propusimos antes que el PEMUS. De hecho, el PEMUS prácticamente ni las menciona. Pero es que además, la bajada de los balardos nosotros lo venimos demandando el año 2004. Desde 2004. Y el motivo por el que Concordia se hizo peatonal, que lo ideal es que Concordia en su día tenga rampas mecánicas y obviamente hay que humanizar la calle, porque tal como está hay que humanizarla, no se hizo por Concordia, lo repetiré mil veces, y el señor Arujo me dio la razón, que una vez lo dijo después también, lo dijo en los medios de comunicación. El motivo por que Concordia está peatonalizado no es por Concordia, es por Santo Domingo y por el Paseo, porque entonces sí que pueden ser calles totalmente peatonales, porque no es normal que en la calle de excelencia de Orense, que es el Paseo y Santo Domingo, en Santo Domingo había semáforos y en el Paseo cruzaban coches. No puede ser. Ahora mismo el acceso a Concordia siguen pasando coches, pero se han reducido en un 90%. Lo que quiero decir es que ustedes tienen un plan, y yo esto hago una analogía con un equipo de fútbol. Ustedes imaginen ustedes que usted llega a un equipo de fútbol de presidente para hacer fichajes, usted quiere fichar a Cristiano Ronaldo y dicen, no, tenemos aquí un plan de ganar la Copa de Europa en el 2000 tanto, y este es el plan y no te salgas del plan. Mira, perdón, yo con ese plan me servirá de referencia, pero no es palabra de Dios, no es palabra de Dios. Le puedo decir que uno de los expertos del PEMUS los llamó, uno de los expertos del PEMUS, ya acabo, ahora es igual, además en alcaldía sabes que no hay ese problema. Uno de los expertos del PEMUS nos llamó por el tema, ustedes decían que hay que tener, me hizo gracia lo que decían, que te utilizaban aquí una palabra que me llamó la atención, que era que hay que tener un hilo conductor, pero son palabras vagas. Tiene que tener un hilo conductor, tiene que tener un modelo de ciudad. Las únicas personas que tienen ideas para esta ciudad es Democracia Ourensana. Y usted dice, no, pero es que hay que tener un modelo de ciudad. Pero vamos a ver, nosotros queremos poner ideas y esto es lo que vamos a hacer. Quien no tiene realmente modelo de ciudad ni ideas son todos ustedes. Y ahora le encantan las palabras hilo conductor. ¿Qué es? ¿Qué hilo conductor? Mire, le voy a decir lo que es un hilo conductor. Hilo conductor es que nos llaman para hacer las escaleras mecánicas que va desde las Mercedes hasta el auditorio para llegar a la biblioteca, ¿vale? Y allí nos llaman uno de los expertos, que ustedes llaman expertos, pues los expertos también meten gambazos. Y nos llaman los expertos y nos dicen que por allí no se pueden meter ninguna rampa mecánica porque la circulación no lo permite. Y yo, ¿qué? ¿Pero qué dices? ¿Cómo lo va a permitir? Y nos vamos allí y tiene que ser el propio alcalde. Dice, ¿pero cómo no va a permitir? Claro que sí, se mete aquí y los coches, se utiliza como una rotonda y los coches van por los, baja, o sea, no pueden ya, cuando se haga ese sentido, ya solo se puede hacer un sentido. Tienen que bajar, va a ser solamente un solo sentido lo que es la calle Arturo Pérez Serrantes. Efectivamente, vinieron unos ingenieros y dijeron, claro, hay que hacer así, como dice el alcalde. Y al final se va a hacer, como dice el alcalde, avalado por los ingenieros, no por los arquitectos que habían dicho que por allí no se podía ir. ¿Vale? Entonces, lo que quiero decir es que esas personas que primero decían que era imposible ir por allí, pues eran expertos del PEMUS, pues se equivocaron totalmente. Vinieron ingenieros y dijeron, ¿cómo no se va a poner aquí por una rampa mecánica? Por supuesto que sí. ¿Y sabe cómo le llaman a todo eso? Ustedes, hilo conductor, no tienen ni idea. Se le llama un eje vertical. Y el eje vertical va desde calle Concordia hasta el auditorio. Y se llama un eje vertical porque las calles, lo que vamos a hacer en Concordia no es para Concordia. Nadie utiliza rampa mecánica para Concordia. Se utiliza la rampa mecánica para la gente de Orense que va desde la parte baja, desde el Progreso, desde el doctor Fleming, hasta la parte alta. Entonces atraviesas todo Concordia y llegas a las Mercedes y ahí coges otra rampa mecánica y luego llegas al auditorio y coges ya un ascensor que te mete ya en la zona de biblioteca del auditorio. Y es un eje. Esos son realidades técnicas y ustedes solamente son palabras huecas. Entonces nosotros vamos realmente a hacer actuaciones, las hemos empezado a hacer ya, hemos empezado a contratar escaleras mecánicas, todos los proyectos, hemos patrimonializado Concordia, que ustedes no se atrevieron a hacer ningún plan. Estuvo aquí el Partido Popular estudiando, encargando un estudio si había que peatonalizar la calle Reza o no. ¿Pero qué dices? Nosotros peatonalizamos Concordia, bajamos los bolardos y realmente somos hechos. Y ustedes son burócratas de papeles, Plan Especial de Movilidad Sostenible, y con eso ya son felices, porque son burócratas de los documentos. Así que vamos a votar por esta propuesta que hacen ustedes. ¿Votos a favor? Abstención 3 y votos en contra ninguno. Nos vamos ahora, por favor, que quedan 5 mociones y después hacemos el receso para comer rápidamente, con una moción que é la 9.9. Es unha moción del Grupo Municipal de Ciudadanos relativa á prevención do suicidio e da saúde mental. Esta moción es del Grupo Ciudadanos y atención porque esta moción, que é la 9.9, tiene enmiendas. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu decía yo do tempo porque si se empeza a embalar, pode ir aí estilo Fidel Castro e ternos aquí eternamente, escoitándolle, e tampouco é plan. Eu tamén lle anuncio, ou lles anuncio, porque hoxe é o primeiro día que estou como único integrante do Grupo Municipal de Ciudadanos, que non vou a agotar por norma todos os tempos, porque ao final tampouco quero que se me vexa máis que a vostede na súa televisión. Quer dicir, teño intervencións en todos os puntos da orden do día, si fago dúas intervencións, ao final vou salir o máis que Jácome na televisión de Jácome. E tampouco é plan, porque ao final eu non estou patrocinando e non quero ocuparlle ese protagonismo. Eso sí, si algún día quero vir aquí a falar estilo Antonio Ozores, pedireille a don Telmo Ucha que me dé unhas clases para facer as intervencións. Cando queira estar aquí encima falando sin que vostedes se enteren de nada, pero agotando o tempo, pois pedireille a vostede unhas clases particulares. Moitas gracias. Ben, dito eso, quixera poñer en riba da mesa unha cuestión que en uns días, que creo non, moitos de vostedes, incluído o alcalde, tivemos a oportunidade de escoitar unha charla do doctor Cabaleiro no liceo que organizou o Club dos Leóns, falando precisamente dos efectos da pandemia na saúde mental das persoas, non? Pois viñan a, bueno, este home desde a súa profesionalidade viña a trasladarnos efectivamente que aínda queda por medir cales son as consecuencias ou cales van a ser as consecuencias que teña na saúde mental dos veciños e das veciñas desta cidade, igual que do resto do mundo, todas as consecuencias que tivo a pandemia, que foron o aillamento social, A falta de interacción co resto dos familiares, as mortes sin duelo, os familiares que tiveron que saludar desde a distancia aos familiares enfermos en hospitais, que en moitos casos falleceron, bueno, dramático, non? Entierros sin acompañamento dos seus familiares, e todo o que ten que ver coas consecuencias da pandemia. A crise económica é terrible, o que está ahora mesmo en riba da mesa é unha porcentaxe moi pequena do que vai a pasar, porque evidentemente un montón de empresas ahora mesmo están máis por despedir que por contratar. Todas as consecuencias que ten en un adolescente verse aillado do resto dos seus compañeiros, nese momento da vida no que é tan importante poder estar cos amigos e de repente verte encerrado nunha casa, nun piso, nunha habitación. Bueno, todas esas cuestións, eu penso que desde as administracións temos a obriga de traballar precisamente para paliar os efectos que podan ocasionar estas cuestións. Aquí na sala hai un profesional, non sei se algún máis de vostedes é psicólogo, vostede sí, non, don Rafael? Pero que mellor que a min poderá explicar as consecuencias de todo o acaecido, pero o certo é que plantexamos na moción unha serie de medidas que se poderían adoptar desde a administración local para telo moi en conta á hora de traballar cos usuarios, cos veciños e cas veciñas de Ourense, e sobre todo crear un ambiente na cidade que fora máis dado ao optimismo, a empoderarse, como antes decía outra compañeira, máis dado a poder falar cos veciños, máis dado a poder facer deporte de calidade, máis dado a poder participar en actividades lúdicas e festivas, en actividades culturais e, sobre todo, máis dado a estar atentos, porque ao mellor sí que podemos tamén o feito de que, porque os plenos ao final veos moita xente, non? E esta cuestión, pois parece ser que pode ter remedio no caso de que estemos atentos no noso entorno e cando detectemos que alguén teña algún tipo de conversa fatalista ou algún tipo de conversa que che leve a pensar que ao mellor está pensando adoptar algunha decisión tan drástica como suicidarse, pois que podamos axudarlle ou podamos decirlle que pida axuda, porque parece ser que afortunadamente si se acude a tempo se pode evitar este problema. Así que esta é a razón da presentación desta moción e espero contar co seu apoio e lles anuncio que aceptamos a emenda do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas. Muy bien, pues muchas gracias, señor Pepe Araujo. Y a continuación va a hablar por parte de los no adscritos Miguel Caride. ¿Quién diría que son cinco? Sí, e eu estou hoxe cunha sensación extraña pero moi satisfactoria. Teño a sensación de que son o líder da terceira forza política deste concello, se me permitides dicilo así, non? Sobre todo o número de votantes. Sobre todo o número de votantes. O que pasa é que hoxe non sei se, Gonzalo, non sei se estou asistindo a un pleno ou a recibir o Santísimo Sacramento da Confirmación, porque, dende logo, despois do discurso como o que acabas de botar, a min absolutamente estou confirmado de que o mellor que fixen na miña vida neste momento é apartarme de ti e do teu proxecto político, porque non sei a donde vas con esa mentalidade. Pero bueno, vamos A ver, no, no fue exactamente que te apartaras, intentaste chimparme y quedarte con lo que había construido yo, bueno, que es distinto, ¿eh? No te apartaste, intentaste apoderarte de lo nuestro, que es distinto, ¿eh? Bueno. Con discursos como os teus, a cidade vai bastante mal, non? Porque o que acabas de dicir en materia de planificación, en algo que é absolutamente razonable, non só no ámbito da administración pública, da xestión pública, sino da xestión privada, dice moi pouco de ti como político e como empresario. Mucho mejor como planificaste tú el chimparme, que bien lo planificaste todo, que bien te salió, macho. Mejor como planificaste tú. Eso é o único que te preocupa, estar aí quentando asiento, cobrando o teu sueldo, pero a ciudadanía que lle den, non? Vamos co tema. Comparto todo o da moción que presenta Ciudadanos. Eu fai un momentiño, con ocasión do debate en relación co PEMUS, falábamos da necesidade, se me foi o tempo en un debate co alcalde, bueno, pois deixo para a segunda intervención, porque son catro cosas as que teño que dicir, pero bueno, deixo na segunda intervención. Muy bien. Señor Luis Seara, cuando quiera. Sí. Sí. ¿Qué? ¿Qué? 2 minutos. Sí, 5 minutos, Pepe. Luis Seara, 5 minutos. Es que Sí. los tránsfugas solo tienen 2 minutos. Ben, eu creo que hai debates que merecen o máximo respeto todos, non? Pero se algún polo tanto, Entrar en outro tipo de consideracións non me parece adecuado, non? Ben, hai un tema a tratar con urxencia na asistencia sanitaria, que é a saúde mental, e dentro desta a prevención suicida. En Ourense existe desde hai anos o programa de intervención intensiva que leva a Unidade de Prevención do Suicidio do Chúo, por certo única en Galiza, e que conta con tres magníficas profesionais, unha psiquiatra, unha psicóloga e unha enfermeira. Este programa comezou en novembro de 2008 cunha fase de formación en centros de atención primaria e a partir do ano 2009 comezou a fase asistencial e investigadora. Este servizo de prevención atendeu desde 2009 a máis de 2.000 persoas e cada ano dirixe unha media de 180 pacientes desde atención primaria, urxencias ou psiquiatría. Son cifras que falan do bo traballo que se realiza, pero tamén do problema. Hai un repunte entre homes e xente moza de entre 16 e 25 anos. En este rango de idade é xa a segunda causa principal de morte. E é importante ir aos datos macro para coñecer a dimensión do problema do que estamos a falar. Segundo os datos do Consello Superior de Investigacións Científicas, cada día suicídanse no Estado español 10 persoas. Esta é a primeira causa de morte non natural, duplicando as mortes por accidentes de tráfico, converténdose automáticamente nun grave problema de saúde pública. A Organización Mundial de Saúde calcula que arredor de 800.000 persoas, 800.000 persoas, suicídanse cada ano, o que supón unha morte cada 40 segundos. Outro dato moi significativo, que o 75% destas mortes prodúcense en países con niveis baixos e medios de ingresos. Segundo o informe publicado polo Observatorio do Suicidio, publicado en 2020, no Estado español producíronse en 2018 3.539 suicidios, o que supón unha media de 10 diarios, un cada 2 horas e media. Dese total, e este tamén é un dato interesante, 2.619 foron homes e 920 mulleres. En Galiza, en 2019, contabilizáronse 318 casos. Somos, despois de Asturias, a que ten a maior taxa de suicidio total por cada 100.000 habitantes. En 2020 tiveron lugar na provincia de Ourense 33 mortes por esta causa e cada ano unha media de 200 pacientes con condutas autolesivas acuden a tratamento na unidade de prevención de suicidios do Chúo a que antes fixen referencia. A COVID-19, lonxe de paliar as cifras, está agravando de forma considerable a situación. Despois de case 4 anos de aprobarse o Plan de Prevención Galego, a taxa de mortalidade continúa en casi 12 persoas por 100.000 habitantes. 4 anos de plan que naceu e así continúa, sen compromisos de execución, sen responsables da súa materialización, sen dotacións económicas nin profesionais, sen prazos, sen concrecións de actuación. Un plan de papel continuándose tan só coas escasas actuacións que xa viñan desenvolvéndose na actividade ordinaria do Sergas. A falla de medios económicos, materiais e humanos da atención á saúde mental da poboación ten un déficit endémico no sistema sanitario público galego que afecta directamente ao coidado das persoas que sofren este tipo de doenzas. A pandemia está a agravar esta situación e deixa en evidencia que se antes da COVID-19 os servizos de saúde mental eran raquíticos, agora son absolutamente insuficientes para atender as secuelas que deixa o virus tamén neste ámbito. A pandemia trouxo illamento social, confinamento, afectación emocional pola perda de seres queridos, incerteza, angustia, ansiedade, depresión, medo ante o futuro. É urxente destinar recursos e medios para atender as necesidades de atención psicolóxica e psiquiátrica dunha cidadanía sometida ao estrés de perdas emocionais de seres queridos, de perdas económicas e laborais e de perdas sociais. De feito, hai expertos que advirten que a cuarta onda da COVID será a da saúde mental polo seu impacto na saúde mental das persoas. O presidente da Xunta, tras 11 anos de goberno, anunciou un plan de saúde mental post-COVID-19 cun investimento de 83 millóns de euros en 4 anos. Muchas gracias. Permíteme simplemente Muy 10 segundos. Sí, que parece que está exponiendo usted la moción. Mais a realidade é que no proxecto de orzamentos da Xunta para 2021 a contía para a saúde mental apenas supera o millón de euros. En pleno impacto da pandemia, a este ritmo, o plan non sería a 4 anos como estaba previsto, senón a 80. Gracias. Es una moción de Ciudadanos y parece que es del BNG. Bueno, a continuación va a hablar Telmo Ucha, del Grupo de Gobierno y también de Democracia Ourensana. Telmo, cuando quieras. Ben, gracias, alcalde. Pide respeto o señor Seara, meten unha emenda a última hora, o pobre de Araujo traballando todo o mes nunha sola moción, e van os señores do Bloque, que son a segunda forza en Galicia e a principal da oposición, e métenlle tres puntos de emenda nos que, pois, en fin, instan a Xunta de Galicia e tal. Isto é como se eu insto o BNG a que den traslado destos tres puntos á Xunta. Nós non estamos bueno, aquí para... Pensamos que dende a administración local este é un tema demasiado delicado. Neso sí que concordo co señor Seara. Un tema de suficiente calado, de suficiente importancia pa que sexa o Sergas o que o ten que desenvolver. Así que instar ao goberno local a crear campañas de concienciación, sensibilización, información, formación, promoción, bla, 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 bla. Francamente, nós non temos nin os medios técnicos, nin humanos, nin os recursos económicos pa esto, non? O curioso é que o plantexe a persona que estuvo, pois probablemente dos que estamos aquí, a que máis tempo acumulado ten en competencias de goberno, é dicir, que nos traiga isto unha persona que botou tanto tempo precisamente no goberno, podendo facer iso e moito máis, pois é moi curioso, vale? O respecto de nada máis desta moción, pero me chama a atención que dixo antes na moción da mobilidade que había moitos coches aparcados nunha parada de autobús, que non sei cuánto, supoño que como o resto de cidadáns faría o que tiña que facer, que é chamar á policía local, supoño. Muy bien, a continuación es del Partido Popular, por favor y va a ser en este caso Eugenia Díaz Abella, tremendamente activa en este pleno del Partido Popular. Pues sí, me ha tocado hoy. Bueno, buenos días de nuevo. Pepe nos contaba que estuvo en la charla. Lo que echo en menos es que inste al Gobierno de la Nación algún punto. Porque quiero recordar que en el 2007 la Comisión de Sanidad y de Servicios Sociales acordaron por unanimidad elaborar un plan de prevención contra el suicidio. Han pasado años y ese plan no existe. Y como autocrítica a todos los partidos, parece que nadie se atreva a estar en contra de un plan de prevención contra el suicidio, pero unánimemente también, por lo menos a nivel central, nadie ha abordado la elaboración de dicho plan. Esto como autocrítica para todos los partidos que gobiernan en Madrid. Han sido una vez más, ante la inacción de los gobiernos centrales, las comunidades autónomas las que toman las riendas. Así, en Galicia, es la segunda comunidad en tener un plan de prevención contra el suicidio, que se empieza a trabajar en el año 17. En el año 17 se hace una comisión, un grupo de trabajo en el que están representados los agentes que suelen participar en aspectos de prevención contra el suicidio. Se hizo un documento de consenso y la fortaleza de este documento es sobre todo el consenso. Los objetivos serán reducir la tasa y establecer mecanismos de coordinación entre los distintos organismos para la prevención, el manejo y el acompañamiento tanto de los pacientes como de los familiares. 2024, como dice el señor Seara, tiene una dotación de 83 millones de euros y lo que está presupuestado para este año no es un millón de euros, sino que son 12 millones de euros. Tiene previsto la dotación y la creación de 120 plazas, el 50% de las 240 que están previstas en este plan, entre las cuales se van a hacer 12 plazas infantojuveniles, como piden ellos en su enmienda, en las áreas de Santiago, de Lugo, de Vigo y de Ourense. También se va a potenciar la atención psiquiátrica a domicilio con distintos profesionales psiquiátricos, desde enfermería, psiquiatras, auxiliares, etcétera. Se va a reforzar en los centros sociosanitarios el trabajo de psiquiatría. Y esto es importante porque han sufrido especialmente el COVID. En la ciudad en la provincia de Ourense, mejor dicho, se van a crear plazas específicas de psicogeriatría, por ser una provincia especialmente envejecida. Como decía el señor Seara, la provincia de Ourense fue pionera en el servicio de prevención y en la creación de esa unidad específica del suicidio. En este plan de salud mental también se van a crear este tipo de unidades en otras áreas sanitarias. Suicidio, salud mental, son las grandes problemas de salud pública, así lo aparece en la OMS, en un estudio del 2012 la OMS decía que en el 2050 sería el principal problema de salud pública. Veo que me queda poco tiempo, abordaré en mi segunda intervención los puntos de acuerdo. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias. Y ya será el señor Rafael Rodríguez Villarino del PSOE para concluir el primer turno. Bueno, señor Araújo, felicito por traer esta moción. Unha moción acaída, unha moción ben intencionada. O que mismo que me decía a min da que presentaba no momento en que falaba de multiculturalidade, digo ya a vostede, non? A ver, sabe vostede onde está presentando esta moción? Creo que despois de escoitar ao representante de Democracia Ourensana non debería quedar ningunha dúbida. Que dicir? Bueno, teño que facer referencia tamén a un representante do seu partido, un artigo no ano 2015 de Luis Garicano, moi recomendable para todo o mundo, que falaba de a saúde mental é unha inversión prioritaria, e falaba de un dato real, 50% de todas as causas de baixa son debidas a problemas de saúde mental, as discapacidades, o 30% das discapacidades en canto a custe, xa non falo de porcentaxe de número, tamén se debe á enfermidade mental. En España, no 2015, tamén o Ministerio falaba de 83.000 millóns de euros o custe que ten a nivel económico. Xa sabemos que a parte económica non é a parte humana, pero é unha parte importante para tratar este problema desde o ámbito da saúde mental para xustificar intervencións, que moitas veces dicen, no, é que isto ten un custe, claro que ten un custe, e é un custe altísimo, máis alá do humano. Pero dito esto, deixarei tamén para o final a posición con respecto aos puntos de acordo, que xa verá que non é moi halagüeña. O que sí temos que decir é que, como todo o mundo está dicindo aquí neste momento, pois os especialistas falan neste mismo sentido. Temos que falar de soidade, e isto mestúrase con moitos asuntos que falamos hoxe aquí. No ámbito da prevención, que hai dúas partes de prevención, non? Que non xurdan os suicidios, pero despois tamén está a parte de que non volvan a acontecer. E a unidade que temos de prevención do suicidio en Ourense ten un artigo publicado na revista de Psiquiatría do ano 2013, onde fala que, grazas ao traballo que se está facendo, a diferencia entre os grupos que recibían intervención e as que non a recibían, aquí había un 50% máis de novos intentos naqueles grupos que non iban a ese tipo de tratamento. Si hai un aumento e un repunte dos casos de suicidio, e non o hai en Ourense, en parte se debe ao traballo de estes especialistas que ademais deixaron fainada na prensa que o mellor que se podía facer é falar do suicidio. E iso é o que se está facendo hoxe aquí, e só por eso a súa moción é acaída. Claro, deu un bo relatorio de datos que xa non vou repetir, o representante do BNG. Falaba Luis de todos os casos dos 34, 33, 34 casos que houbo en Ourense. A verdade é que temos unha tendencia á baixa, hai que dicilo, dos últimos anos nesta cidade, nesta provincia, grazas ao traballo dos especialistas. Bueno, que facer a partir de agora con respecto ao que podemos facer no ámbito municipal? Pois a verdade é que dicir que se require unha cousa que non vai haber, e é colaboración. Porque si este concello non está disposto a colaborar, si pensa que este non é o seu problema, entonces pouco temos que facer. Que hai que facer? Rehuir das cousas. E hai un apartado máis que non se está a tratar, e é o ámbito dos familiares das persoas que sufren suicidio. Teño que falar aquí unha persona, Carlos Bragado, unha persoa que fixo unha labor desinteresada, Que viviu na súa propia pel o que é que perder un familiar e que axudou desinteresadamente a moitísima xente nese duelo, nese dó que hai que ter despois de algo tan terrible como que un fillo, ao mellor, desaparezca da túa vida. Bueno, pois, se non temos neste concello, teño que falar dos representantes municipais, esa sensibilidade para traballar conxuntamente con atención primaria, para traballar conxuntamente con todas as organizacións que teñen que ver, porque aquí hai organizacións tamén non gubernamentais que están desenvolvendo un importante papel, pouco temos que facer. Pouco temos que facer. Vou poñer un exemplo, despois seguirei na segunda parte, porque é bastante longas as respostas que teño para as súas propostas, pero vou solo empezar coa primeira, que di que instar ao goberno local a crear campañas de concienciación, sensibilización, información, formación e promoción da saúde e tal. É verdad, non está nada mal, non está nada mal, pero donde está o plan de saúde municipal? Donde está? Donde está o Consello Municipal de Saúde? Onde está? Porque sin eso, a verdade é que facer? Aquí temos a Asociación de Familiares de Persoas con Enfermidade Mental de Galicia. E está tamén o Plan Galego de Prevención de Suicidio, xa nomeado aquí, que di na súa medida 4, na liña estratéxica 1, ten 7, di mellorar e crear programas de detección e intervención de risco suicidio no ámbito social, tanto na vertente comunitaria como na especializada, e colaborar con todos os actores implicados. Se non hai esta colaboración, concelleiro, que podemos esperar deste concello? Una pregunta, señor Villarino. Señor Villarino, una pregunta. Es que antes no lo entendí muy bien. Cuando empezó su intervención, dijo que esta moción era muy importante, una moción sobre la salud mental, máxime después de escuchar al representante de Democracia Ourensana, alcalde. ¿Qué quería decir exactamente? Que quería dicir? Sí. Pois que non vai a ter ningún tipo de axuda neste concello, porque el xa o dixo, que non era competencia, que o faga o Sergas. Ah, vale. Entonces, claro que é moi importante. É moi importante, pero xa fora deste concello, porque dentro deste concello non lle vexo moitas posibilidades. Muy bien, muchas gracias. Vamos entonces ya al segundo turno. Y por favor, en este segundo turno no hay, no. Ah, es que es quien propone la moción. Ah, vale, bueno, es que el proponente de la moción, quien la defiende, pues renuncia al segundo turno, creo que es la primera vez que pasa, ¿no? Normalmente es rarísimo que esto ocurra. Entonces, Araújo de Ciudadanos no va a hacer el segundo turno, aunque realmente Ciudadanos quien defiende y propone esta moción. Ahora va a ser Miguel Caride, de los no adscritos, cuando quieras. Ben, xa dicía antes na final da primeira intervención que non pude expoñer as ideas que traía, que suscribo integramente a moción, vámola apoiar positivamente, evidentemente. Tamén comparto as palabras do voceiro, tanto do BNG como do resto dos grupos, do Partido Popular e Partido Socialista. E quixera introducir brevemente unhas consideracións que sei que non é o obxecto fundamental desta moción, pero sí está relacionada, e é que nun artigo publicado no diario A Vanguardia o 28 de agosto de 2016, baixo o título ¿Por qué el diseño urbano y la salud mental deben ir de la mano?, o seu mensaxe que se transmite é que unha boa planificación urbanística pode axudar a combatir as enfermedades como a depresión e a ansiedade. E dicíase nese artigo cousas como que as cidades onde vivimos, as súas rúas, edificios, servicios, teñen moito que ver ca nosa saúde, a contaminación do aire que respiramos, o exceso do ruido ambiental, a contaminación lumínica, a falta de zonas verdes cercanas á vivienda e moitos outros factores que nos afectan física e psicolóxicamente. A través do análisis de datos, os expertos en psicoloxía, arquitectura, planificación, médicos, sociólogos e outros estudiosos buscan as claves para fomentar ámbitos saudables nas cidades, e os expertos entenden que a planificación tanto urbanística como da mobilidade debe basearse tamén o ter como obxectivo que as personas gocen de unha boa saúde mental, porque a transitabilidade e a biofilia son dous eixes que axudan a crear ciudadanos felices, sociables, que viven en contacto ca naturaleza, que se interrelacionan, que socializan e que se sinten seguros. Polo tanto, o diseño urbano, a mobilidade, o espacio humanizado axuda a previr tamén o suicidio, pero tamén a actividade sociocultural, a vida cultural, o ocio, a educación. Dícese nun artigo publicado no blog Sanity and Urbanity que ter unha cidade alegre, transitable, con vida sociocultural confortable, con bons servicios e axuda solidaria, axuda á prevención da depresión e dos suicidios. Durante a pandemia, e segue a ser. Facía vostede referencia ao plan de saúde. Pero o plan de saúde pásalle como ás concesións, está caducado e en precario, non? Era o plan de saúde 2014-2018, habería que darlle unha voltiña, non? A normalización do tratamento da saúde mental fronte ao resto das especialidades médicas é fundamental e aí é onde radica o problema. E a dimensión deste problema, creo que por os datos que acabamos de aportar, non é calquera. De feito, en Xapón houbo un repunte de suicidios durante a pandemia que acabou provocando, parece así unha cousa extraña, a creación dun Ministerio da Soedade, co que se agarda que axude ás persoas que se atopan nunha situación de soidade considerable e se loite contra a coñecida como epidemia social, como por certo xa fixo Inglaterra no ano 2018. Para moitos expertos, a clave de afrontar este problema pasa, tamén o dixo antes o señor Villarino, pola visibilidade e a concienciación. Visibilidade que pode chegar tamén a través dos medios de comunicación. Hoxe hai aquí representantes dos medios de comunicación. O eterno debate está entre informar ou non sobre os suicidios e ese debate continúa vixente e aínda que se mantén o conflicto sobre como os medios deben de abordar esta cuestión. Estes días, por certo, estanse producindo e os medios están sendo, ademais, facendo eco, bueno, pois, de suicidios e de intentos de suicidio no noso concello, na nosa cidade. Falar delo ten que supor un esforzo para dar visibilidade e axudar tanto a esas persoas que o poidan estar pasando mal para que dean o paso e o conten como ao resto para que dispoñan das ferramentas. Porque frente a eses mitos, non, de si quen se suicida é unha persoa valente, unha persoa cobarde, realmente quen se suicida nin é valente nin é cobarde, é unha persoa que está sufrindo. E falar da palabra suicidio non ten efecto chamada. Si se normaliza, a xente pedirá axuda. Xa dixemos antes que aquí contamos, bueno, pois con profesionais que teñen axudado e moito nesta cuestión. Os casos rexistrados no noso país representan un problema de saúde pública de primeira orde que debe considerarse unha prioridade multisectorial. Os datos indican que hai que actuar con urxencia para que a saúde mental deixe de ser a gran esquecida dentro do sistema sanitario público. No Estado español hai 6 psicólogos clínicos, psicólogas clínicas, por cada 100.000 habitantes. En Galiza, 3,5. Mentres que a media na Unión Europea é de 18 e de 26 nos países da OCDE. Por contra, Galiza lidera o consumo de psicofármacos no Estado español. E este non é un dato menor. Os antidepresivos foron en 2017, é dicir, nun contexto sen COVID, o segundo medicamento de maior medre en Galiza, e arredor de 400.000 persoas tomaban tranquilizantes e pílulas para dormir. A diferencia do que pasou no conxunto do Estado, en Galiza aumentaron os problemas de saúde mental na infancia, moi asociados á pobreza e ás desigualdades económicas. En 2019, último dato anual computado, en Galiza había 8.411 persoas en lista de agarda para o servizo de psiquiatría, unha cifra que se duplicou en apenas 5 anos, e Galiza ten a día de hoxe apenas un millar de especialistas nesta doenza, moi por embaixo dos 1.500 que se consideraban necesarios nun informe elaborado pola Consellería de Sanidade fai máis de 2 décadas. Para nós, para o BNG, é imprescindible sacar a saúde mental da marxinalidade en termos de recursos económicos, humanos e materiais, e por iso presentamos a emenda que aceita Ciudadanos. Nós vamos a votar a favor da proposta, por suposto. Moitas grazas. Gracias, Luis Seara. Turno para o grupo do Goberno. Non intervín Eugenia, do PP. Bueno, como ya hablaron todos mis predecesores y yo misma, pues las cifras son abrumadoras, ¿no? En el 2017, creo que lo decía don Luis Seara, 10 muertes al día por suicidio. Y aumentando, ¿no? Porque, bueno, pues aún no tenemos los datos actualizados, pero seguramente lo superan. Y esto es dramático. Hablamos de personas o de grupos poblacionales vulnerables, de los ancianos, de los adolescentes, el incremento también en los niños, y también hay colectivos que son especialmente sensibles, los que están en primera línea de emergencia. Y aquí quiero recordar también pues a policías y a la Guardia Civil, que SUP y la Asociación Unificada de Guardias Civiles están reclamando para ellos específicamente también un plan de atención especializado. Por lo visto, por todo lo expuesto hasta aquí, es un tema global, es un tema que hay que abordarlo desde una manera global. Por lo tanto, en cuanto a los puntos de acuerdo, sobre todo el 1 y el 2, donde las campañas de sensibilización que nos plantea Ciudadanos son del ámbito local, entendemos que estas campañas de sensibilización tienen que estar coordinadas, cuando menos, con las autoridades sanitarias, con las asociaciones de pacientes y nosotros, como administración local y más cercana, debemos de poner nuestras instalaciones, nuestros recursos, nuestra voluntad y nuestras ganas para su divulgación. Pero no tendría sentido que cada ayuntamiento de manera aislada hiciese cada uno pues las suyas, ¿no? En cuanto al tercer punto que dice Ciudadanos de un plan específico para los más jóvenes, decir que ya desde la Xunta de Galicia hay un programa de prevención de suicidio especialmente para la población escolar, que se siga potenciando, que se siga mejorando, pero no nosotros de manera aislada, un poco como decía en los dos puntos anteriores. En el cuarto punto, pues estaríamos totalmente de acuerdo porque, claro, hay que pedir fondos y hay que invertir más, aunque ya se está invirtiendo, como decía antes, los 83 millones de euros, podemos pedir más a esos fondos europeos y que la Xunta lo haga y desde aquí le instamos. Y después el punto quinto, que es el que más me sorprende, porque claro, efectivamente, que el día 10 de septiembre se ilumine el puente romano, pues está fenomenal, porque hay que visibilizar y que este tema deje de ser un tabú. Lo que más me sorprende, y a lo mejor es que yo lo interpreté así y usted no lo hizo en ese sentido, es que se declare a Ourense como una ciudad comprometida con la prevención del suicidio, pues sinceramente a mí me resultó como si estuviésemos banalizando este tema, porque lo recordaba pues, Ciudad Amiga de la Infancia, sello de UNICEF, o Ourense LGTBI friendly con un destino turístico. Y esto es muy serio. Estamos hablando de salud mental, de personas que sufren, como bien decía Luis Seara, no son ni cobardes ni valientes, sino personas que tienen un tremendo sufrimiento, que es lo que manifiestan pues, Teresa, una de las trabajadoras de esta unidad especializada. Entonces, yo no conozco una ciudad que no esté comprometida y que no esté decidida a luchar por el suicidio. Y además Ourense que tiene una especial sensibilidad con este tema, porque como dijimos aquí, somos la primera ciudad en Galicia, la primera provincia en Galicia que tiene esa unidad especializada y de las primeras de España. Entonces, esto no lo entendí. En cuanto a la inversión y a los puntos de la enmienda que dice el BNG, pues mucha inversión ya se está haciendo. Algunos de los aspectos que ellos recogen ya se están elaborando y trabajando en este plan de saúde. Por lo tanto, en este tema nos vamos a abstener. Perdón. Se va a abstener el Partido Popular. Gracias. Y ahora concluye Rafael Rodríguez Villarino, del PSOE. Bueno, pois, efectivamente, conclúo. Teño que manifestar a miña sorpresa porque este último punto levante algún tipo de suspicacias. Bueno, en fin, en todo, de feito, teño que dicir que o de iluminar espazos públicos e visibilizar o Día Internacional da Prevención de Suicidio está no Plan Galego de Prevención do Suicidio. Entonces, non sei que problema ten en que Ourense precisamente pois lle dé pois algún tipo de saliencia, ademais, tendo ademais a unidade pioneira, por certo, creada na época do bipartito. Entonces, ahora queren a ter noutros lugares de Galicia e, bueno, vanse poñer con elo. Por lo tanto, non lle vexo ningún problema, todo o contrario. Eu dou os parabéns por incluir este punto, porque non lle vexo ningún problema. Sí quero dicir algunhas cousas que creo que son relevantes, máis que nada porque reflicten a experiencia de especialistas. Vou falar de Andoni Anseán, que é psicólogo e presidente da Sociedade Española de Suicidioloxía, polo menos para quitar unha frase moi manida que todo o mundo di que cando hai un intento de suicidio é unha chamada de atención. El non di que sexa unha chamada de atención, é unha petición de axuda. E o que hai que facer é prestarlle atención á xente que está solicitando neses momentos axuda, pero non queren chamar a atención, queren ter o apoio da xente. E bueno, e hai unha cousa moi relevante que dice tamén É que non implican só o sector sanitario, senón que implican o sector educativo, social, medios de comunicación, a propia sociedade no seu conxunto, polo tanto, teñen que ser programas integrales e multisectoriais. Entonces, ou participamos todos, volvo a dicir, e este concello tamén, ou senón, que estamos a facer aquí? Hai unha cousa que tamén teño que facer alusión a ela, falando dos puntos de acordo, non? O Diario Oficial de Galicia do 25 de maio fala de nomear unha comisión multidisciplinar de prevención do suicidio e resulta que xa está constituída. E xa está constituída na área sanitaria do Sergas, en concreto en Ourense. Eu pregunto que contactos tivo este concello nesa comisión multidisciplinar. En calquera caso, polo menos pídanlle as actas ou polo menos vayan a algunha reunión a ver que se coce aí, non? máis que nada porque si son algún tipo de reunións desta natureza, pois non estar ao Concello, de verdade que é unha cuestión realmente chamativa. Punto de acordo número 3, ademais deso, falaba de sensibilizar a poboación, e é certo que hai que facelo de acordo co Plan Galego de Prevención do Suicidio, e dicir tamén que vai haber unha nova consulta de psiquiatría e psicoloxía para reforzar a área adolescente, xustamente aquí en Ourense, e aí, abondando no que di o BNG, que por suposto estamos de acordo coa súa emenda, fan falta moitísimos máis profesionais, sobre todo do ámbito da psicoloxía, e profesionais especializados, non é por defender o gremio, é por defender a necesidade real de facer algo neste sentido. No punto de instar a Xunta de Galicia ao desenvolvemento de políticas de saúde mental e prevención e pedir fondos europeos, home, por suposto, de acordo, temos que facer que a Xunta de Galicia pois busque todos os fondos que de feito xa se están utilizando en algúns programas. Estase deseñando en Ourense ahora tamén un programa de prevención do suicidio en adolescente está xustamente neste momento deseñándose. Estamos nunha cidade pioneira con resultados contrastados, sabemos o que hai que facer e o que sabemos tamén é o que non hai que facer, e é estar illados. Grazas. Muy bien, muchas gracias, señor Villarino, del PSOE. Entonces, votamos la enmienda, se acepta, con lo cual votamos la moción con la enmienda. ¿Votos a favor? Nosotros no tenemos. ¿Votos en contra? Y abstención. 10 abstenciones. Muy bien. Pues ahora mismo vamos a parar hasta las 3 de la tarde. Por favor, los técnicos y los vídeos que sigan grabando para no perder la conexión, que nos están siguiendo. Y pararemos hasta las 3 de la tarde para tomar un tentempié y volver. Y nos acompañarán los técnicos de la casa, funcionarios, todo el mundo que esté en la sala, porque ahora no tenemos tiempo para salir fuera. ¿Vale? Pues nada, a las 3 volvemos, que son 35 minutos. ¿Qué? ¿Qué pasó? Ah, todo bien, ¿no? Sí, acuérdate que se oye todo cuando hablamos. Sí. ¿Qué tal? Yo creo que podemos empezar. Prácticamente, sí. Muy bien, son las 3:03 y nos quedan 4 mociones. Esperemos que en 160 minutos, 2 horas y 20, 2 horas y media, podamos concluir. Eso significa que acabaremos sobre las 5:30 de la tarde, más o menos. Estamos ahora mismo en la moción 9.10 y es la moción del Grupo Municipal de Ciudadanos relativa a la falta de infraestructuras para la práctica de la escalada en Ourense. Defiende esta moción Pepe Araújo de Ciudadanos. Gracias, señor alcalde. A esta moción hai unha enmienda del BNG. Vale. Perfecto. Pois nada, graciñas pola atención. No, creo que no. Comentarlles que nos últimos días fixémonos eco a través do publicado nas redes sociais. Chamounos a atención no grupo municipal unha publicación que se facía precisamente por parte dun deportista en relación co tema da escalada. Decía: tenemos una única instalación para todos, para todo el colectivo escalador, y la pobre tiene unos tropecientos años, al menos 30. Es pequeña, obsoleta, comparte espacio con la cancha central del pabellón de los Remedios. ¿Alguien se imagina a todo un colectivo de un deporte ejemplo, tenis o fútbol, que es más popular jugando en un lameiro y como portería unas chancletas? Pues eso, que necesitamos una instalación deportiva en condiciones, y si no la queréis hacer, pues vosotros sabréis por qué. Entiendo que hace 5 años no os atrevisteis, dado que ni esta disciplina estaba donde está a nivel mundial y el colectivo ourense escalador y sobre todo su base estaba creada. Pero hoy, lo dicho, políticos, ahora está en vuestra mano que la escalada siga creciendo exponencialmente, como lo ha hecho estos últimos años, estos últimos 4 años en la ciudad, y las niñas y niños tengan esta opción o no. Pois xa lle digo, pois que nos facemos eco desta demanda, vemos quero escalar en Ourense, unha camiseta, poñémonos en contacto co colectivo que ven sendo o da Asociación de Escaladores de Ourense. Este colectivo nos traslada que alá polo ano 2017 se creou con fondos propios a primeira escola de escalada da provincia de Ourense, en colaboración co Consello Municipal de Deportes. Fálanos de que aínda que os seus principios non foron fáciles por diferentes razóns, inversión inicial, falta de docentes, deporte minoritario, instalación compartida. Fálanos de que no curso 20-21 a escola chegou á súa máxima capacidade na instalación municipal, quedando moita xente fora, non? No ano 2016 o clube contaba con 28 licencias federativas, das cales únicamente dúas eran de base. A día de hoxe, as licencias rondan as 430, das cales 177 son licencias de base. Os datos oficiales da Federación Galega de Montañismo do ano 2019 situaron ao clube ourense entre os máis grandes de Galicia e como o segundo en canto a licencias de base, con unha cuota do 53,45% da base ourensana. Si ahora botamos un vistazo aos números presentados no exercicio 2021, vemos que o crecemento foi exponencial, posicionando a Asociación de Escaladores de Ourense con máis licencias da Federación Galega de Montañismo, tanto globales como a de menores de 18 anos. Por esta razón e por as que expuxemos na moción e por o que lles traemos hoxe aquí unha proposta para a creación de novas instalacións. A maiores, o BNG mete unha proposta de engádega na que solicita ao goberno local a creación das infraestructuras necesarias para dar cabida á demanda, que esta sería a nosa proposta, e a maiores se les din instar ao goberno local a inclusión en ditas instalacións de espazos para a práctica de ximnasia, dada a carencia de instalacións para a práctica da mesma e a compatibilidade que existe entre ambas disciplinas deportivas, o cal non podemos estar en desacordo e que aceptamos como emenda de engádega. A partir de aí, pois nada, esperamos o seu voto a favor da proposta. Moitas gracias. Muy bien, entonces es escalada y gimnasia lo que piden, ¿no? Que sea compatible. Escalada y gimnasia. Sí, bueno, os explicará ahora mesmo. Concelleiro do BNG, entendo. Muy bien. Pues ahora va a hablar Miguel Caride sobre este tema de la escalada. Miguel, por favor, ilústranos. Nada, vamos a votar a favor. Eu non tiña nin idea deste asunto de escalada, pero sí indagando, googleando, que é un exercicio tamén moi sano, descubrín que hai un club en Ourense que se chama Sesou, que traballa tamén con nenos, que ten convenios con Aixiña, incluso utiliza a escalada como medida, mecanismo terapéutico para persoas con problemas de discapacidade, e, polo tanto, efectivamente, hai unha carencia absoluta deste tipo de instalacións na nosa cidade. Polo tanto, penso que tampouco son instalacións tremendamente caras nin difíciles de colocar. Deberíamos hacer un esforzo, evidentemente, para promover este tipo de instalacións, porque incluso se traballa, xa digo, non só cos propios practicantes deste deporte, sino tamén con nenos, con colexios, con personal discapacitada, e é unha actividade francamente positiva. Nada máis. Gracias. Muchas gracias, señor Caride. Ahora va a hablar Ruth Reza del BNG sobre la escalada. Boa tarde a todas e a todos. 4 minutos, Ruth. No, 5. A escalada é unha práctica deportiva que nestes momentos está en auxe e que se pode desenvolver tanto en interior como en contacto con natureza. A Federación Galega de Montañismo define a escalada como unha práctica deportiva que consiste en subir ou percorrer paredes de roca, ladeiras escarpadas ou outros relevos naturais caracterizados pola súa verticalidade empregando medios de aseguramento. Sí, Na actualidade existen varias modalidades de escalada. Os tres tipos de escalada en roca máis características son a escalada deportiva, o boulder e a escalada clásica. Esta semana, a Asociación de Escaladores Ourensáns entraba en contacto cos grupos políticos con representación no Concello para darnos a coñecer a historia e a evolución da asociación, o traballo que están a desenvolver coas crianzas e tamén o esforzo que están a facer na difusión desta disciplina deportiva entre a sociedade ourensá e, como non, das necesidades que teñen en canto a instalacións para a práctica de escalada. Esta asociación nace no ano 2005, cando un grupo de escaladores que procuraban ter un local para adestrar e poder escalar durante todo o ano, pois deciden asociarse. Como no ano 2017 nace a Escola de Escalada, sendo esta escola de escalada a primeira da provincia. E como ben deu os datos o señor Araújo, a día de hoxe é o clube máis grande de Galicia. Polo tanto, en Ourense contamos co clube máis grande de Galiza, mais que non conta coas instalacións axeitadas, que ten unhas instalacións pequenas para poder desenvolver a súa actividade. Teñen contratados catro monitores e non poden contratar máis porque non hai nin máis horas nin máis espazo nas instalacións do CMD. De feito, este curso 2020-2021 quedaron 50 crianzas fora. Acadaron a capacidade máxima coa instalación municipal existente, que é a parede da cancha central dos Remedios, e que na actualidade xa non dá para máis. Tiveron un crecemento tan exponencial que as instalacións que están utilizando do Consello Municipal de Deportes pois quedaron curtas. Eles tamén, falando con eles, o problema co que se atopaban era que as instalacións, pois eso, que non daban para máis, non? Entonces, entendemos que 50 xa E esta emenda de engádega non é unha ocurrencia do Bloque Nacionalista Galego. Esta emenda pois é unha demanda dos clubes. Na actualidade, a ximnasia tamén é unha disciplina deportiva que se caracteriza porque ten carencias á hora de usar as instalacións deportivas que hai no municipio. Xa dous clubes de ximnasia tiveron que deixar o Concello de Ourense e víronse na obriga de alugar unha nave no Concello de Coles para poder desenvolver a súa actividade. Outros clubes de ximnasia están descentralizando a súa actividade e gustaríalles poder continuar en Ourense, mais para iso precisan de máis instalacións municipais. E se non hai nin suficientes nin axeitadas, tristemente, terán que buscar unha solución fóra do concello. A escalada e a ximnasia neste momento están a compartir a cancha central dos Remedios. Incluso compatibilizan ao mesmo tempo a celebración de campeonatos en liña e adestramentos de ambas disciplinas. Ambas disciplinas precisan altura. Un rocódromo non se pode mover de sitio e para a práctica da ximnasia, sexa de base ou de competicións, empréganse tapices de dificultosa e custosa mobilidade. Non se pode andar todas as semanas movendo os tapices de unha instalación a outra. Dende o Bloque Nacionalista Galego entendemos que temos a sorte de que o Concello de Ourense é un concello con moitos deportistas, <clears throat> é un concello onde nos gusta a práctica deportiva, sexa a modalidade que sexa, e a escalada non é unha práctica, senón que a escalada non é unha excepción, perdón, senón que a escalada é unha práctica deportiva cuxa práctica vai a máis día a día. E, como ben decía el señor Araújo, isto ocurre a nivel global. Ademais, a ximnasia ten unha importante tradición en Ourense e son moitas as crianzas que a practican. Non deixemos pasar a oportunidade e poñamos dende o Concello de Ourense pois os medios para facer realidade unha instalación que conte cun rocódromo e tamén que permita a práctica da ximnasia para non pecharlle as portas a ningunha crianza que queira practicar estas dúas disciplinas deportivas. Moitas grazas. Gracias. Alucino, sinceramente alucino. Bueno, señor Mario Guede, cuando quiera. Gracias, señor alcalde. Buenos días o buenas tardes ya a todos y a todas. Digamos que en los años que ostenté la presidencia del Consejo Municipal de Deportes, que fueron del año 15 al 20, pues, se trató de seguir por parte del Consejo Municipal dos líneas de actuación, ¿no? Teniendo en cuenta la situación política. En los primeros 4 años estábamos en minoría, éramos 5 en el Consejo Municipal, 2 del Partido Popular y uno de los diferentes grupos, y en el último año, en el año 19-20, pues efectivamente sí, ya con el gobierno de Democracia Ourensana, pues ya ostentamos y pudimos sacar adelante un nuevo presupuesto y también una nueva modificación de crédito para poder llevar a cabo ciertas obras que en estos momentos se están ejecutando. Pero bueno, quiero decir que en la primera línea nosotros buscábamos la renovación y mejora de las instalaciones deportivas ya existentes. Creíamos que era lo más importante en ese momento y así pues, intentamos llegar tanto en el terreno de juego como una nueva grada que se ejecutó, se hizo el campo de Vilar das Tres y diciendo, y lo vuelvo a recalcar, que todas estas obras se hicieron con el apoyo de todos los grupos políticos, tanto cuando hubo que tomar la decisión en el Consejo Municipal de Deportes, como cuando hubo que aprobar también partida presupuestaria para poder hacer la modificación. Y la segunda línea que tuvimos de actuación, pues fue en estos deportes de nueva implantación, pues ponerle los medios necesarios para que dentro de esa gestión de supervivencia pudieran tener las mejores condiciones posibles. Y así podemos hablar, por ejemplo, de que clubs como la natación artística, por un lado, o el salvamento, pues se le dispuso de horarios para ellos solos en la piscina Rosario Dueñas, se le amplió incluso el horario y en estos momentos incluso están utilizando la piscina exclusivamente ellos los domingos por la tarde, ¿no? Un nuevo deporte como la escalada, que fue el vóley playa, pues se renovó. A cabo importante fue el hockey línea, que también una modalidad nueva que surge de momento, juegan como una pista, como la pista de hielo, hubo que hacer una valla perimetral de cristal de 2,20 de altura y que ha servido para que el club Mocergos pueda estar en categoría nacional. Y ya centrándonos en la escalada, pues podemos decir que cuando en el año 16 el club lo utilizaba el club alpino ourensano, era el único que, digamos, que utilizaba el rocódromo. Después aparece el club Asesou, tenía 2 licencias en el 16 de base y hoy tiene 175. Pero ese contacto que hubo entre la buena gestión del club Asesou y las facilidades que se le intentaron dar en el Consejo Municipal de Deportes, sirvió para que ese club, que en el año 17 tenía 4.000 euros de subvención, por ejemplo, por línea competitiva, en el 2020 la subvención son 9.300 euros. Ese club que no organizaba eventos, pues pudiera llevar a cabo en Orense el Campeonato Gallego de Bloques o pudiera celebrar el torneo Corpus. Y ese club, que lógicamente está creciendo y que lógicamente necesita nuevas instalaciones, Pues hubo siempre un contacto directo con lo que son los técnicos del Consejo Municipal de Deportes para darle todo tipo de facilidades. Bueno, después continuaré en la segunda. Gracias. Me llama la atención que Mario Guede dije, y ahora ya centrándonos en la escalada, cuando quedaban 55 segundos. Y dijo, y ahora ya centrándonos en la escalada. Bueno, pues por lo menos alguien que sabe de deporte. Da gusto escucharlo, por lo menos alguien que sabe de deporte. Borja, cuando quieras. Bueno, boa tarde a todos e todas, e grazas, señor alcalde. Esta moción, dentro de que é moi acaecida, tanto en tempo como forma, congratular desde aquí a Pepe por levar a iniciativa de levar a sesión plenaria, é unha moción que a priori todos deberíamos en consenso sacar adiante. Nadie pode pór en duda que en Ourense existe un déficit enorme en instalacións deportivas, e canto máis un rocódromo. Aínda que a escalada é un deporte que se practica desde fai moitos anos, hai ben pouco que sufriu un disparamento de participación, tanto a nivel global como nesta cidade. Tanto é o seu auxe mundial que na seguinte mes nos Xogos Olímpicos de Tokio vai ter a súa primeira participación. E xunto cos deportes de rúa como o skate ou as formas de adestrar como o crossfit ou a calistenia, os deportes de máis actualidade. Nesta cidade, como todos os meus compañeros falaron anteriormente do club que é o máis representativo, que é o Club Asesou, pouco máis que dicir deles, simplemente que levan anos e anos de traballo que se traducen en premios tanto colectivos como individuais reflexado en números de usuarios, fichas federativas e de base. Como ben dixeron, na actualidade tenen 420 licencias, das cales 178 son menores. Tal é o extremo de evolución deste club e tais son as limitacións de infraestructuras que neste último ano ao redor de 50 familias, como ben recordou a miña compañeira Ruth, nenos inclusive non puideron practicar este deporte. E quero recordar que o Consello Municipal de Deportes do Concello ten por obxecto número 1 no seu reglamento a promoción e o fomento da educación física e o deporte, especialmente o deporte base, e como segundo, a creación de novas instalacións deportivas. Non é nada que reprocharlle a Mario nin no seu traballo nos anos anteriores, pero é algo que temos que ter todos claro e traballar nesa dirección. Dito esto, que xa é suficiente aval para que o club dispoña dun rocódromo de calidade, quero salientar a labor social altruista que o club fai tamén, colaborando co Servizo de Rehabilitación Infantil do Sergas e as clínicas Movo e Axón. A verdade é que é imposible facer máis con tan poucos recursos. E xa non é que o club merezca unha infraestructura mellor, que a merece, senón que a cidade en sí merece dunha vez unha infraestructura de referencia. Tanto o mellor como a de Lugo. O mellor rocódromo municipal que ten 1.300 metros cuadrados e 18 metros de altura. Por que non facer en Ourense un rocódromo indoor de calidade, que albergue as tres modalidades, deportiva, velocidade e en bloque, que sexa compatible con outros deportes como a ximnasia, como ben di a miña compañeira Ruth na súa emenda de engádega na que nós estamos totalmente de acordo, que complemente a escalada ao aire libre. Somos unha provincia moi rica en rocódromos naturais, destacando os diferentes que existen por distintos puntos da Ribeira Sacra. Que sexa un rocódromo de referencia no norte de España, onde se poidan celebrar campeonatos e teña un retorno para a cidade. Temos o máis importante para a realización do deporte, os deportistas, e xente cualificada e con ganas de inculcalo, pero faltan medios, mal de moitos colectivos nesta cidade. Porque ahora o que toca non é facer un remendo como foi o skatepark do Parque do Couto, porque para eso é mellor non facer nada, porque é algo que recordo que fai pouco tempo levamos aquí en un par de mocións e que non contentou a nadie. E pido, por favor, que ahora, se vai consenso político, esto se leva a cabo, teñamos en conta á hora de realizalo a opinión dos deportistas. Moitas gracias. Gracias. Hablaré yo 5 minutos. Fran, 5 minutos. Cuando quieras. Bueno, por nada. Realmente... No, decía realmente que Mario Guedes es la única persona realmente que habla con peso de deporte de los que hablaron. Me llama la atención realmente, y lo hace varias veces, ya varias veces que lo hace los del BNG. En una moción en la que ellos no exponen, porque esta moción es de Ciudadanos, ellos hacen la exposición que realmente es la buena. O sea, dando lecciones, no, la exposición buena la vamos a hacer nosotros. Y realmente le pisan. Normalmente lo normal es replicar o dar un complemento o dar la puntilla en esta moción o una visión distinta. No, no. Ellos te redactan la moción que tú presentas en Ciudadanos, ellos luego te la redactan y ellos, la exposición de ellos es la buena. Es increíble lo engreídos que son y además que no tienen realmente ni idea de lo que dicen, ¿no? El tema de la escalada es un tema que yo nunca practiqué, pero conozco mucho, porque yo estuve enamorado de una persona que hacía escalada y realmente conozco esto desde hace muchos años. Y las potencias, obviamente, son Cataluña y el País Vasco desde hace muchos años. Efectivamente, Galicia tiene unos enclaves interesantes, pero Galicia realmente la gran potencia de siempre, siempre fue el País Vasco. El País Vasco y Cataluña. Y hace 3 o 4 meses, precisamente, mucho antes de que a ustedes se les ocurriera traer esta moción aquí, estaba en el pabellón, bueno, sí, 3 meses más o menos, estaba en el pabellón entrando unos chavales y entonces yo me acerqué allí con los monitores y les pregunté qué tal estaba la instalación y si necesitaban algo distinto. Y me dijo, bueno, sí, necesitamos. Y yo, hombre, pues lo podemos hacer. Me dice el tío, sí, hombre, sí, pero para eso es que hay que hablar con el ayuntamiento. Y me quedé así mirando pa'l tío y me quité la mascarilla y dice, ostras, eres tú el alcalde, no sé qué y tal, ¿no? Y entonces lo que nos contaban básicamente, todo esto, aparte de eso, yo conocía el club de entrenamiento que tenían en la calle Ramón Puga, creo que es, precisamente la persona que hoy en día es personal eventual de Democracia Ourensana, que es Germán, que está grabando aquí el pleno de hoy que normalmente cuesta 1.000 y pico euros más IVA, hoy saldrá solamente 500 por alquiler del material, porque el operador es un personal eventual de Democracia Ourensana, con lo cual ese personal eventual de Democracia Ourensana ahorra en esta grabación pues unos 1.000 euros al Concello de Ourense. Bueno, pues resulta que recuerdo que Germán, que es una persona que se crió en la ciudad de los muchachos y una persona muy atlética, había estado en el circo, fuimos allí a la calle Ramón Puga, y dije yo, a ver, Germán, a ver si da subida aquí lo que sube esta gente. Y nos enseñaron aquellos chavales precisamente la instalación que tenían, bueno, era un gimnasio realmente privado y lo pagaban todos ellos, ¿no? El otro día conozco obviamente a toda la gente de la escalada y a un músico que además es escalador, que es Xurxo, que es uno de los míticos de aquí de Ourense de la escalada. Bueno, el caso es que hablé con estas personas del pabellón y, claro, obviamente, claro que es interesante la escalada, el boom que está teniendo ahora mismo a nivel mundial va a ser olímpico, pero en España hace mucho tiempo ya que obviamente que ha triunfado la escalada y en Galicia estamos llegando tarde, obviamente, ¿no? Y me decían que necesitaban pues unos 15 metros. ¿Cuál es el problema? Obviamente el problema es que no tenemos instalación de esas dimensiones para arriba, para hacer lo que es la nueva prueba que hay, que es una prueba de velocidad, donde necesitan unos metros que en el pabellón de los Remedios no los tenemos. Entonces, hay que hacerla en otra instalación. Y el gran problema que tenemos en Orense es un problema muy parecido al que tienen en Bilbao, en San Sebastián. Este viaje quizás a San Sebastián, pues obviamente San Sebastián tiene sus buenas cualidades, Bilbao tiene sus buenas cualidades y Álava las suyas, cada uno lo suyo, ¿no? Pero realmente en algo que Bilbao y San Sebastián envidian a Álava, es que Álava puede hacer lo que le dé la gana, porque con esa explanada que tienen allí, con esas llanuras que tienen allí, hacen lo que le dé la gana. Por eso tuvo un premio europeo, obviamente, Álava, de las instalaciones deportivas que tenía vecinales, donde hacen un centro de centros cívicos deportivos enormes, tienen una piscina y gimnasios y tal, en cada núcleo de 20.000 habitantes tienen un enorme pabellón donde hacen todas esas actividades. En Bilbao y en San Sebastián no lo pueden tener porque no tienen espacio. Y lo mismo ocurre en Orense ciudad. Orense ciudad es un Tetris. O sea, para buscar algo, donde meter algo es que es dificilísimo, realmente dificilísimo. Entonces, ¿qué ocurre? Hay demanda para hacer hoy en día la escalada. Fíjense también una cosa, obviamente estas personas están muy interesadas en la escalada, pero normalmente a esta hora suele haber 50 personas conectadas a los plenos. Y hoy en día que tenemos lo de escalada, vuelve a haber unas 50 más o menos. O sea que las 400 y pico no están, o no confían mucho, no están muy interesadas en lo que hablamos aquí sobre la escalada, porque creo que no hay ningún internauta que hace escalada en Orense que esté conectado a este pleno ahora mismo viéndolo. Pero el gran problema que tenemos, yo desde luego estoy a favor de hacer la escalada, entiendo que si llevamos esto a pleno ustedes van a votar a favor, entiendo que van a votar todos a favor por hacer instalaciones para la práctica de la escalada, y el gran problema realmente es dónde. O sea, es que es una locura. Se han cumplido ya casi 2 años desde que yo he llegado a la alcaldía, y una de las cosas más difíciles que hay hablando con los técnicos de urbanismo, de medio ambiente, de infraestructuras, es dónde ubicar cada cosa, porque no hay espacio y si quitas de aquí, si pones una cosa aquí, quieres quitar otra que había allí. Es de verdad una locura. Algunas cosas creo que tengo la solución y en otras me siento totalmente desbordado. Por ejemplo, la cárcel de Orense, si realmente no se le puede tocar las paredes, que ahora lo estamos mirando, es uno de los pocos sitios... Ah. Gracias. Teme pasado moitas veces o de Pedro Araujo, que me incluso supoño que a él tamén, porque Pedro Araujo es todos. Profesor universitario de... Sí. De Orense. Bueno, pois nada, xa que estamos todos de acordo, pois poñernos a buscar o espacio. Eu Quixera poñer en valor os méritos que ten un club. Si tuviéramos unha cidade que tivera un plan xeral de ordenación municipal aprobado, pois ao mellor facilitaría as cousas. E tamén é certo que vostede nestos minutos, cando se empeza a esplayar, sobre todo no final do pleno, despois dá un montón de titulares por resto da semana. Eu non sei se o ten calculado ou lle sale así de casualidade, porque acaba de dicir unhas cuantas perlas que supoño que despois, ao longo da semana, pois se convertirán en noticias. Porque digo eu, si vostede leva 2 anos no goberno municipal e non sabe que facer ca cidade, porque non sabe como encaixar, porque no, quito non dije eso, no dije eso. Bueno, pero esta é unha interpretación miña que ao mellor hai máis veciños ou máis dos presentes que poden incluso coincidir na interpretación. Pero si vostede leva 2 anos gobernando a cidade e non ten a capacidade de encaixar cousas, non? Por quito isto de aquí, pongo pa allí e tal, e entón, claro, como non ten a capacidade de encaixar... Eu non dije eso. Pois non me interrumpa, hombre, xa. Pois a continuación o que ten que facer é deixalo ou buscar alguén que faga ese traballo, porque realmente sí é verdade que en varias ocasións utiliza vostede o argumento cando, por exemplo, fala do edificio administrativo da Xunta de Galicia. Empeza a dar alternativas ou empeza a lanzar informacións que si na finca da Deputación, que si na universidade, empeza, pero ao final nunca hai nada feito porque nunca nada se decide, porque non hai unha estratexia urbanística. Pero bueno, eu non quixera afear a moción, agradézcolles a todos a actitude constructiva e a partir de aí, pois, se hai vontade, pois supoño que este deporte, como outros moitos que están na cidade, que fan unha cidade mellor, pois encontrará o seu espacio para entrenar e felicitar desde logo a Asociación de Escaladores de Ourense por ese magnífico traballo desenvolvido nos últimos anos. Moitas gracias. Gracias. Dice, nunca hai nada feito unha persona que estuvo de concelleiro de Infraestructuras e non fixo nada en 4 anos. Bueno, por favor, los tránsfugas. Sí, Caride, no hablan los tránsfugas. BNG, Ciudadanos, a ver qué nos vas a leer ahora. Ruth Reza. A ver que va a leer papeles impresos de Google. Nada, no te preocupes. Ya está. Boa tarde de novo a todos e a todas. É verdade que a Escola de Escaladores Ourensáns que se fundou e que se fixo realidade gracias á colaboración do Consello Municipal de Deportes e da Asociación de Escaladores Ourensáns, pero medrou tanto que neste momento necesitan instalacións. E sí que se celebrou o Campeonato Galego de Boulder, pero houbo que invertir nunhas instalacións, non? Que invertíronse 7.000 euros para traer unhas instalacións onde poder desenvolver ese campeonato. Nós entendemos que non nos corresponde ao Bloque Nacionalista Galego decir onde hai que poñer esa instalación, pero mellor a zona de Expourense, agora que prácticamente vai quedar para instalacións deportivas, para a práctica do deporte, pois o mellor, falando coa Diputación alí podería haber algún espacio, pero non só o mellor para o rocódromo ou para, tamén podería ser tamén para o skate park. Non, En Expourense? En terreos que haxa alí, ao mellor é posible, bueno, é cuestión de falalo, alí hai espacio, xa hai máis instalacións deportivas e podería ser. Nada máis. Bueno, que nós imos apoiar esta moción, que nos parece moi necesaria, e que se lle poida resolver ese problema a todos os crianzas, a todos os nenos e as nenas, pois que teñen ganas de mellorar, de aprender, de seguir practicando, pois eso, un deporte ou incluso coñecelo, non? Gracias. Moitas grazas. Lo que es hablar sin tener ni idea, Dios mío. Además dice en Expourense, ¿dónde? En la pista de atletismo de Expourense, que es compatible con las ferias, hay gradas a todos lados, ¿vale? Se ponen gradas. Cuando fue el Campeonato de España, se tuvieron que poner gradas en los 4 bares, gradas en los 3 sitios y en el otro está el bar. ¿Dónde pones un rocódromo en Expourense, Dios mío? ¿Qué haces una feria y ves unos tipos allí escalando mientras haces una feria? Y en el entorno de Expourense, y entonces quitas el parking, que es lo primero que hacen los yanquis cuando montan una instalación, es tener parking como Dios manda. Entonces, claro que hay terrenos en Expourense, y cuando hay un partido de baloncesto o una gran feria, no hay donde aparcar. Mario, por favor, que hable alguien que sepa de deporte. Bueno, Continuando un pouco con lo de antes, decir que en ese apoio que tuvimos con el Club Asesou, decir que aunque la base del rocódromo es antigua, se cambiaron los elementos, por lo tanto, quiere decir que el rocódromo se homologó para poder tener actuaciones allí, ¿no? Por otro lado, se puso una red de protección que facilitaba que el rocódromo pudiera alternarse con otras actividades allí de fútbol sala, de baloncesto, de gimnasia, que se puedan ejecutar en la cancha de los Remedios, ¿no? Entonces, por eso quiero decir que recalco, la gestión fue muy buena y es muy buena la gestión que está haciendo el Club Asesou, pero también desde parte del Consello Municipal de Deportes, pues, han estado siempre cercanos a ellos y se ha buscado soluciones a todos esos problemas. Y continuando, pues entiendo que yo hablaba antes de gestión de supervivencia, debemos recordar que la falta de un plan pues limita el desarrollo de este tipo de dotaciones, ¿no? Una nueva instalación debe tener por lo menos 2/3 partes de lo que se llama auxiliares, es decir, lo que es los accesos, la comunicación, el aparcamiento, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces, eso tiene que estar contemplado dentro de un plan de urbanismo, ¿no? Por eso apoyaremos siempre este tipo de mociones, pero debemos decir la verdad por responsabilidad, ¿no? Indudablemente, es un tema complejo. Yo estoy de acuerdo con Ruth, y así llevamos ya casi 2 décadas de una nueva instalación que en principio iba a estar ubicada en la finca Mariña Mansa, ¿no? Eso ya entraba dentro del plan de compensación al Concello de la venta de la finca. En su momento eso quedó parado, lo quiso retomar el bipartito cuando estuvo con funciones de gobierno y, lógicamente, también nosotros cuando volvimos, ¿no? Pero, de momento, pues eso necesita un plan de desarrollo o necesita alguna actuación especial, porque indudablemente ahí iría una instalación multiusos que contemplara la modalidad de escalada, que contemplara las diferentes modalidades de gimnasia que hay, que son 7, podría valer para el tumbling, valer para minitrán, doble minitrán, etcétera, ¿no? Pero bueno, creo que esa es una asignatura pendiente que tenemos toda la corporación y buscar ese espacio, como decía el alcalde, adecuado para llevar una instalación de esa dimensión que contemple, pues, estas todas modalidades deportivas. Y termino diciéndole a Borja, con todo respeto y todo cariño, que el skate del Parque del Couto fue con consenso de los clubs que en aquel momento hacían actividad de skate, que ellos fueron los que pusieron incluso al arquitecto que diseñó el parque, Daniel Yalabar, y que se hizo tal y como ellos, con los elementos tal y como ellos lo propusieron. Otra cosa diferente es que un año después surjan nuevos clubs que creen que no contempla todas las modalidades y que para eso presentamos también aquí una moción para intentar completar el otro parque. Pero el que se hizo en el Couto, en ese espacio que había, es consensuado por los clubs deportivos y con un arquitecto de fama nacional como era Daniel Yalabar. Muchas gracias. Por supuesto que apoyaremos la moción. Gracias. Y a continuación va a hablar Borja, del Partido Socialista. Bueno, moi breve. Pois se todos estamos de acordo, hai consenso político, hai vontade política e o problema é a falta de espazo. Creo que entre todos poderíamos buscar unha solución, eso sí, contando cos usuarios. Porque este problema da falta de espacio supono que tamén pasará o mismo co velódromo que vostede anunciou, ca falta de pistas de tenis do Concello, do novo rocódromo do que estamos a falar, do polideportivo de Mariña Mansa, do novo skate park. O mismo problema para a mesma solución. Deixe de soplar dunha vez e busque solución aos problemas e deixe de botar o resto merda. No. Moitas gracias. No, gracias. No, simplemente soplo al oírte, porque es impresionante la selección de concejales. Mira, Eso es verdad, dijo, somos leales por lo menos. Tiene razón, tiene razón. Que yo no seleccioné a gente leal, eso sí que es verdad. Ahí evaluaste muy bien. Sí, señor. Sois leales mientras el partido sea un partido fuerte. En el momento que el partido sea débil o crean que se puede derribar al líder, pasará lo mismo en el PSOE que pasó en Ciudadanos. De hecho, fíjate en el Partido Popular, cuando casi hubo un sorpaso, cuando el Partido Popular casi hubo un sorpaso de Ciudadanos hace unos años, muchísima gente de Ciudadanos, mucha gente del PP se marchó a Ciudadanos. Y ahora al revés, en el momento que Ciudadanos desaparece, se están marchando todos al PP. Entonces, la lealtad depende de las circunstancias. Si mañana el PSOE en su día le hubiera hecho un sorpaso a Podemos, en el PSOE no quedaba nadie. Bueno, pues de este tema decir que a mí se me ocurre un sitio genial, la verdad, para montar un rocódromo, unas pistas de tenis y gimnasia. Genial. Es un sitio que ustedes votaron en contra. El Bamia. El Bamia. Ustedes votaron en contra de comprar aquella ganga por 700.000 euros. Se podía montar un rocódromo, el mejor de Galicia, se podía meter unas pistas de tenis espectaculares, gimnasia y lo que quisieras, ¿vale? Una auténtica ganga. Y ustedes votaron en contra porque ustedes realmente no tienen criterio. Lo que es criterio tienen ustedes cero. Criterio cero, cero. Bueno, pues ahora vamos a montar una intención, que esta moción es una intención. Yo le proponía una realidad. Ustedes votaron no, para tener ahí un gran rocódromo, ustedes dijeron no, y ahora vamos a votar un sueño, que es esta moción. ¿Votos a favor del sueño? Con la enmienda del PSOE, con la enmienda del BNG, perdón. Unanimidad. Vamos ahora, por favor, con la moción 9.1 y quedan tres mociones, incluida esta. Esta es una moción del BNG, que en este caso será una moción para la sinatura dun pacto polos servicios sociais no Concello de Ourense. Esta moción la va a defender Ruth Reza. Hola, boa tarde de novo a todos e a todas. A política cobra todo o seu sentido cando é útil á sociedade. Ser útil implica, entre outras cousas, por os medios necesarios para reforzar os servizos públicos, para mellorar a protección social e para loitar contra a desigualdade. É aí onde as forzas políticas do Concello temos o deber, nesta situación tan difícil e dramática para moitas persoas, de acadar un pacto polos servizos sociais no Concello de Ourense. Un pacto no que teñan un lugar predominante o benestar social como ferramenta para mellorar a calidade de vida das persoas, especialmente que teña incidencia sobre a soidade e a desigualdade ou a vulnerabilidade. Levamos meses incidindo na necesidade de reforzar os servicios sociais, de facer plans de choque contra a loita contra a pobreza, de poñer os servicios sociais e as persoas no centro das políticas municipais, de establecer sinerxias coas entidades e asociacións dos distintos ámbitos a través da Mesa para a Recuperación Económica, de establecer un diálogo coas entidades do terceiro sector social, da sinatura de convenios coas mesmas. Xa non sabemos como instar ao grupo de goberno para que se senten a escoitar e actúen en consecuencia. O grupo de goberno ten que poñer os medios para que os servizos sociais do Concello poidan dar resposta aos usuarios e ás usuarias do servizo, pois neste intre o funcionamento dos mesmos está repercutindo de xeito negativo nos seus procesos de integración sociocomunitaria. Quen recurre aos servizos sociais precisa unha resposta áxil e non que lle dean unha primeira cita para dentro de 5 meses para que se lle recoñeza o dereito a cubrir unha necesidade básica ou que a demora no recoñecemento dun dereito a recibir unha atención no fogar ou no centro de día ou o dereito a recibir unha axuda para alugueiro ou alimentación básica sexa de máis dun ano. As usuarias, bueno, esta situación de colapso da concellería non só afecta aos usuarios e usuarias máis vulneráveis que se ven perxudicados, senón que tamén está a afectar negativamente o mesmo persoal da concellería, que está traballando en condicións moi precarias ao non poder atender as usuarias dun xeito áxil Ademais de haber unha falta de medios humanos, tamén hai unha falta de medios materiais. O grupo de goberno coñece desde hai un ano que se ían a cubrir as necesidades do servizo en canto á necesidade de 12 traballadoras sociais. Sabemos que xa se incorporaron seis traballadoras sociais e preguntando ao concelleiro de Recursos Humanos, díxonos que de xeito inmediato que se ían incorporar outras traballadoras sociais, non? Outras. Cinco, non? Sí. Outras cinco traballadoras. Entonces, o que queremos saber é por que non se incorporan xa as 12 traballadoras sociais que hai que incorporar, cal é a causa, se é por falta de espazo, se é por falta de medios. Dende logo que o grupo de goberno non pode seguir improvisando. Eles coñecían estas necesidades dende hai un ano, as necesidades de traballadoras sociais, e canto antes as incorporen e con medios materiais e tamén de espazo, pois mellor, non poden seguir na improvisación. Ademais, as usuarias que acuden aos servizos sociais precisan unha resposta rápida e ao non seren atendidos, pois recorren a entidades do terceiro sector, que neste momento está a ser a súa táboa de salvación. Como xa temos reiterado moitas veces, foron imprescindíveis as entidades do terceiro sector social durante a pandemia e tamén o va ser durante a recuperación. Estas entidades queren establecer sinerxias, queren que os seus proxectos, atención aos usuarios e usuarias poida ser estábel e sostida no tempo e para iso precisan que haxa un compromiso orzamentario estábel. Queren que haxa un enfoque de dereitos e ofrecen unha colaboración formal cos servizos sociais no Concello. Non podemos esquecer tamén que esta crise sanitaria golpeou de maneira inmisericorde aos nosos avós e avoas, ao pais e a nais, aqueles e aquelas que cando viñeron mal dadas puxeron a súa pensión como táboa de salvación para as familias. Por tanto, tamén é imprescindíbel desenvolver unha estratexia integral de atención ás persoas maiores e con discapacidade que residen no fogar. Moitas delas en situación de dependencia, manifestaron o seu desexo de seguir vivindo na casa e de participar na súa contorna. Para iso temos que seguir afortalando e profesionalizando a rede de atención, incrementando as atencións de proximidade tales como o servizo de axuda no fogar ou os programas de envellecemento activo e de promoción da autonomía persoal. Esta crise tamén nos fixo tomar conciencia da importancia do traballos dos coidados. Seguirei despois. Moitas grazas. Ruth Reza, del BNG. Muchísimas gracias. A continuación, por favor, el único representante de los no adscritos, Miguel Caride. Moitas gracias, alcalde. Penso que igual podíase montar o rocódromo na torre das 80 plantas. Hai suficiente altura, non? Bueno, vamos co tema. A moción mona vamos a votar a favor, aínda que realmente penso que o que hai que exigirlle ao goberno municipal non é promover un pacto para a mellora dos servicios sociales, sino exixirlle directamente a adopción de medidas para a mellora dos servicios sociales. É quen ten a responsabilidade de goberno e quen ten que dedicar os recursos orzamentarios e o esforzo necesario para a mellora dos servicios sociais. Eso non quere dicir que non se inste un pacto entre todas as forzas que conforman o Concello de Ourense, non tanto exixirlle ao goberno, sino autoexixilos todos para tratar de chegar a ese pacto. Pero en calqueira caso, insisto que quen ten que destinar os recursos orzamentarios suficientes, poñer as medidas necesarias para que os servicios sociales funcionen é o goberno. Non hai por que pedirlle que promova un pacto, hai que exixirlle directamente que o cumpla. Pero bueno, en calqueira caso vamos votar a favor. Muy bien, Miguel Caride. Y a continuación, por favor, alguien de Ciudadanos por ahí? Sí, Araujo. Solo en casa. Bueno, pois sí que levamos moitísimos meses falando do tema dos servicios sociais do Concello. Xa viñeron un montón de mocións a este pleno. No medio pillounos unha pandemia que agravou todo. O Concello de Ourense, desgraciadamente, non está á altura das circunstancias, non ten a capacidade nin administrativa nin humana de estar á altura das circunstancias, nin se ve unha grande vontade por parte do goberno municipal de atallar os problemas dos que máis o precisan. En ese sentido, eu non fixen a foto porque me parecía obsceno facela, pero voulo a describir e van a entender perfectamente a imaxen que aquí identifico eu o traballo dos servicios sociais ahora mesmo ou a atención aos máis desfavorecidos que está a ter o goberno municipal. Outro día. Vin como unha persoa estaba estendida no chan, tapada cunhas mantas, dormindo na porta do albergue municipal. É terrible, quer dicir, non se pode ir máis lonxe. Como levamos insistido moito neste tema nos últimos plenos, pois agora supoño que o concelleiro de Servicios Sociais manda que donde hai persoas dormindo se vaya a limpiar o espacio. Limpiar daquela maneira tamén, pero limpiar, e as persoas que levaban, que digamos que tiñan espacio fixo donde dormir, pois se atopan con que de repente chegan e non teñen ningunha das súas pertenencias. O cal lles xenera, imxínese, para alguén que xa dorme leva varios meses dormindo a intemperie, que ten como ubicada como referencia un lugar donde guardará as cousas mínimas que teña, de repente que chegue que ya haya desaparecido todo. Isto é un pouco a falta de sensibilidade en relación coas persoas que máis o precisan, e despois a maiores, como decía doña Ruth Reza, que ti vayas porque tes unha necesidade básica, o sea, estás xa tiradísimo e que che den unha cita para dentro de 5 meses, pois a verdade é que non é nada esperanzador. E aí sí que están as entidades do terceiro sector que están facendo ese traballo extraordinario axudando a quen máis o precisa. Por eso, desde o noso grupo, reflexionando, unha das cousas que nos motivou moitísimo para valorar positivamente a modificación de crédito que plantexa o goberno municipal foi precisamente que era o pago inmediato a un montón de entidades que o precisaban. Pero ese xa é un debate que se abrirá nos próximos días. A min gustaríame que creer que hoxe vamos a votar a favor de un pacto para blindar os servicios sociais e que eso se vai a cumprir, pero recórdolles a todos que tivemos encontros cos comerciantes desta cidade, fundamentalmente cos hosteleiros, que foron quenes promoveron aquelas mobilizacións cando estaban moi apurados porque non lle deixaban abrir as súas actividades e non daban chegado a final de mes, e adquirimos como corporación o compromiso de facer de traballar en axudas para este ano 2021, e o goberno municipal, a pesar de que llo temos pedido todos, por activa e por pasiva en varias ocasións, en plenos, en xuntas de área, aínda non tivo a ben reunirse cos outros grupos políticos para darlle unha válvula de escape ao sector comercial e ao sector hosteleiro particularmente. Polo tanto, as esperanzas de que consigamos ese pacto para blindar os servicios sociais, non sei, eu hoxe xa lles dixen que igual estaba sendo moi pesimista, pero me dá a sensación de que non o vamos a conseguir. Conseguiremos seguramente levantar todos a... Ha vivido una pandemia y este concello no ha estado a la altura de las circunstancias. Este concello es el que más dinero ha dado en ayuda a los autónomos de toda España. Y él dice que no ha estado a la altura de las circunstancias. ¿Vale? Para alucinar. Y luego también ha dicho otra cosa, ha dicho que en el albergue que hay una persona pues, que ha estado durmiendo allí, fuera del albergue y cerca del albergue, pues a la intemperie, cuando hay un albergue al lado. Claro, está prohibido obligar a la gente a dormir en el albergue, aunque haya sitios en el albergue, hay gente que no quiere. Hay gente que no quiere dormir en el albergue. No la puedes coger y subirla al albergue a la fuerza, porque está prohibido. ¿Qué quieres que hagamos? Si está prohibido meter a la gente en el albergue. Bueno, Telmo, cuando quieras. Gracias, alcalde. Pois a maior do que usted dice, este grupo consolidado de goberno vaise a abster e non vai supoñer un problema neste pacto, neste plan, porque nós non pensamos que eso sexa, xa o dicía antes o alcalde, non? Menos en temas sociais, non me enfilia, creo que dixeches, Gonzalo. Isto é pura e dura burocracia aplicada a temas sociais e o que precisan precisamente os servicios sociais é axilidade. Na moción din adoptar as medidas concretas para mellorar os servicios sociais. Mire, poden traer unha cada grupo de vostedes moción sobre servicios sociales en cada un dos plenos. Poden facer as preguntas que queiran en xuntas de área e lles gustará ou non a resposta. Pero o que está claro é que este goberno, do que eu ora formo parte, no que vai de mandato, nos 2 anos, non só nestes 6 meses, como ben dixo ahora mesmo o alcalde, é o goberno que posiblemente máis dotación de servicios de medios técnicos, humanos e económicos puxo na área social do Concello. E o demais ustedes pinten o que queiran. Lles guste ou non lles gusten, lle guste ou non lle guste. Lo medible non es opinable. Só. Só, bueno, a ver, 12, mire, Ruth xa o dixo fai un ratiño, 12 personas en 12 traballadoras sociais, se botamos atrás, as últimas 12 ou 10 ou 5 que entraron debeu ser alá polo principio de século. Así que boten contas. Me plantexaban outro día en Xunta de Área que a empresa de... É que fíxense hasta onde está a obsesión de esta izquierdita cobarde que lle chamei outro día, cada día teño máis claro. Da axuda no fogar, 180 empleados teñen. Buf, a ver o concelleiro que non se entera porque están despedindo a xente. Miren, pedimos os datos e nos dixeron, sí, non é despido, son 5 ou 6 non renovacións. Insistiron na seguinte xunta de área, no, pero debe haber algún despido máis. Solicitamos esa información, que, entre comillas, saber quen somos nós, porque en temas laborales nós non temos competencias. Pero, bueno, pedímola, e a empresa nola deu. 180 empregados e 5 ou 6 despidos, 6 ou 7 non renovacións, creo que non é alarmante cando a empresa está cumplindo perfectamente as condicións que lle requerimos. O tema do censo de sen teito, poden ustedes dicir as veces que queiran. Na actualidade hai 11 sen teito na cidade. De Sarria, Lugo, Vilar de Santos, Xinzo, Maceda, Pereiro, Río de Xaneiro, Xaneiro, ca xe, que lle gusta tanto ao líder do PSOE remarcar algunha vez, e Pontevedra, 4 de Ourense, 4 de Ourense. Sociales y acabó otorgando 10 millones de euros a los autónomos. Ningún ayuntamiento de Galicia hizo eso y en ayudas a autónomos nadie dio 2.000 euros por autónomo. Por eso el decir que no hicimos nada cuando fuimos los que más hicimos, parece una broma. Ahora va a hablar Eugenia Díaz Abella del Partido Popular. Bueno, creo que esta es la última moción que llevo en el pleno de hoy, ¿no? Que ya son unas cuantas. Buenas tardes de nuevo. Oye, pareces el Caride, ¿eh? Pareces Caride, que salen todas. A ver si en otros descanso un poco. Buenas tardes. Son muchos los plenos que llevamos hablando de los servicios sociales, de la situación de los servicios sociales, y el título de la moción del BNG, un pacto por los servicios sociales, para blindar los servicios sociales. Cuando yo la leí y reflexioné un poco el enfoque que yo le quería dar a esta moción, lo primero que se me ocurre es decir, bienvenidos a la responsabilidad y el compromiso con lo social. A alguno a lo mejor les sorprende el pacto para blindar los servicios sociales, si no fuese porque hace justamente 3 años y un mes el anterior gobierno municipal, presidido por don Jesús Vázquez, traía un pacto para blindar los servicios sociales. Un pacto para blindarlos hasta el 2025, más allá de guerras partidistas, de cambios de gobierno. Un pacto en el que había una comisión abierta a todos los grupos municipales para aportar ideas a mayores de las que ellos presentaban. Un pacto de verdad, para que de una vez por todas se trabajase por los más necesitados de esta ciudad. ¿Y saben qué contestó la oposición? Bueno, muchos sí, porque estaban en aquel momento. Sobre todo el Partido Socialista. Dijo que no iban ni a leerlo. No lo criticaron tampoco, quizá porque no tenía crítica o porque no les interesó. Sí, señores del Partido Socialista, algunos no estaban, señor Villariño, señor Rúa, señor Wilson, Borja, pero otros sí, unos como asesores y otros con concejales con voz y voto, que en aquel momento no quisieron utilizar para apoyar a los servicios sociales, para apoyar ese pacto para blindar los servicios sociales en un momento que tanto lo necesitaban. Sinceramente, socialistas que en aquel momento se apartaron de lo social, y a mí me resulta una paradoja. Los más listos en aquel momento fueron los señores de Democracia Ourensana, y hoy algunos ex de Democracia Ourensana, porque se decidieron apoyar aquel pacto social a cambio de bajar el recibo del IBI. Blindar los servicios sociales. Los señores del BNG no estaban en aquel momento, aunque sí estaban sus allegados de Ourense en Común, que Mucho proclamaban pues, el trabajo por los más vulnerables, por el bien común, pero cuando fue la hora de la verdad y de aquel pacto social que presentó el Partido Socialista para blindar los servicios, el Partido Popular, perdón, para blindar los servicios sociales, también agacharon la oreja y se unieron a sus primos socialistas. Sí, el BNG en algunos temas también se manifestaba fuera del Concello para apoyar temas que ellos consideraban importantes, ¿eh? Pero del tema social no lo hicieron. Mire, yo no estaba en aquel momento, efectivamente, yo no formaba parte de aquella corporación, pero la comunicación fluida con mi grupo, con la antigua concejala de Servicios Sociales, era continua y me pongo en su piel, en la frustración de querer hacer y que no te dejen, en la frustración de un gobierno en minoría que tenía que ir rogando, por favor, que, por ejemplo, para desbloquear la cuenta 413 y atender a facturas de los servicios sociales. Y de verdad, no puedo entender cómo un servidor de la ciudadanía, como somos cada uno de nosotros, puede anteponer esos intereses partidistas, esas ansias a lo mejor de destruir al equipo de gobierno y no ayudar, en este caso, a los servicios sociales. Ya les adelanto que nosotros estamos a favor de un pacto social y que vamos a votar a favor de esta moción. En mi segunda intervención continuaré. Muchas gracias. Muchas gracias, Partido Popular. Eugenia. Y ahora el señor Rodríguez Villarina, de nombre Rafael, del PSOE. Bueno, a verdade é que vir a banalizar aquí é gratis, dá igual dicir unha cousa que a contraria. Aquí nunca tantos recursos houbo para unha área absolutamente tan abandonada e esquecida, sin ningún interese de ningunha clase. E vense aquí ahora ademais a pontificar sobre períodos anteriores no que non estaba, no que non estaba. E ven a decir ademais con unha rebaixa dun tributo que beneficiou aos que máis tiñan. Moi ben pensado todo. Pois mire, o que coincido co señor Caride nunha cousa, esto non fai falta un pacto, tiña que facer unha obriga ao goberno cumplila, e o pacto xa é un acto de desesperación, que eu entendo que esta moción que xa vai a desesperación para ver si de unha vez facemos algo. Mire, vamos a ver, claro, para facer un grande pacto, non? Hai que adoptar medidas concretas, tamén o pon na súa moción, hai que mellorar servicios e recursos, hai que ir a axudar aos máis vulnerables, todo eso está moi ben. Pero, primeiro, hai un goberno receptivo para facelo? No. Hai un goberno que ven aquí a decir que nadie como eles, facendo qué? Facendo qué? No, porque contratamos a traballadoras sociais. Caramba. Aínda me lembro cando lle dixen nunha da xunta desas de área, oiga, pode dicirme cales son as directrices da súa concellería? E dixo, vaimo dicir o city manager. Caramba, dixen eu, estamos che vos. E na seguinte dice, no, confundinme, que non vai dicir é a xefa de servizo. Entonces resulta que vostede que pinta nesto? Aquí o que ten que haber é un responsable, un director político da súa área. Pero para eso, claro, hai que ter vontade, hai que ter competencia, hai que ter gañas e, sobre todo, hai que ser o suficientemente humilde para decir o que hai que facer e as limitacións que ten para facelo. Non sabemos cales son as súas liñas, ningunha, ningunha. Mire, receptividade cero, ausencia de modelo total. Cando falábamos do servicio de axuda no fogar, que só é unha parte, só é unha parte, lémbrome que na xunta de área dixo, no, bueno, hai algunhas que non se renovaron. Mire, con quen falamos, é que as forzas sindicais que representan estes traballadores, que foron as que nos dixeron que había en concreto, pois mire, había 7 despidos e 12 personas que non renovaron e que estaban traballando en fins de semana a razón de 12, 14 horas. 12, 14 horas. Si eso non lle parece suficientemente grave, pois pódelle engadir que parte das traballadoras non están vacinadas. Non sei se hoxe o están, pero estoulle falando de fai moi pouquiño. E claro, resulta que estas cousas que vostede nega, que vostede descoñecía e que tuvemos que advertirllo, sendo vostede o responsable do servizo, resulta que ven ora aquí a decir que falou ca empresa e lle preguntou despois, mire, a empresa cumpre, porque é unha concesión, pero o responsable é vostede. E despois de vostede, o alcalde. E nomeadamente o grupo de goberno. E non pode vostede estar satisfeito coa labor que está facendo porque é lamentable. E é lamentable porque, para empezar, non sabemos nin que problema ten este concello a nivel de servicios sociais. Porque así como se fan enquisas para saber a intención de voto, faltan por facer investigacións que levo dende que empezou todo este mandato pedíndolle ao anterior grupo de goberno, o anterior responsable, señora Abella, a vostede. E despois a vostede tamén, señor Telmo, e hasta agora non se fai nada, ningunha investigación de nada. Non sabemos cal é a realidade social. Tampouco sabemos para que van destinadas as axudas de emerxencia social. Cantas xuntas de área le vamos preguntando por eso? Cantas comercial, o que sea, non son servicios sociais, inda que axude aos servicios sociais. Servicios sociais e medidas COVID teñen que ver, por exemplo, que ten feito o Concello na sinalización nos edificios municipais, nas medidas, en darlle medidas de protección ás persoas que están na rúa, que ten feito, por exemplo, que noutras cidades abriron zonas peonís nos fines de semana, en moitos sitios, e aquí non se fixo nada. Marcáronse zonas de circulación noutros lugares, e aquí non se fixo nada. Non, non se fixo, non. Sabe que non, sabe que non. Mire, entidades do terceiro sector, totalmente esquecidas, totalmente esquecidas. En esta modificación hai unha parte para as entidades do terceiro sector e hai outra parte tamén, outra serie de axudas que lle quitan as festas. Pero vamos a ver, en marzo, cando empezou a pandemia, pedimos 6 millóns de euros para todas as persoas que van a ter necesidades de emerxencia social, porque sabíamos que non chegaban. Non se deron 6 millóns de euros, non. E mire, eso todo fai falta agora. E o que estamos aquí é para que haxa un compromiso do goberno e ese pacto benvido sexa, que vamos votar a favor, faltaría máis, pero non veñan aquí a presumir, veñan aquí a escoitar e a traballar todos xuntos. Como dice? Como dice? A ver, si. Bueno, non dialoguen entre vostedes. Non dialoguen entre vostedes. Mire, dá gusto, eu creo que debe falar e debe escoitar todo o mundo como non dialoguen fala, entre vostedes. Sí, adiante, adiante. Vamos a estar todos escoitando os seus comentarios técnicos. Bueno, vamos a ver, señor Villarino, nosotros efectivamente fuimos los que más recursos destinamos para los autónomos de toda España y además de esos también en sociales, porque dimos 3 millones de euros, el 3%. El año pasado destinamos el 3% de los presupuestos a ayudas sociales. No lo hizo Vigo, no lo hizo Coruña, ni de lejos. Creo que destinaron un 1%, un 0,8 Coruña y un 1% Vigo, no lo sé. Es decir, nosotros fuimos los que más ayudas dimos. Entonces, que se critique al gobierno que más ayuda dio de toda España, ya le digo, es tremendamente paradójico. Pero si usted quiere hablar de lo que es la eficacia y de ser muy bueno en el trabajo, señor Villarino, si usted quiere, señor Villarino, usted está muy orgulloso de la campaña Basta Xa, que es una campaña de propaganda que hace el PSOE, que empezó con el eslogan de Basta Xa, copiado del Basta Ya que había del terrorismo, y ellos lo llaman Basta Xa en España, y entonces dice que no es copiado, hombre, aquel se llamaba Basta Ya y este se llama Basta Xa. Y entonces la única diferencia es la xa. Entonces hizo una campaña que es Basta Xa y se gastaron una cantidad de recursos tremendos en hacer publicidad en todos los medios de comunicación, incluso en edificios enteros ponen lo que es pancartas enormes y todo pintado a la pared, una campaña fuertísima de Basta Xa, donde la gente realmente tiene que anotarse en el Basta Xa para suscribirse y firmar en esa campaña, ¿no? En el Basta Xa, una campaña bestial en dispendio y en promoción. Bueno, pues a día de hoy tienen 288 firmas. ¿Sabes cuántos afiliados tiene el PSOE en la ciudad? 550, más o menos. O sea, ni le firmaron los afiliados. Pero es que el otro día sacaron en Twitter un tema de Basta ya, del PSOE, lo sacaron en Twitter y había 9 seguidores. Es decir, entre los 9 concejales y los 3 eventuales que tiene el PSOE en el concello son 12. Ni siquiera los 12 habían puéstole a seguir en el Twitter. Oiga, usted sí que es eficaz, señor Villarino, ¿eh? Bueno, Ruth Reza cuando quieras, por favor. Del BNG. Bueno, dicirlle, supoño que xa o saben, dende o grupo de goberno, porque se manifestaron ás portas do Concello as traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar, pois elas están denunciando a situación de precariedade na que están desenvolvendo este servicio de axuda no fogar. As auxiliares do Servicio de Axuda no Fogar solicitaron varias veces, polo menos dúas, reunirse co concelleiro e a resposta que obtiveron é que as cuestións plantexadas pois que non eran competencia do concello, senón da empresa. Mais quen ten que velar porque se cumpla o prego, nós entendemos que é o Concello. Actualmente a empresa non está a cumplir os pregos, non hai terminais, as terminais que ofreceron como mellora, non envían as nóminas, teñen que pedilas, aos usuarios debería dárselles un kit de benvida ao servizo que non se lle entregou a ningún, non están ofrecendo os servicios a maiores que tamén dixeron que era unha mellora. Ademais, tamén é o Concello o que reparte as horas. Elas reclaman das auxiliares de servicio de axuda no fogar unha mellor organización do servicio, porque en algúns casos o reparto de horas con concesións de servizos de media hora, e ás veces, dependendo do mes, fanse menos horas, porque se fan minoracións dese servicio que se ofrece. Isto o que dificulta é tanto a atención aos usuarios e usuarias e tamén repercute nas condicións laborais das traballadoras que o mes que teñen que aumentar as horas andan afogadas dun servicio a outro. Tamén, ao parecer, dánselle altas en domicilios insalubres, nos que antes deberían facerse limpezas extraordinarias, e a empresa ofertou como mellora 150 horas gratuitas anuais de limpeza de choque ou extraordinarias en domicilio. Por que o grupo de goberno non lle exixe a esas horas que ofreceron a maiores, a empresa que ofreceu a maiores a empresa concesionaria nas altas que se están dando en domicilios insalubres? Isto está a provocar que un auxiliar do servizo de axuda no fogar quite das súas horas de atención á usuaria para poñer a día un domicilio, canto tampouco é a súa función. Nós entendemos que o Concello non pode ser cómplice dos abusos laborais da empresa concesionaria. Entendemos que a eficiencia do servicio non pode ser a costa dos dereitos laborais das traballadoras. Hai que coidar as que coidan e poñer en valor os traballos dos coidados. E, para que teña coñecemento, ao parecer a empresa tampouco está cumplindo o convenio, porque os contratos ou son de luns a venres ou de sábado e domingo. Están facendo contratos dende o luns hasta o domingo. Ademais, hai xente que ten 17 horas e o convenio dice que os contratos non poden ter menos de 25 horas. Nós pedimos a maiores, rogamos eu, que reciba as traballadoras do comité de empresa para que elas lle poidan contar o que está sucedendo. Moitas grazas. Muy bien, Ruth Reza. A continuación será Miguel Caride. Por favor, que cuando quieras, Miguel Caride. Os recursos orzamentarios non só hai que botalos, hai que gastalos, hai que executalos. E hoxe mesmo, é dicir, tanto en servicios sociais como en calquera outra área, ao principio deste pleno deuse conta da liquidación do orzamento. E resulta que de todas as modificacións orzamentarias que se fixeron ano pasado, desas que tanto fala, solo se executaron 24.502.902. E resulta que aparecen 40.965.513 euros como gastos non comprometidos incorporables e outros 37.917.947 como non comprometidos non incorporables. É dicir, cerca de 70 millóns de euros de modificacións orzamentarias non se executaron. E aí está todo o que se destinou para proxectos de infraestructuras, para proxectos de servicios sociais e proxectos de outro tipo. Conclusión, o gran problema de aquí é falta de dirección política e falta de capacidade de xestión. Hai un problema estrutural grave e mentras ese problema estrutural grave non se solucione e haxa unha dirección política, isto seguirá igual por moita modificación orzamentaria que traiga hoxe, o martes ou a semana que vén. Gracias. Bueno, nosotros entendemos que ese dato no es correcto, el de que hay 70 millones sin ejecutar, luego cotejaremos, pero creo que no es correcto, pero sí que es... Sí, no, hombre, ya, pero escucha, sí que es un dato clarísimo, que es la primera vez en 7 años, es la primera vez en 7 años que no se aumenta el remanente, es decir, se ejecutó más, se ejecutó mucho más y no hay un acumulado de los últimos 7 años, con lo cual cada vez lo estamos haciendo mejor y repito, lo que es medible no es opinable. Por primera vez en 7 años, no aumenta el remanente porque se ejecuta más de lo que se estaba ejecutando. Y por otro lado, cantidad de esas modificaciones de crédito que se hicieron en el año 2019 se incorporaron a este año porque muchas eran de obras que van a salir ahora a concurso y se van a adjudicar, con lo cual el dinero de las adjudicaciones se prorroga un año. Entonces, vamos a acabar el partido son 4 años, es igual que un ciclo olímpico, 4 años. Un ciclo olímpico son 4 años y vamos a ver la diferencia de qué ejecutamos nosotros y los demás. Respecto a Miguel Caride, tampoco podemos hablar mucho, porque esto me recuerda a una película de Heat, la película de Heat de Robert De Niro y de Al Pacino, en la que estaba llamando por teléfono ¿quién era? Era Robert De Niro, llamaba a una persona y le estaba hablando por teléfono y le decía, tengo que colgar, le decía Robert De Niro a la otra persona, y dice, tengo que colgar al otro teléfono. No, le dice Robert De Niro, tengo que colgar porque en la otra línea hay un muerto. Eso, con un cadáver político tampoco tiene mucho sentido discutir. Pepe Arujo, cuando quieras. Bueno, pois, si alguén nos está escoitando ou nos escoitará cando se repita o pleno, o que eu polo menos percibo hoxe é que o Bloque Nacionalista Galego... Bueno, antes de nada, señor Villarino, cambie de estratexia en canto a redes sociais. Vostede o que ten que facer, si quere que calquera campaña destas sexa un boom en Twitter, por exemplo, ten que contratar persoal de confianza que se dedique todo o día a crear contas falsas pa andar nas redes sociales. Hai por aquí xente que ten experiencia no tema. Entonces, unha sola persoa pode manexar 100, 200 contas, 100 ou 200 perfiles. Eu non teño gusto de coñecelos, eu denominei os francotiradores, non como os que están aí apuntando. Entonces, é fácil, vostede lanza unha destas e de repente ese home que debe ter 100 maus, como debe ser un pulpo, non? E de repente se dispara en éxito nas redes sociales. Esta é a realidade digo, porque o alcalde lle criticaba que non tiña interaccións na súa campaña. Dito eso, eu hoxe fago a seguinte reflexión. O Bloque Nacionalista Galego trae aquí.